Punto cuarto, aprobación definitiva do Plan Especial de Reforma Interior da UA 46, expediente 22/2018 PERI. Bos días a todos e a todas. Esta é a aprobación definitiva do Plan Especial de Reforma Interior da Unidade de Actuación número 46, donde houbo que facer algunha modificación no proxecto e contar coa aprobación dos diferentes sectoriais cos cales se pode estar ou máis ou menos de acordo. A posta en marcha desta unidade de actuación faise baixo a modalidade de cooperación, é dicir, Concello e veciños. Despois de revisar o Plan Especial de Reforma Interior da Unidade de Actuación número 46, o noso voto vai ser de abstención. Nada máis, gracias. Sí, bo día a todos e a todas. Neste punto atopámonos cunha reforma interior dunha unidade de actuación que xa ven do ano 2020. O proceso comezou no 2020. Como ben dixo Noelia, ten informes favorables, o sea, a legalidade non se incumple, pero tamén vemos que hai que mirar certa parte política e o interés xeral en vez do interés particular. E digo isto porque o plan especial, como ben di na documentación, é de promoción particular. Por tanto, unha promoción particular vai beneficiar a unha soa persoa, que ademais sabemos que ten bueno, pois negocios inmobiliarios e que ten participacións en empresas de aluminio e que, bueno, que tamén, por dicilo de alguna maneira, ten outros negocios tamén, vamos a decir, do mesmo sector, non? Por tanto, aínda que non se incumpla a legalidade estrictamente e os informes técnicos sexan favorables, podemos decir que esta modificación ou esta reforma interna desta unidade de actuación vai aumentar os metros cuadrados de edificabilidade, por decirlo así, en 56 metros cuadrados, pasando de 2.100 a 2.156 metros cuadrados, como xa digo. Un 2,67% da superficie inicial. Non quere dicir que todos estes metros sexan edificables, senón que a parcela vai aumentar nese número de metros. Además, hai un acusado desnivel de 11 metros, como ben dixo o concelleiro de Urbanismo na comisión. Aquí vaise plantexar un muro que agardemos que non teña esos 11 metros de desnivel norte-sur en 7 no leste-oeste, porque sería unha pantalla brutal. Por tanto, eu creo que aquí bueno, benefíciase máis o interés particular que o interés xeral e por iso o noso voto vai ser en contra, nada máis. Sí, eu non iba a intervir, pero si, bueno, eu creo que compre un pouco, pois, unha unidade de actuación ao final se desenrola polo que queren os seus propios propietarios, excepto que haxa un desarrollo por parte do propio Concello, neste caso hai cooperación, polo tanto son os veciños, os propietarios os que desarrollan e son eles os que presentan o proxecto. E se o propietario é un, pois será ese solo, e se son 17, serán 17. Non vamos a entrar no trasfondo, eu creo que si é certo que según se di, as medicións pois si fan que aumente o superficie da unidade de actuación, se reduce a edificabilidade, polo que eu vin no propio proxecto, non se aumenta. Eso que vin eu no documento. E logo é certo que podría haber pois eso, pois diferencias de si toda a edificabilidade, como poñía ao principio, teria que estar na parte de abaixo, na zona da travesía do Seiro, ou como neste caso, pois se pasa unha parte da edificabilidade á parte de arriba, en teoría para salvar ese problema que hai co muro este que hai aí nesa zona. Nós non vimos nada para votar en contra desta situación. Eu creo que o desenrolo da unidade é positivo para os propios intereses dos veciños do Seiro, sobre todo neste caso máis incluso para os propios veciños do entorno da iglesia, que ganan pois ese espacio público, esas plazas de aparcamento e tamén esa capacidade que tiñan algunhas casas que non tiñan ahora mismo incluso acceso para poder verter as súas augas fecais á propia rede. Creo que con isto se vai a solucionar, que sabemos algún caso de algunha veciña que nos veu a comunicar esta situación, non?, que tiña problemas para esta cuestión e creo que se solventa positivamente. Por lo tanto, nós non vamos a votar en contra deste desenrolo da unidade porque, volvo a repetir, é por cooperación, son os propios propietarios os que o fan, como marca a lei que ten que ser así, e, por lo tanto, nada que decir. Bos días. A verdad que sorprende a demagoxia do BNG porque non escuso ser moi cabal, pero nisto a verdad que cando a Estrella Galicia fai a súa fábrica nova aquí en Moras é por interés del, non por interés social; cando Inditex aumenta é por interés del, non é por interés social. E entender que as empresas privadas miren o interés particular, pois. Ora, o que hai que ser un poquinho máis obxectivo, non utilizar a demagoxia como se fora unha virtud, porque é unha virtud, é defecto en todo, aquí, en Larín, e incluso fora de Arteixo tamén é defecto. Mirar de que a superficie aumentou 56 metros, iso é dicir mentira, eh? O planeamento de Arteixo pon superficies aproximadas que se teñen que corroborar a superficie real no momento que se fai o levantamento topográfico para desarrollar a unidade. Entón, se hai unha diferencia de 56 metros, unhas veces vai a favor, outras veces vai en contra, pero hai que correxila. Pero non hai que vai a favor nin en contra. Están ali, no chan. O sea, non podemos coller ese terreno, coller, facelo desaparecer e crear un hueco como se fora un agujero do espacio. O sea, non se pode. O sea, ese espacio está ali, ten a edificabilidade que ten, pero, claro, é pouco positivo pensar solo no beneficio dos demais e olvidarse do noso propio. O sea, o espacio verde, as zonas públicas que se generan, o equipamiento, ese non val pa nada. O sea, que Xurxo, Raúl, si ides a votar en contra, Noelia, estades votando en contra dun equipamiento que está situado ao lado do cementerio de Oseiro para mayoritariamente os veciños de Oseiro, en general para os veciños de Arteixo. O sea, estades votando en contra deso, eh? Porque o dereito a desarrollar as unidades por compensación, non cooperación, compensación, que é o sistema que ten esa unidade, que vai a desarrollar o propietario, non vai intervenir o ayuntamento, además que na parte administrativa de conformar os documentos cando estén correctos. Pero sigue sendo demagóxico decir que, claro, están os informes favorables, pero iso non é suficiente. Que necesitamos? Unha bendición papal? Ou ten que Lenin pronunciarse aquí neste tema? Pregunto, porque que máis queremos? É legal, pero prohibimos. Bueno, vale. O sea, mañán o día, ti, cando queres facer a túa casa ou cando queres reformar a túa casa, os informes son favorables, pero o concelleiro de urbanismo que te entregado a firma di: "Sí, pero eu penso que non lle fai falta, non lle firmo". A ver, que estupidez é esa? O sea, non podemos coller e ter actitudes dese tipo e pretender ao mesmo tempo ser coherentes. Que non teño nada que ver, nin sei quen é ese señor, nin perdí un solo segundo en investigar se tiña empresas de aluminio, de PVC ou polas mañáns dedicábase á ebanistería. Por favor, hai que pensar que unha persona que confía en Arteixo, eso é primeiro, non solo cos terrenos que ten originalmente, que non que se preocupa de comprar os outros pa ser o único propietario, que eu non sabía que os comprara, entereime ahora ao ver o documento, que quere invertir aquí os seus cartiños, regalarnos uns espacios libres, unhas zonas verdes e un lugar para implantar un equipamiento, e decimos non. Por qué? Porque máis demo que el gane cartos. Ora, claro, se se arruína, supoño, que ese fondo social que ten o bloque pois irá a pagarlle a súa ruína e farase con esas viviendas cando entren no Sareb. Supoño. Porque ese carácter de buenismo extraño, alégrome e a verdad que. Nunca pensei dicir eso, pero alégrome que Martín Seco sea tan coherente en este tema e que por unha vez pense que o urbanismo ten unha finalidade social. A primeira vez que yo oín, porque sempre votou en contra de todos, aquí vaise nos abster, que realmente en urbanismo vai ser a favor. Vale, pois vai ser a favor, maravilloso. Gracias. No. No, se vai ser a favor, oye, pois perfecto. Pero de todas formas me gustou a túa coherencia de o análisis que fixeche sobre o documento porque, bueno, está moi ben feito. Realmente, enhorabuena. E nada máis. Sí, moi brevemente, porque xa aclarei todo o que había que aclarar na primeira intervención, simplemente dicirlle a Alberto que non votaba en contra desto, dixen que me iba a abster, porque evidentemente sí que estou a favor dos espazos públicos, como dixo Martín, e das melloras que poidan favorecer os veciños e veciñas que estén arredor desta unidade de actuación, como xa dixen no seu momento cando se cambiou a modalidade de compensación pola que había antes, que creo que, bueno, que é unha modalidade que favorece moito os veciños, así que nada máis, grazas. Sí. A ver, para demagoxia a do Partido Popular, porque non se len nin a documentación que trae a pleno. Como que non aumenta a capacidade, o número de metros cuadrados? Se o pon a propia documentación. Acabas de decir que non. O aumento da superficie de 2.100 metros cuadrados nas normas subsidiarias pasa a 2.156, un 2,67%. O sea, máis 56 metros cuadrados. O sea, non te lees nin a propia documentación que traes a pleno. E por outro lado, a ver, que teñamos posicións encontradas non implica que sexas mal educado e me chames estúpido. Sí, señor, estou falando eu. Aquí se acaba de decir que é unha estupidez. E a estupidez a din os estúpidos. Por tanto, é un insulto. Mala educación e praxis por parte do Partido Popular, aínda que esteñamos en contra, en posicións encontradas. Por tanto, insisto, léase a súa documentación, a que trae a pleno. Non sei se o coñece ou non o coñece, porque lle parece que molestou moito o noso voto en contra. E lle vou dicir unha cousa, as unidades de actuación, cando se desenvolven, xa traen de por sí distintos espazos e equipamentos. Que non porque haxa esta reforma do PERI non vai deixar de haber aparcamentos, se vostedes queren, ou equipamentos, etcétera, etcétera, ou zonas verdes. No. Eso xa o ten que desenvolver de por sí as unidades de actuación. Ai, perdón. Gracias. A ver, eu creo que, a ver, hai diferentes cuestións. Non por ter razón hai que pasarse de frenada, Alberto. E eso de que o propietario vai a regalar, non vai a regalar nada. Vai a compensar o que ten que facer cos espacios oportunos que ten que facer, porque el vai a facer un negocio, está no seu dereito a facer un negocio como calquer outro cidadán deste país, el é constructor ou ten unha promotora e quere facer uns edificios. Evidentemente nos parece moi ben que os faga, nos parece moi ben que gane cartos, nos parece moi ben que logo se gane esa vivenda para Arteixo, que boa falta fai, e tamén esos espacios públicos que ten que compensar, porque para eso vai facer a obra que vai a facer. Por lo tanto, eu creo que non hai que pasarse de frenada no sentido de que nos regale nada, porque non nos regala nada. Simplemente pois nos desarrolla unha parte do noso concello que é importante que se desarrolle, porque, volvo a repetir, aí había, sobre todo na zona da iglesia, había problemas serios que coñecen ben no grupo de goberno e que non se lles estaban a dar solución. Estou a falar, por exemplo, dunha das casas que tiña un pozo negro que non podía sacar pois a súa auga sucia pois a rede pública, e dende parte do Partido Popular non se lle daba solución a ese problema e, por tanto, isto sí pode darlle solución, porque pasarán a ser espacios. polos cuales poda facer esta cuestión. Creo que é positivo tanto eso como, por exemplo, pois esa zona de aparcamento e a zona de esparcemento que supón tanto nesa zona como tamén na Travesa do Seiro, inda que aí probablemente pois haxa menos falla desta zona verde, que sí que evidentemente valerá para esta nova urbanización, un pequeno edificio que van a facer ali. Por lo tanto, eu creo que non hai que pasarse de frenada, eu creo que as unidades de actuación teñen donos privados, respetar a propiedade privada é esencial, eu creo que neste país e en todos os países pois, que están baixo un sistema como o que temos actualmente, e, por lo tanto, se ese promotor fixo o esforzo e gastou os seus cartos en comprar as propiedades pertencentes á unidade, ten a totalidade ou incluso se tuvera a maioría e quere plantear esta reforma e nós en principio non llevemos ningún tipo de problema pois que pudera ser motivo como para poder votar en contra, pois evidentemente non o vamos a hacer. Eu creo que está ben que se desarrolle a unidade e creemos que pois é un beneficio para a cidadanía, nada máis e gracias. Perdón pola palabra estupidez, porque non quería decir que foras estúpido, pero ni moito menos, nin o penso, nin. O tema é o seguinte, o sea, superficie do ámbito que se mide, que é real, o sea, non podemos quitar, 2.100 metros. Mídese 2.152 despois de medir. Edificabilidade. As normas subsidiarias danlle 2.520 metros cuadrados. O PERI dalle 2.055. Eso chámase un beneficio negativo. Vale? Eso chámase unha pérdida de edificabilidade. O sea que eu non entendo esa teima de que ese señor utilizou o suelo que comprou, efectivamente, 2.152, pero que tiña menos edificabilidade, pasou de 1,20 de coeficiente a 0,95. O sea, non, o sea, eu non entendo o beneficio onde está, onde ganou ese señor. Ese señor que se puido haber acollido a manter, que eu co señor nunca falei, pero sí co arquitecto, ese señor que se puido haber acollido a ordenación detallada, non facer este documento que costa cartos e que costa incluso este tipo de discusións que, bueno, a mí non deberían existir, podía haberse acollido aquelo, en cambio non fai. Por qué? Por unha petición do ayuntamento para que mellore unha zona do entorno da iglesia. Pensando que na iglesia o entorno aquel bueno, está bastante degradado e que merece melloras, e ela cede. Por iso lle teño certa simpatía por ese tema. Por unha petición que fai o ayuntamento para a mellora dos veciños, ponille pon inconveniente, di, vale, pois reduzco ali a zona verde, poño un edificio e aumento a zona verde abaixo, e todos contentos, e a él perjudicando, porque non é mesmo edificar unha peza sola que edificar en dúas, eso hasta o que a súa manteca o sabe, eh? E accedeunos a eso. Por eso, pareceme mal de que ahora, collamos e diga que él podía haber, claro que él podía haber feito, pero non é bo parte iso, claro, ou polo menos non é bo po entorno aquel do iglesario de Oseiro. E foi a única modificación, e toda esta guerra, e todos estes sectoriales, e todos estes informes, surgen dun documento que o ayuntamiento lle pide de favor, non obliga, porque non temos ningunha capacidade de poder obligalo, e el accede, veu, vale, pois acepta a nosa proposta e nada máis. Perdendo a friolera de 465 metros cuadrados de edificabilidade, oye, que é a superficie de casi catro viviendas, o sea, eu non, o sea, non entendo esa teima de, non entendo, supérame, e pasouse o tempo. Bueno, yo después de tantos años nunca dejará de sorprenderme las intervenciones en este caso, del portavoz de Xurxo. Esta es para enmarcar. A veces lo que sí que se pide dentro de lo que es el trabajo que se pueda ver el Concello es que si ustedes tienen alguna duda, consulten. Y consulten en este caso, oye, si no quieren consultar con Alberto, que es el concejal, aparejador de profesión, que conoce técnicamente eso, pues consulten con los técnicos municipales. Yo creo que en todos estos años nunca vi Una justificación de un voto en contra tan nefasto, totalmente contradictorio. Ya no sabemos si hacemos bien desarrollando las unidades de actuación o no haciéndolas. Es verdad que está todo enmarcado de la política del bloque, ¿eh? Eso es la política de el no, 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 el de queremos en este caso que todos los gallegos vivamos en casas de piedra y temas de madera, pero después estamos en contra de las canteras y de cortar los bosques. Estoy en mi turno de intervención, lo mismo, ¿eh? Y no me he referido a usted, no he insultado. Yo creo que obra en el grandísimo desconocimiento de lo que es una tramitación urbanística que debería o asesorarse o pedir información, ¿eh? Pero es que votar en contra de esta aprobación de esta unidad que favorece, en este caso, a los vecinos de Oseiro, sin una justificación o la justificación, vamos a decir así, incomprensible de que, oiga, 2100 metros, cuando se hace el topográfico y se mide, aparecen 2156, es como si usted tiene una propiedad, en catastro le aparecen 1000, la mide, va al registro de la propiedad y le aparecen 1050. Es que, de verdad, de todas las intervenciones de todos estos años, esta es la más sorprendente, la más incoherente y en la que, si me dice usted: "Oiga, me abstengo", como en este caso hace Noelia, lo podemos llegar a entender, pero votar en contra por un interés particular, es que todas las unidades de actuación se desarrollan por cooperación o compensación y todas las unidades de actuación tienen propietarios. Todos. Y el objetivo del desarrollo de las unidades de actuación es obtener los espacios necesarios, equipamientos, jardines, carreteras, y que queden unas parcelas de resultados para que el propietario, que es dueño de esos terrenos, pueda o no desarrollar las construcciones y construir vivienda. Lo que es, comparto con Alberto, oiga, pues si no le va bien, que después le indemnice el bloque. Es que, si se desarrolla la promoción, no le va bien, pues que indemnice el bloque. No, pero el bloque no indemniza. Sí. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? ¿En contra? Punto quinto da orde do día. Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal. Plan único dos concellos POS máis 2025. Intervencións? Noe? Noelia? O meu voto vai ser favorable ao POS máis adicional 2/2025. A achega provincial vai ser destinada ao reforzo de firmes en distintos viales do Concello de Arteixo, podendo estar máis ou menos de acordo cos elexidos polo equipo do Goberno, pero penso que todos son moi necesarios e suporán unhas melloras tanto de circulación viaria como de seguridade para os veciños e veciñas de Arteixo. Polo tanto, o meu voto vai ser favorable. Gracias. Sí, no mesmo sentido, o noso voto tamén vai ser favorable. Este POS plus adicional do ano 25, pois, dedicado a asfaltados, como moitas veces se dedican os cartos solicitados ou que veñen da Diputación, pois, bueno, pois esa chega provincial máis algo do propio Concello, pois servirá para mellorar os asfaltados das distintas vías do noso Concello, nada máis. Sí, o noso voto tamén vai a ser a favor deste POS adicional número 2. Si, quería agradecer unha vez máis pois a Diputación pois que reparta estos fondos, e ademais que non sempre se fixo así, e, polo tanto, eu creo que se repartan os fondos o máximo posible entre os concellos, eu creo que é algo positivo, e que os remanentes e os cartos que vayan quedando se sigan repartindo, eu creo que tamén é positivo, que os cartos da Diputación pois vayan aos concellos. En este caso, pois, estamos completamente de acordo cos asfaltados e sobre todo tamén agradecer pois que se actúe rápido, aínda que hai máis cousas que facer na zona de Baer, porque fai pouco que trouxemos un rogo precisamente polo mal estado no que está toda esa zona, e tamén fai moita falta a carretera de Rañobre a Suevo, supoño que se esperou para ter tamén acabada ou casi acabada tamén a que estaba cortada. E tamén na zona de Monte Pequeno, que tamén pois hai necesidade destas cuestións, nada máis que votaremos a favor e nada máis. Bueno, bos días a todos. Non hai moito que aportar, agradecer o voso voto favorable. Nada, iba a explicar un poquiño, bueno, xa vexo que vistes un poquiño o contido das actuacións que vamos a promover, todas elas moi necesarias e que veñen a atender demandas que xa surxiron aquí neste pleno mediante rogos e preguntas. E nada, reiterar o agradecemento polo voto favorable, nada máis. Yo también, pues, agradecer el voto favorable en este caso, de todos los miembros de la corporación en la aprobación de los POS. Yo creo que prácticamente siempre ha habido voto favorable cuando, pues, oye, pues, en este caso el grupo de gobierno pues, traslada las distintas propuestas. Un pequeño matiz y, por supuesto, el dinero de la Diputación no es dinero de la Diputación. El dinero de la Diputación es dinero de los concellos. El Estado da a la Diputación, por población, por concellos, una cantidad económica. Y después es la Diputación la que hace el reparto. Pero no es dinero de la Diputación, es dinero de los concellos, que pertenece a los concellos. Y que, en este caso, pues tienen que ser los concellos, dentro de su propia autonomía, quien decidan dónde se invierte. Procedemos a la votación. A ver, yo os dejo. No hay ningún problema en la segunda intervención. Pero antes de intervenir yo y cerrar... No, a ver, tranquilidad. Mirad, cuando intervino en este caso Camaño, yo antes cierro el punto del orden del día, pregunté si había intervención. No había, no dijisteis. Sí que lo dije, pero bueno, y está grabado. Aún así, no tengo ningún tipo de problema en que, oye, tengáis vuestro segundo turno de intervención. Ninguno, ¿vale? Después cierro. No, se ha cerrado. No, a ver, si cierro, cierro, Surso. A ver, yo si cierro, cierro. Claro, yo... No es eso, es... No, está claro el orden del día. Primera intervención, segunda intervención, si no la hay, yo cierro. Si ahora vosotros tenéis una intervención, yo cierro y tengo 3 minutos para cerrar, ¿de acuerdo? ¿Una segunda intervención, Surso? Noelia? A verdad que non iba a intervir, pero como sempre Carlos fai estes fincapés de os cartos non son da Diputación. Bueno, neste caso é verdade que os cartos son dos concellos, pero a Diputación pois fai ese reparto, evidentemente, basándose na población e no concello, dando a cantidade que lle pertence, pero bueno, sí que é bo agradecer a Diputación que faga ese tipo de repartos, e veñan de donde veñan, sempre que sexan para mellorar o noso concello e a calidade de vida dos veciños e veciñas. Tamén o concello fai obras cos cartos do concello e os cartos non son do concello, que son de todos os veciños. El básase en os cartos do concello de Arteixo, os cartos do concello dos veciños que forman o concello, porque a veces levamos as cousas o terreo que as queremos levar. En este caso, bueno, creo que non hai que facer estas puntillas porque é unha cousa que favorece o concello e favorece os veciños, é simplemente eso, nada máis. Gracias. Sí. Bueno, eu tampouco iba a intervir, porque é un tema que non daba para máis, pero a intervención do señor alcalde pois dá para eso e moito máis. Os cartos son da Administración Provincial. Os cartos son da Diputación e os administra e manexa como quere. Porque hai anos, recórdolle que non había plan de obras e servicio. Recórdolle que non había plan de obras e servicio como esta vez. E, por tanto, a Administración Provincial os administraba como quería. Cando estaba o Partido Popular, había que rendir pleitesía a base de nominativas. Entonces, era como deberlle cartos ao Partido Popular. Eso cambiou. Eso cambiou. E, por outro lado, os cartos son da Diputación porque así lle los dá o Estado, etc. etc. E, da mesma maneira, Os cartos non son de Calvelo, senón que son de todos os veciños, aínda que señan do Concello. E vostede os administre porque a poboación así lle deu a maioría para facelo. Pero os cartos non son de Calvelo nin do Partido Popular. Son de todos os veciños e veciñas de Arteixo. E teñen unha parte. Eh? Por outra parte, os cartos da Diputación Provincial, para iso está así establecido as administracións públicas, Estado, administracións autonómicas, administracións provinciais e administracións municipais. Así está o público establecido. E vostede non o vai cambiar, por moito que insista. Sí, eu introducía isto no debate non porque os cartos foran duns ou doutros, os cartos son da cidadanía, en xeral. Os do Estado, da Xunta, os do Concello, os da Diputación e todas as administracións son da cidadanía, non son de ningún político, gracias a Dios. O que eu decía, e por iso agradecía a actual dirección da Diputación, é que faga un esforzo en cada vez repartir máis de forma, eu creo que máis ecuánime. Isto o saquei no orzamento 2025 porque os datos matan palabras, sempre. Eu decía no orzamento 2025, decía, no ano 2015, baixo o goberno de Diego Calvo na Diputación, co señor alcalde no goberno da Diputación, o Concello de Arteixo recibía 250.000 euros directos. Ahora recibe máis dun millón. E logo, no capítulo de transferencias de capital de Diputación, no capítulo 7, naquel ano recibíamos 570.000 euros e este ano recibimos 2.400.000. Polo tanto, eu digo que é un mellor reparto poñer os cartos a disposición dos concellos, que sexa a Diputación ao que o fai dun xeito que moitas veces non é o axeitado. E todo iso podemos ver porque todos coñecemos, por exemplo, o que está a pasar e leva pasando moitos anos na Diputación de Ourense, que os cartos se dan só a determinados concellos ou só a aquelos que quere o presidente oportuno do Partido Popular. Eso é o que eu digo, que é mellor que o reparto dos fondos da Diputación sexa o maior posible con uns criterios obxectivos que sexa como cando gobernaba Diego Calvo, que se daba dun xeito que significaba pois o que quería o Partido Popular, o señor Diego Calvo, o señor Calvelo, que pois igual daquela pois se le beneficiou, non o sei, pero volvo a repetir, mellor que os cartos cheguen directamente aos concellos a maior parte posible. Claro, yo no me aclaro, sobre todo con el Bloque Nacionalista Galego. Aquí, os cartos do Concello son os cartos dos veciños, pero os cartos da Diputación son da Deputación, cando gobernan eles. Cando están na oposición, hai que cerralas. Claro, gobernan eles, reparten eles. Os cartos da Xunta non sei de quen son. Seguramente, como non goberna a Xunta o Bloque, os cartos da Xunta son de todos os galegos. Se algunha vez, hipotética vez, gobernara a Xunta o Bloque, seguramente os cartos da Xunta son do Bloque. Os cartos do Estado de quen son? Aí comparto como di Mardín. Todo o que son, neste caso, os recursos que van ás distintas administracións son dos veciños e dos cidadáns deste país. Non son de cada un. A mí me recorda que vostede, que o reparto que se fai no 2015, mira, no 2015 a Diputación tiña un presuposto menor de 100 millóns de euros, cunha deuda cero de amortización que obligaron, neste caso, polas reglas fiscais. No 2025, a Diputación ten un presuposto de máis de 230 millóns de euros. Máis de 230 millóns de euros. E ten actualmente nas caixas, nas cuentas bancarias da Diputación, máis de 300 millóns de euros de remanente. Máis de 300 millóns de euros. Home, se teñen dúas ou dúas veces e media máis de presuposto, se teñen 300 millóns de euros no banco, está claro que deben repartir e deben, neste caso, pois axudar os concellos a facer as inversións porque é o diñeiro dos seus veciños. Eu se quere, o POS, non sei quen o dixo, o POS é histórico na Diputación, pero o POS leva anos e anos dándose na propia Diputación. Non é que o POS exista desde o 2015. Xa o daba Moreda, xa o daba Lendoiro, xa o daban todo o que é a estrutura da propia Diputación. Que se variou o criterio de reparto do POS? Sí, se variou. Que incluso debería variarse e algún dos coeficientes existentes modificarse porque para min, ao meu entender, non é todavía un reparto xusto e equitativo. O poñemos. En este caso sí que beneficia ao Concello de Arteixo porque ten 13 parroquias. Claro, hai concellos, como pode ser o caso do Concello de Curtis, que ten dúas parroquias. E leva menos cartos que pode levar, pois, o Concello de Santiago, que ten moitísimas máis parroquias, ou os concellos daqui existentes. É axeitado o reparto do POS a criterio da existencia de parroquias? Pois a mellor non é. E a mellor se podría estudiar ou valorar outro tipo de opcións. Procedemos á votación. Votos a favor? Punto sexto da orde do día. Moción do Grupo Municipal Socialista sobre as actuacións para realizar nas gradas do IES Manuel Murguía aproveitando as obras actuais. Bueno, antes de... Martín, acuérdate que 3 minutos. Ben, no ano 2021, por instancia da Agrupación Socialista Arteixo, o Grupo Parlamentario Socialista presentaba unha iniciativa no Parlamento de Galicia para pedir melloras no IES Manuel Murguía do noso Concello. Dita iniciativa reflexaba a falla de persoal educativo e a saturación e mal estado no que se atopaban as súas instalacións, sen aula de informática nin tecnoloxía, o que deixaba a un dos institutos de máis alumnado de Galicia sen a capacidade para competir con outros centros de educación concertada e privada ou incluso con públicos do noso entorno. Dende facía máis dunha década e pese ás continuas peticións realizadas dende o propio centro educativo como dos propios consellos escolares, estas eran ignoradas pola Consellería de Educación, o que facía que o centro educativo se atopase nunha lamentable situación de deterioro tanto interior como nos exteriores. Despois xa falaremos das deficiencias que daquela pois presentamos no Parlamento. Nesta iniciativa do 2021 lle pedíamos á Consellería de Educación que a Xunta de Galicia levara a cabo de xeito urgente as actuacións necesarias nas instalacións do IES Manuel Murguía de Arteixo coa finalidade de garantir a correcta funcionalidade da totalidade das instalacións, ademais dun aumento dos docentes. Para a iniciativa, curiosamente, foi votada en contra polo Partido Popular, quedando rexeitada pola maioría absoluta que ten nese Parlamento. 4 anos despois anunciaron obras da Consellería para a reforma de dito centro, pero a pesar de pedirlle ao grupo de goberno municipal se podía facilitarnos o proxecto, non sabemos que vai a facer a Consellería no IES. O que sí se nos informou dende o goberno local é que non se vai a proceder a facer nada coas deterioradas gradas que ten o instituto, e a información que temos do inventario de bens do propio Concello é que a parcela é propiedade municipal que está cedido á Consellería e que ditas gradas, polo que comenta moita xente, poderían ser anteriores á construción do centro educativo. Despois de consultar con diversos membros da comunidade educativa, nos comunican que abogan pola retirada de ditas gradas. Tamén aporta unha argumentación que podemos pois desenrolar posteriormente. Dentro desta situación, o que propón o Grupo Socialista, tendo en conta que o Concello pois tamén está facendo inversións noutros centros educativos, é solicitar, en primeiro lugar, a Consellería de Educación que proceda a derribar as gradas do IES Manuel Murguía e, no caso de non ser atendida a solicitude, de que dende o Concello complementemos as obras que realiza a Consellería coa eliminación das deterioradas gradas existentes no centro, co fin de mellorar ditas instalacións e garantir unha calidade educativa axeitada para un dos centros de maior alumnado de Galicia e de vital importancia para a educación dos nosos rapaces. Bueno, eu por suposto estou a favor desta moción, tendo en conta o estado actual no que se atopan as gradas do IES Manuel Murguía e tendo en conta que este estado supón un risco tanto para a seguridade do alumnado como tamén para a do persoal docente. A maiores, pois unha falta de uso por atoparse nas malas condicións que están. Aproveitando a inversión en dito centro por parte da Xunta, estamos totalmente de acordo en que se debería incluir esta mellora ou derribo en caso de ser a mellor opción, pero máis que nada ter en conta esta parte do IES Manuel Murguía no proxecto e, por suposto, se isto non fora asumido por parte da Consellería, Pois estamos a favor de que o Concello complemente ditas obras e se poida mellorar dunha vez por todas unhas instalacións que levan anos en mal estado e, como dixen antes, non só se perde de darlle un uso axeitado, senón que xa o seu estado pode provocar un perigo para quen faga uso delas. Penso que é algo necesario que o alumnado e o profesorado do IES van agradecer e pode mellorar as condicións das instalacións e, unha vez postos na obra, deixar iso aí nas condicións que está e mirar para outro lado, que non é a mellor opción. Gracias. Sí, bo día de novo a todas e a todos. En primeiro lugar, estamos de acordo que a seguridade é fundamental e é prioritario cando falamos das gradas, das bancadas deste centro, non? Tamén estamos de acordo en solicitarlle á Consellería de Educación que proceda a derribar, precisamente porque o estado de abandono e deterioro destas gradas, pois así o necesita, non? Ante a seguridade que, bueno, que é prioritaria, como xa dixen. O que non temos tan claro é se as gradas, o goberno local debería pronunciarse neste sentido, se as gradas son anteriores ao centro educativo ou de quen é a titularidade desas bancadas. Porque, por tanto, da Consellería. Entón, xa digo, estamos a favor de solicitarlle á Consellería de Educación que proceda por seguridade prioritaria e ante o estado de abandono e deterioro destas bancadas. Somos partidarios diso, pero non temos tan claro de que o Concello teña que facer esa labor de non de que, bueno, por desleixo a Consellería mire para outro lado, non? E, por tanto, bueno, en principio votaríamos a favor si eliminamos esta segunda parte. Non pretendemos eliminar ya as responsabilidades que pode ter o Concello, pero sí entendo que por competencias e por titularidade eu creo que deberíase borrar esta segunda parte do acordo e solicitarlle con premura bueno, pois á Consellería esta labor, non?, de por seguridade derribar esas bancadas, nada máis. Bos días a todas e a todos. Pois, en este caso, en canto ás actuacións para realizar nas gradas do IES Manuel Murguía, aproveitando as obras actuais, non me parece esta moción que busque en ningún caso pois contribuir a unha mellora do ensino, non?, como ven sendo normalmente a posición do Partido Socialista, senón todo o contrario, que é desprestixiar realmente o traballo e a xestión que en este caso estamos facendo pois o Partido Popular, tanto no municipio de Arteixo como tamén na Xunta de Galicia, non? E precisamente pois para realizar a mellora deses espacios educativos. Porque realmente cando fala de aproveitando Alberto, estas obras, Alberto. Vostede, Martín, sabe que se hai un proxecto feito non se pode aproveitar o derribo de ningunha outra actuación, senón que haberá que facer outro proxecto novo. O que pasa que lles molesta realmente cando estamos a facer, en este caso, a Xunta de Galicia, unha inversión de máis de 1.300.000 euros no IES Manuel Murguía, que a sustitución das cubertas con 1.895 metros cadrados, o cambio de carpintería exterior con 122 fiestras e 17 portas, o illamento térmico polo exterior con sate de 2.523 metros cadrados de fachada, así como a renovación da iluminación e os falsos teitos. Polo tanto, que era unha necesidade? Por suposto. A Xunta de Galicia nos escoitou e está actuando. E por outra banda, estamos de acordo de que a seguridade é fundamental e prioritario. Estamos de acordo que as gradas non están nun bo estado. Aí estamos todos de acordo e traballaremos nesa liña, pero estamos de acordo no que di Surso. Cando falamos aquí e traemos máis actuacións, de quen é a competencia? Se a competencia é da Xunta de Galicia, pois terá que actuar a Xunta de Galicia e poderemos demandarlle a Xunta de Galicia. Aínda así, esta actuación, como é para facer dano, para facer ruido e demais, hai que estudiala con maior criterio, porque, como vostedes saben, por a parte traseira do edificio está a Avenida de Figueroa e aí hai un muro de contención e por temas de seguridade hai que avaliar con detalle como se pode actuar nese derribo, si fora preciso ou si non fora preciso, porque xa o tivemos que facer en outro dos centros, do centro de formación, xa tivemos que actuar con outro muro de contención para que esa vía pública non se derrubara. Polo tanto, isto hai que estudialo con maior detalle para poder actuar. Igual non é necesario derribo, sino realmente a mellora e acondicionalas para que nun momento determinado o alumnado faga uso desa instalación, porque realmente si dispón dunha pista multideporte e dun campo ali diante. Polo tanto, a nosa proposta sería, pois por unha parte o que di Surso, ese punto que igual non tería que ir, pero máis coherente sería se podemos incorporar, en vez de o derribo, o estudo, a mellor posición para poder intervir nesas gradas do instituto. Non sei que lles parece. Sí, a ver, vamos a poñer en situación. Claro que a obra tiña que facer a Xunta de Galicia. Completamente de acordo. O solar é propiedade do Concello, está cedido, está no inventario de bens, pois o teñen vostedes no inventario de bens municipal. Eso pois, está no inventario de bens municipal. As parcelas están catalogadas como municipais, outra cousa que estén cedidas a Consellería de Educación e, polo tanto, teña ahora mismo pois, a propiedade para facer ali o que teña que facer con relación pois, a situación educativa. A realidade cal é? A realidade é que levan décadas pedindo arreglos no IES Manuel Murguía e agora vender como gran logro conseguir que se apliquen 1.300.000 en parte das obras que necesita o centro, porque necesita moitas máis, cando ano 2021 este que lle fala foi ao Parlamento e debatiu precisamente co director xeral e daquela non viña ningún problema, fai casi 5 anos que debatín eso. E que agora traigan ese 1.300.000 que está ben, pero que é para obras, pois como decía vostede, de ventanas que, por certo, nin se podían abrir, ventanas que nin se podían abrir, para portas, para cuberta, para tal, pero hai outras cuestións, outras cuestións que no seu día pois xa tocamos. Mira, daquela falábamos, a esplanada que hai no acceso ao centro e ante a inseguridade que existe polas fochancas recibiu unha capa de revestimento con cargo ao orzamento do centro para evitar accidentes. Con este mesmo orzamento do centro instaláronse cámaras no perímetro do edificio e algunha zona común para intentar minorar os actos vandálicos e vixiar posibles casos de acoso nos patios. Pintouse tamén con fondos do centro o edificio anexo que tamén se usa como sección de escola de idiomas. As instalacións deportivas estaban en pésimas condicións e os alumnos poden ter educación física en todos os niveis gracias ao acordo que ten co Concello, que a cambio de usar o gimnasio do edificio sur polas tardes deixa utilizar o Pazo dos Deportes e o campo de fútbol de erva artificial, e a non ser por este acordo sería imposible ter educación física práctica en todos os niveis. Ao respecto do pabellón deportivo, atópase en pésimas condicións, polo que debería barallarse a construción dun novo dentro do perímetro do centro, incluso a posibilidade de tirar o actual. Todos estes espacios están intercomunicados na parte traseira por unha especie de porches para evitar mollarse no cambio de clases, pero atópanse nun estado lamentable. A parte de arriba está convertida nun xardín a monte e a de abaixo con grandes filtracións de auga. Un perigo porque acaba a zona chea de lama, de feito un docente sufriu ali unha caída, bla, bla, bla. O edificio norte levántase sobre aproximadamente uns 20 pilares entre o fronte e a traseira, os cales integran unha parte na metade do edificio e outra queda a vista no exterior. Estes pilares están actualmente na parte cheos de fendeduras e roturas, e bla, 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 o estado das pistas deportivas, como estaban as gradas, as cuestións de que van a cambiar ahora das fiestras, o 30% das fiestras do centro non se podían nin abrir. O sea, que lucir o que se vai a facer, o que nos pedimos é que se faga algo con esas gradas porque non lo comunica xente do Consello Escolar, estudiantes tamén, xente, incluso uns rapaces que formaron un partido político que se chama Compromiso por Arteixo, que nos escribiron con este tema para darlle a súa opinión, porque son estudiantes do IES Manuel Murguía, algún deles, e nos dicen que sí, que eles tamén abogan, e a dirección do centro tamén aboga e pide insistentemente o derribo desas gradas, se non se fai outra cousa. Home, claro, se queren facer vostedes algo moito mellor, pois tamén estaría ben. Pero polo menos derrubalas, porque son un perigo. E de feito nos fan un informe os rapaces, nos dicen: "Estado de abandono e deterioro. As bancadas atópanse en un estado completo abandono dende hai anos. Dende o curso 2022-23 únicamente usáronse unha vez o último día de curso durante un partido amigable entre alumnos e profesores. Falla de uso. A comunidade educativa non fai uso activo nin recorrente destas bancadas, non se utilizan no día nin para actividades lectivas nin actividades extraescolares. Informes de seguridade de roubos. Trasladouse que ocorreron varios roubos, intentos de roubo accedendo a través das propias bancadas. Desexo da dirección do centro. Sabemos que a dirección do IES Manuel Murguía tamén é favorable á retirada das bancadas. Tamén isto o comparte a AMPA e o alumnado. Problemática de accidentes. Xa foron varios os incidentes que os propios alumnos do IES Manuel Murguía sufriron algún tipo de dano. Potencial aproveitamento do espacio, como decía vostede, pode ser un espacio libre adicional para recreo, tránsito de alumnos, posible instalación de estructuras deportivas. Hai multitud de cuestións. O Concello tampouco tiña por que poñer cociñas aos centros educativos, non é a súa competencia, pero fixo, e igual que o fixo aí, e pode firmar un convenio ca Consellería de Educación, xa que non teñen a ben meter dentro das obras que van a facer tirar as gradas, nos decimos que o faga a Xunta de Galicia, e se non o facemos nós. Por que? Porque hai un peligro evidente para máis de 1000 alumnos que son fillos, netos e moitos dos que estamos aquí. Por lo tanto, eu creo que correspondería mirar esa posibilidade que, por certo, vostedes xa deberon mirar cando di que hai un problema tamén de posibles derrumbamentos. Seguramente vostedes xa o están mirando. Nada máis. Bueno, nos antepoñemos que sea a Concellería a que se faga cargo desta obra, que neste caso serían as gradas a maiores da que xa vai a facer, pero sí que estamos a favor de que, como di Martín, en caso de comunicarllo e que a Consellería non o teña ben, pois que sea o Concello que poda aportar pois esa cantidad para solventar esa obra e solventar un problema que pode poñer en perigo a seguridade dos alumnos e das alumnas. Creo que non é unha moción que sexa para desprestixiar ningunha obra e menos desprestixiar educación, porque nada ten que ver a moción con iso. Creo que calquera dos concelleiros e concelleiras acollemos de forma positiva e agradecemos a obra que vai a realizar a Xunta no IES Manuel Murguía e, como dixen na primeira intervención, e comparto neste caso ca concelleira do Partido Popular, sí que é verdade que se debería levar a cabo un estudo para buscar a mellor solución e reforma, ben sexa tiralas porque non teñen solución ou acondicionalas para darlle unha reforma notoria e resolver este tipo de problema e de perigo. Nada máis, gracias. Sí, ben. Insisto, a seguridade é prioritaria e hai que ver o grado de deterioro que teñen esas bancadas. Porque, como ten dito moitas veces o alcalde por outros temas, e se pasa algo, que? Que? Vamos a ter que actuar despois de que pase algo? Que sabe Dios o que pode acontecer. Entón, polo menos, desde este pleno da corporación de agosto de 2025 ten que sair unha comunicación cara á Xunta pedíndolle que actúe sobre esas bancadas. Que actúe sobre esas bancadas. E despois xa miraremos como si se derruban na súa totalidade, se non, ou como é. Pero, desde logo, a seguridade é e debe ser prioritaria. Por tanto, bueno, tamén ao millor o Concello pode actuar de oficio, aínda que, bueno, se actuamos en parcelas de propiedade privada, eu creo que actuar nunha zona da Consellería pois tampouco podería ser maior problema, non? Pero debemos solucionar este tema legal e actuar sobre esas bancadas. Insisto, bueno, o desleixo da Xunta vemos que é total desde hai moitos anos e o que se busca sempre é a seguridade. Non, bueno, podemos falar de outros temas de ámbito educativo, etc., etc. Pero aquí o que se busca é a seguridade. E esta moción, eu entendo que busca esa seguridade de todos os nosos escolares. que van a ese instituto, etc. etc. Por tanto, bueno, ten que salir de aquí a solicitud da Consellería de Educación que proceda a actuar sobre esas gradas e a verdade é que non entendería eu que non saíra de outra maneira esta moción. Eu me reitero, realmente é un tema de seguridade que insistes un montón en este caso Surso. Estamos todos de acordo que hai que actuar nesas gradas, pero quero poñer de manifesto que esta moción ven para desprestixiar, dende logo, a actuación que está a facer a Xunta de Galicia e o Partido Popular no Concello de Arteixo nos centros educativos. Eso sin dúbida, e de manifesto está todo o que describe na moción Martín Seco, porque a día de hoxe, se estamos a dicir que estamos a facer unha inversión no edificio de máis de 1.300.000 euros, no que estamos facendo no edificio principal, o cambio de cuberta, cambio de ventanas e persianas, aislamento térmico da fachada con SAT, instalación dun novo alumeado LED, limpeza e pintado dos teitos, instalacións dos falsos teitos, limpeza de sistemas de sanamento de pluviais, retirada de reixas das ventanas, no edificio do gimnasio, que tamén se actúa o cambio de cuberta, o cambio de ventanas, o aislamento térmico, as instalacións de novo alumeado, a retirada de reixas das ventanas. No edificio do auleario de bacharelato tamén está o cambio da cuberta, tamén está o cambio das ventanas, está o aislamento térmico, está tamén a iluminación e o alumeado. Quero dicir, con isto se está facendo unha rehabilitación integral do edificio. E vostedes o que queren é desprestixialo, botalo abaixo e que os veciños de Arteixo non o queiran ver e poñendo de manifesto que hai unhas gradas na parte traseira do patio que están valladas, que non hai acceso a elas, que corren un risco. Estamos de acordo en que hai que tomar medidas e actuar sobre elas e por iso lle plantexo a Martín si pode incorporar, en vez de derribar, o estudio para a mellor actuación desas gradas. Estamos plenamente de acordo. O que non pode tampouco é confundir os veciños e dicir que con esta obra aproveitan a derribala cando saben que hai un proxecto que hai que traballar nel para poder inicialas. Por tanto, deixen de utilizar a demagoxia na educación, sexan prácticos e poñan os proxectos encima de maneira con realidades. E a realidade é que se está actuando aí, e non só en ese instituto, sino tamén que estamos actuando no IES de Pastoriza, cando tamén incorporamos o bacharelato, estamos con unha inversión no IES de Pastoriza de máis de 1.300.000 euros que vamos a facer a complemento de outro edificio e tamén estamos actuando no Ponte dos Brozos con unha actuación de 394. Están traballando ahora tamén na cuberta. Eso é o que hai que poñer. A ver, tiñamos antes o debate de quen eran os cartos. Isto xa é un paso máis. As obras as fai Inés. Estamos a facer, as fai a Xunta de Galicia, por certo. Pero logo xa di o Partido Popular, non as fai a Xunta de Galicia, as fai o Partido Popular. E logo xa incluso se incorpora e as fai ela. Estamos a facer. Vostede está a facer as obras da Consellería de Educación. E logo falamos de quen intenta utilizar os cartos e todo para utilizalo políticamente. Isto é un auténtico escándalo. Eu estaría de acordo en pedirlo solo a Xunta de Galicia, Xurxo, completamente de acordo, pero fíjate, eu presentei esta iniciativa no ano 2021 e no 2025 se empezan a facer obras e non se inclúen estas que as coñecían porque as presentei ao director xeral. Por lo tanto, pasaron 4 anos e poderían incluílas nesta reforma, pero non o fixeron. Que esperamos? Outros 4, outros 6? Eu creo que o tema é que hai que actuar. Vostede quere confundir o todo dicindo aproveitando. Claro, aproveitando que se van a facer obras, hai que mirar de tirar as gradas, sexa hoxe, sexa dentro de 6 meses ou dentro dun ano. E se vostede quere incluir o derrubamento ou un uso mellor, na moción non temos ningún problema, ao revés, estamos completamente de acordo. Se en vez de o derrubo é unha fórmula para que sexan seguras e se lle poda dar utilidade, moito mellor que mellor. Pero, volvo a repetir, hai que facer algo xa. E se non o fai Xunta de Galicia, por eso a nosa iniciativa, eu creo que é clara, dice solicitar á Consellería de Educación que proceda a derribar as gradas do IES Manuel Murguía e no caso de non ser atendida a solicitude, que dende o Concello complementemos as obras que realiza a Consellería coa eliminación das deterioradas gradas, etc, etc, etc. Eu creo que somos claros. Que o faga a Consellería, que non o fai porque leva décadas sin facelo, porque fai 4 anos tomou unha iniciativa, non a cumpliu, fixo un proxecto e non o incluiu. Coño, Se non o fai eles, que o fagamos nós. Igual que facemos cociñas, vou repetir, nos centros educativos, que nos parece moi ben, ou tiramos a casa do vigilante de Galán para facer un acceso, e tampouco debíamos facelo, igual que facemos as obras nos centros de saúde, pois fagamos isto tamén. Por qué? Porque eu creo que é un tema de seguridade. Un tema de seguridade para todos aqueles membros da comunidade educativa, entre eles moitos dos nosos rapaces que están estudiando ali. No, no cuela, Martín. No cuela. Y no, el Concello no va a colaborar económicamente en la demolición de estas gradas. Y no, no lo va a hacer. Y no lo va a hacer porque no es su competencia. Y lo vuelvo a reiterar, y llevamos años y años y años diciéndolo, que estamos cansados de asumir competencias que no son propias del Concello. Y no tiene nada que ver, en este caso, lo que es la instalación de las cocinas. Mira, yo si me vuelves a mandar a tomar por el culo, te aseguro que, en este caso, levanto el pleno y lo retiro, ¿eh? Y lo acabo. Sí, acabas de decir, vai tomar polo cu. Lo acabas de decir, que te acabo de escuchar yo, ¿eh? Lo vuelvo a decir, ¿eh? Yo si vuelves con esa actitud, levanto el pleno y lo cierro. Lo vuelvo a decir. No, en absoluto No me dije vengas eso. Estoy en mi No, turno de intervención. no dije eso. Estoy en mi turno Y lo de que iba, y intervención. lo, no, Sí que lo dije dijiste, eso. No, Martín. iba a decir, no. Estoy en no, mi no. turno de intervención. No, Déjame no, terminar mi turno de intervención. Y no te pases de frenada, ¿eh? No te pases de frenada, que yo corto el pleno enseguida. Córtalo cuando quieras y en el momento que quieras. Creo que te estás equivocando, ¿eh? Aquí, en este caso, nos recriminó Xurxo cuando hablamos de una estupidez y tú hablas de "me toma polo cu". Venga, hombre. Lo dijiste tú, te acabo de escuchar aquí ahora, hombre. De verdad. Sí, no, bueno, vale. Lo escuchamos aquí, clarísimamente, Martín. Bueno. Sí. Dijiste que te gusta la fruta, seguramente, ¿no? Vale, seguro, seguro. Así que no te pases de frenada, Martín. No, yo no te he hecho nada. Estaba en mi intervención. Estaba en mi intervención. Pero estaba en mi intervención. No me tienes que explicar absolutamente nada porque estoy en mi intervención. Mi intervención. Estaba en mi intervención. Y ya sigo, no tengo ningún problema. Y lo vuelvo a decir, no tiene nada que ver las cocinas, sí, en la que el Concello de Arteixo tiene competencias en los CEIP, en los CEIP tenemos competencias, pero no tenemos competencias en los IES. Es que por esta regla de tres, pues que vamos a tener también que hacer las obras en el Instituto de Pastoriza. Vamos a tener también que hacer un nuevo pabellón en el Instituto de Pastoriza. Vamos a tener que asumir aquí todos. Esta moción es clarísimamente que la metes porque realmente la Consellería está invirtiendo y mejorando el IES Manuel Murguía. Y lo sabe la comunidad educativa, lo saben los profesores y lo saben los alumnos. Y a ti, como eso te molesta que estén ahí invirtiendo, pues sacas esta situación donde dices que se eliminen las gradas y que la pague la Consellería. Y para todavía rehundir más, es decir, oye, si no lo paga la Consellería, que lo pague la Xunta. No, no lo vamos a pagar. Sí. Se puede hacer daño, pero, oye, mira, esto es como cuando si un edificio del Chuac, lo vuelvo a decir, como si un edificio del Chuac, claro, como si un edificio del Chuac tiene algún problema, algún riesgo de caída, no lo hace la Consellería de Sanidad, lo tiene que hacer el Concello de Coruña. Lo vuelvo a decir. No interrumpas, Martín, mira. La diferencia es que el centro de salud de Arteixo es un edificio municipal. Es que es un edificio municipal. El PAC es un edificio municipal. Es que todo... Por favor. El PAC es el centro de Arteixo, el centro de salud de Arteixo es un edificio municipal. Y donde ahí sí que tiene la competencia el Concello de Arteixo. A nosotros no nos verás hacer obras en el centro de salud de Villarrodrís. No, no. Porque el centro de salud de Villarrodrís es de el Sergas. Y sí que vamos a firmar un convenio para reparar lo que es el centro de salud de Meicende. Sí, y lo va a pagar 50% Consellería y el Concello. ¿Por qué? Porque es de titularidad municipal. Y sí que vamos a firmar distintos convenios con educación en los TEIP donde tenemos competencias. Y sí que vamos a ayudar. Pero lo que no podemos hacer es, porque usted lo quiera, coger y hacer todas las instalaciones o actuaciones en competencias que no son municipales. Y ojo, aquí, y que nosotros estamos de acuerdo, si quiere, es difícil que quiera, ¿no? Que sí, oye, es solicitar a Consellería de Educación que se proceda a estudiar el derribo de las gradas. Sí, pero nosotros lo que no vamos a aceptar es el tema de que lo pague el Concello. Sí, ah, no, claro. No, hombre, no, es eso. Si al final yo creo que, a ver, las mociones son para aportar algo o para destruir. En este caso. La seguridad de nuestros hijos por el derribo de es para aportar algo. No destruye nada, aporta. ¿Qué destruye pedir que se derribe algo que está siendo pedido para nuestros hijos? Para los míos, por ejemplo. Los míos no, para los míos. Y personalmente para el hijo de San Luis. Podemos. Si eso lo entendemos todos, pero que lo tienen que pagar, lo que tienen que pagar es la Xunta de Galicia. También el material tecnológico que llega Luis Manuel Murguía, también debería aportar la Xunta, pero lo aportamos nosotros. Pero aquí nosotros estaríamos de acuerdo en votar la moción, es solicitar a Conselleira de Educación que se proceda a estudiar derribar as gradas do IES Manuel Murguía, y lo que no vamos a aceptar es que lo paguemos nosotros, no lo vamos a aceptar. A ver, Martín, ya sabíamos de inicio que ibas a poner esta moción y que en este caso, pues oye, te ibas a insistir, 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 te lo vuelvo a decir. A ver, Martín, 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 mira, las gradas no se pueden derribar. Es un problema estructural. Las gradas pueden condicionar la demolición de las gradas, de donde están lo que son los propios asientos, la estabilidad del talud de la carretera de Figueiroa. Sí que se puede acondicionar ese espacio y sí que se puede en este caso, pues a lo mejor las gradas funcionan de riostra. Entonces, procede, oye, que se haga un estudio. ¿Pero quién tiene que hacer ese estudio? Lo tiene que hacer la Consellería de Educación. ¿Quién tiene que pagar esa obra? Pues lo tendrá que pagar la Consellería de Educación. Lo que no puede ser es que el Concello esté pagando siempre todo, todo, todo. Porque al final no hay recursos para todo y para poder nosotros asumir todos. Es como si, lo que decía es, el aparcamiento del aeropuerto de Alvedro, el de abajo, el que está viejo, el que está sin ruinas. Oye, molesta, le vamos a pedir a AENA que lo quite. Que no lo quita, se lo vamos a pedir al Concello Culleredo. No. Y las competencias están bien definidas. Nosotros podemos actuar en los CEIP. Y lo vamos a hacer, y lo estamos haciendo. Y aún así con colaboración con la Xunta de Galicia. Lo que no podemos es ya asumir competencias, actuaciones y obras en los IES, porque entonces esto va a ser imposible de poder gestionar y asumir. ¿Que quiere hacer una moción en positivo? Sin ningún problema. Apoyamos que se estudie el derribo de esas gradas a cargo de la Consellería de Educación. ¿Que insiste usted en meter al Concello de Arteixo? Yo creo que entonces no tiene ningún sentido positivo que lo haya presentado, porque sabe que nosotros no lo vamos a apoyar y en este caso tampoco sé lo que va a hacer el bloque. Procedemos a la votación, entonces. Votos a favor. Primero, ¿aceptas el instar la Consellería? No. Lo que dije que aceptaba es que se estudie algo que no sea simplemente el derribo, la sustitución, o sea, algo que dé seguridad. Ahora, la parte en la cual yo pido que se no haga la Xunta de Galicia, vuelvo a repetir, lleva años con esa solicitud para la sala del Concello, si no lo estudia, no. Bueno, procedemos a la votación. Votos a favor. Abstenciones. Sale para adiante, lo vuelvo a decir. Nosotros nunca, nunca, nunca vamos a pagar. A que salga para adelante, se trasladará a la Consellería de Educación que actúe. Ahora, el Concello no va a pagar esta obra. Continúa, ¿eh? Seguinte punto, que é o punto número séptimo, moción do Grupo Municipal Socialista para a mellora do servizo da axuda ao fogar. Bo día a todas e a todos. Paso. Sí, vai. Os representantes do PSdeG-PSOE no Parlamento de Galicia levan dende o inicio desta legislatura solicitando que se cumpra a Lei de Servicios Sociais de Galicia do ano 2008. Nela fálase da elaboración dun plan estratégico que sería elaborado polo Goberno da Xunta de Galicia co fin de que cada 6 anos ter unha planificación conxunta de concellos, goberno autonómico e técnicos. A realidade é que esta obriga nunca se cumpriu cando noutras autonomías xa se está finalizando o segundo plan estratégico. A realidade tamén é que dende hai 16 anos e tras sucesivos gobernos do Partido Popular con Feijóo e Rueda foron incapaces de liderar os servicios sociais de Galicia. Diferentes conselleiros e conselleiras de Asuntos Sociais non fixeron máis que asumir as políticas austericias do goberno de Mariano Rajoy, ao tempo que nin planifican as necesidades dunha sociedade envellecida nin escoitaban as demandas dos concellos que se vían abocados a ser os que soportan as demandas de miles de galegos e galegas que, tendo dereito ás prestacións da Lei de Dependencia, transitan coas súas necesidades de cuidados por un labirinto de valoracións e listas de espera na que se agardan anos para ser atendidos. E precisamente esta falla de planificación levou a que os concellos de Galicia tiveran que dar resposta a través do Servicio de Axuda ao Fogar e a inxente demanda que suscitaba a Lei de Dependencia á marxen do servicio propio da axuda municipal. O que ven a acontecer co asesinato o 29 de xullo deste ano de Teresa de Jesús Rodríguez, traballadora do SAF no Concello de Porriño, que pediría os días antes do seu asesinato o non prestar servicio no seu domicilio polo acoso que sufría polo usuario, é unha terrible e cruel consecuencia do abandono e saturación que padece o servicio do SAF en toda Galicia. O SAF é a día de hoxe un traballo feminizado e precarizado, polo que ten un marco propio no que non poden ser vulnerados os dereitos laborais das traballadoras. Empresas que estiran ao máximo as quendas de libranzas das traballadoras e moitas delas rexeitan pedir baixas por lo precario salario que chegarían a percibir. O mesmo ven como se incumpren a avaliación de riscos laborais obligatoria en todos os domicilios onde se presta o servicio. O acontecido en Porriño é un terrible exemplo de como levar a situación ao límite. Madre mía, vou a ler os acordos porque a moción é un pouco lunga. Presentamos, en acordo coa FEGAMP, exixir que se cumpla o Real Decreto 893/2024, incluir expresamente o personal de axuda a domicilio no réxime xeral de prevención de riscos laborales, a avaliación dos riscos laborales obligatoria en todos os domicilios, as avaliacións deben ser presenciais e datadas en condicións do fogar e persona usuaria, implantación de medidas preventivas, recoñecemento médico gratuito, obriga de formación preventiva, protocolo contra o acoso obligatorio. Constituir nun plazo de 2 meses unha mesa técnica de dependencia con representantes políticos e colexios profesionales, a creación dun prazo máximo de 3 meses dun observatorio do sistema de dependencia en Galicia e a elaboración dun plan estratégico de servicios sociais tal e como recolle a Lei de Servicios Sociais de Galicia. Bueno, eu estou a favor desta moción e dos puntos de acordo. Penso que a boa gobernabilidade dos servicios sociais non deberían entender de cores nin de ideoloxías. Considero que debería ser algo intocable á hora de prexudicalos, e máis ben os servicios sociais deberían verse incrementados ano tras ano para mellorar as prestacións que leva consigo dito servicio. Non facelo está a castigar a unha poboación moi vulnerable que sofre as pésimas xestións tanto da Xunta de Galicia como dos concellos en sí. Dentro da carteira dos servicios sociais atópanse o SAF, o Servicio de Axuda no Fogar, que debería a día de hoxe ser un servicio modelo e é todo o contrario. As persoas usuarias deste servicio e as súas familias necesitan un servicio de calidade que garanta un servicio por parte de quen o presta. O mesmo que os profesionais que desempeñan este servicio tamén necesitan unhas condicións axeitadas e unha seguridade e protección á hora de desempeñar o seu traballo. Non podemos permitir que servicios esenciais e imprescindibles estén en mans de empresas ou xestores que sexan simplemente os mellores postores. Creo que é un problema a nivel xeral, onde as administracións competentes non poden mirar para outro lado. Non se pode andar parcheando algo tan importante e non se pode estar cada moi pouco tempo con un problema que prexudica o benestar social, en este caso o dunha poboación case sempre indefensa, sin recursos ou cun recursos insuficientes. Débense cumprir as leis e, sobre todo, débese invertir nos servicios sociais para avanzar e mellorar. Gracias. Bueno, bo día a todos e a todas. Como xa comentamos reiteradamente, o SAF é un servicio fundamental do que non se pode prescindir nunca, pero que está en unha situación de colapso total en toda Galicia, ¿no? Debido ao estrés que está causando nas tesorerías dos concellos, que é absolutamente inasumible, e outros temas tamén colaterais e que influyen en esta situación que ahora mismo se atopa o SAF e que, como está, non vai poder funcionar, ¿no? Estamos de acordo cos puntos da moción, nomeadamente estamos moi de acordo, bueno, con todos en xeral, pero sobre todo co tema da prevención dos riscos laborais, que é evidente, está claro que, tal e como está ahora, hai que cambiarlo. Non funciona, ¿no? Por acontecimientos recentes nos lo acaban de demostrar, ¿no? Pero decía que botamos a faltar unha referencia ao Goberno do Estado, que está incumplindo coas súas obrigas nesta materia, ¿no? Según os datos da FEGAMP, non son inventados, o promedio que se está pagando hoxe en día é de 20,22 euros hora en Galicia, non? E cando os servizos están costando aquí, por suposto máis, ten que dividido en dúas partes, por en torno aos 22 euros en moitos sitios. A Xunta máis o Ministerio están poñendo 12 euros hora ahora mismo. O sea que mínimo 8 euros máis sería en realidade, no, de 8 euros, chegándonos casi ao 50% que está aportando ahora mismo aos concellos, que non tiñan que poñer un euro, porque según a lei isto corresponde tanto a Xunta como a Administración do Estado. Así pois, estamos falando do tema das obrigas do Estado, infrafinanciamento frente ao custo real. Bueno, a Xunta fala de unha débeda histórica de máis de 2.500 millóns de euros, aunque isto está calculado en función ao 50% que correspondería a cada un, bueno, cando a lei o que fala é de corresponsabilidade que depende dos orzamentos e dos acordos coas comunidades autónomas, o cual significa que esta deuda pode ser bastante superior, non? É responsabilidade tamén da Xunta, pois tamén non está poñendo o que corresponde, non? Aínda que diga que esos 12 euros os pon a Xunta, cousa que é mentira, os están poñendo entre as dúas administracións. Ao final, os paganinis son os concellos, non? Logo, outra cousa que está incumprindo o Estado son incentivos estatais desaxustados ao reparto, que non ponderan o custo específico do SAF en territorios envellecidos e dispersos, como é claramente o caso de Galicia, onde a atención domiciliaria é clave, non? Pero, bueno, non se libra a Xunta desta crítica, desta exposición da realidade, porque aparte do exposto na moción, o que estamos absolutamente de acordo, temos demoras na valoración da dependencia, falta de prazas suficientes, infrafinanciamento municipal que comentamos, desigualdade territorial en los distintos concellos galegos, externalización e precariedade laboral, cando se sabe que esta presenta problemas de estabilidade e condicións laborais, esta externalización que sempre pulamos por unha municipalización do servicio e esa teima de externalizalo, como sempre, todo. Con lo cual, visto esto, nos proporíamos ás expoñentes da moción unha emenda de adición. Reclamar ao goberno, que sería reclamar ao goberno do Estado, serían catro cousas: indexar o nivel mínimo un índice de custo real do SAF por hora, revisable anualmente polo IPC, servicios sociais, convenio, o coste do quilómetro rural, etc. Outra, financiación específica de custes indirectos, como o traballo social, a coordinación, a administración. Unha terceira, cláusulas de actualización automática nas transferencias estatais. Actualización automática. Non se pode poñer un precio e mantelo anos e anos cando a vida evidentemente non funciona así. E logo unha mesa técnica formada polo Estado, pola Xunta e pola FEGAMP, para que tería voz dos concellos, para acordar un módulo estatal por hora para Galicia nun período 2025-2027, bueno, que se fixara, e unha compensación territorial polo gap. que hubo no 23-24 con respecto aos custes reais e a aportación que tuveron que facer os concellos. E con isto remato, que xa se me acabou o tempo. Sí, estaba vendo as aportacións de Raúl. Nada, non é a primeira vez que traemos aquí as mocións, non, sobre o servicio de axuda no fogar, que de feito é dun dos servicios máis demandados por todos os nosos veciños e veciñas e galegos e galegas, e por iso pois non temos ningún problema en apoiar calquer iniciativa que por un lado poda mellorar pois a prestación de axuda no fogar e por outro lado, por suposto, garantir a seguridade do persoal, así como mellorar tamén as condicións laborais de quen se dedica a este servicio, que é o que poñemos de manifesto cada vez en este pleno, sempre que ven aquí unha moción deste tipo. Insisto, cando fala o Partido Socialista, e en este caso fala de que non lideramos, o Partido Popular, claro, fan referencia no seu argumentario, non lideramos, non planificamos. Sí, o certo é que é moi gracioso, porque realmente vostedes, Partido Socialista, lideran vostedes e planifican cando poñen en marcha, en este caso, a lei de dependencia, cando poñen en marcha o ingreso mínimo vital e está totalmente desestructurado e, como ben decía Raúl, non o dotan económicamente. Lanzan de repente unha lei e logo non a dotan económicamente. Eso sí é liderar e eso sí é planificar. Están de broma vostedes. Hai unha contradicción, hai unha demagoxia intolerable. Se queremos falar de realidades, doten económicamente. O meu argumentario en este caso iba na liña do que está manifestando Raúl en canto a que o Estado ten que cumprir ca súa obriga de pagar e dotar económicamente o servizo de axuda no fogar. Mentras non cheguemos a ese punto, vostedes insisten en traer aquí mocións de melloras do servicio de axuda no fogar. Pero de que está a falar o Partido Socialista? Teñen que poñerse en marcha e teñen que actuar e deixar de utilizar a demagoxia. Polo tanto, en cumprimento do Real Decreto 893-2024, ao que vostede se refire tamén no seu argumentario, seguimos pedindo que as traballadoras do SAF denuncien calquer situación de acoso na que se atopen. Estamos plenamente de acordo, e que o fagan tanto a empresa na que están traballando tamén como no propio Concello, que nos lo fagan chegar, e incluso a través das forzas e corpos de seguridade do Estado, e así tamén poidamos de algunha maneira evitar calquer tipo de conflictividade que se poida dar nos domicilios. Claro que nos importa iso. E logo era en relación a Fegan, que xa mencionou Raúl, que non quero facer extensible a iso. De cara aos puntos que incorporas, Raúl, non teríamos problema tampouco en votar a favor deses puntos, non? Dicir que a Xunta de Galicia, por suposto, está a traballar nesa liña da mellora e de dar resposta da maior maneira posible a todas as peticións que fan. De feito, a comezos deste plan, o sea, deste ano, perdón, fíxose un plan de mellora da atención á dependencia e á discapacidade que xa nos seus primeiros meses de vixencia permitiu resolver favorablemente máis de 42.500 expedientes, un 85% máis que no mesmo período do ano anterior, e isto permite que Galicia supere hoxe os 84.000 dependentes con servicio, o que supón un incremento dun 12% nos últimos 12 meses. Aínda así, por suposto, estamos de acordo que hai que seguir mellorando e seguir axilizando todos estes trámites pois para dar resposta aos veciños e ás veciñas. Grazas. Ben, dar as gracias a quen vai a apoiar esta moción. Comentarlle aos compañeros de BNG que non vou a aceptar as súas enmendas porque me parecen boas. Nós incluso estaríamos dispostos a apoialas, pero creo que sería convertir unha moción que nós tenemos aquí na moción do BNG e, polo tanto, invito a que eles mesmos fagan unha e aporten aquí a este Concello e estudiemos. En canto, creo que é moi clara esta moción porque fala casi exclusivamente de aprobar, o sea, de cumplir as leis que xa existen e de elaborar un plan estratégico que, como ben di a moción, en outras comunidades xa van co segundo, en Galicia todavía non se iniciou o primeiro dende fai moitísimos anos que xa tiña que estar avanzado. E decir que é moi terrible porque sabemos todos que este servicio é un servicio esencial para toda a poboación, Para moitísimos galegos e galegas que ven os seus maiores con un problema de cuidados, que as listas de espera para recibir o que é a valoración da dependencia en Galicia son tremendas. Hai unha lista de espera de uns 370 e pico días para que te valoren e logo todavía esperes a recibir o servicio, porque hai tamén lista de espera nos concellos para dar o servicio. Despois o que trataba esta moción, sobre todo, é a terrible situación na que se encontran as traballadoras. E vou recordar que dende aquí, dende este pleno, e dende o goberno que goberna Arteixo, se acusou ás traballadoras de facer unha folga encuberta cando o servicio está colapsado. E o que sabemos todos é que este servicio do SAF en toda Galicia é un servicio feminizado. É un servicio no que as mulleres seguimos sufrindo a falta de dereitos laborais que nos corresponden. É un servicio no que se vulnera todo. Sabemos perfectamente que ningunha traballadora deste servicio ou de moitos outros collemos baixas porque nos dá a gana, porque precisamente cando collemos a baixa, o noso salario, que é un salario mínimo interprofesional, menos mal que o subiu o goberno do Estado, que é un salario mínimo, se ve recortado, porque os 3 primeiros días non cobramos e logo cobramos o 60% do noso salario. Polo tanto, nadie colle unha baixa porque lle dá a gana. Cando se colle a baixa é porque se está enfermo. E ademais hai profesionales que as dan. Os sistemas de turnos, de rotación, a falta de días libres, o estrés, o problema de que non haxa precisamente o que pida a moción, unha avaliación de riscos laborais dentro de cada domicilio, o recoñecemento médico gratuito, que todos, moitísimos traballadores temos todos os anos, e nesta moción se fala de mínimo 3 anos, mínimo, é que non existe, mínimo 3 anos. A min incluso me dá vergonza, pediría cada ano, como temos dereito todos os traballadores e traballadoras. Eu é que alucino. En canto ao tema que menciona o compañero BNG, casi non vou entrar, porque fala da aportación do Estado. Miren, a aportación do Estado é verdade que non chega ao 50%, hai que reconocelo. Ahora, me dá risa escoitar a señora portavoz do Partido Popular. Temos lei de dependencia gracias ao Partido Socialista e gracias ao noso presidente José Luis Rodríguez Zapatero. Unha lei de dependencia que cando se iba a dotar de cartos, entrou outra persona a gobernar do Partido Popular e la desmantelou. La desmantelou. Vamos, por certo, o brazo executor de desmantelala foi un tal Moreno Bonilla, sónalle? Naquel momento secretario de Estado de Servicios Sociais. Un señor que a día de hoxe ten unha lista de espera para a valoración de dependencia na súa comunidade de 574 días para que te valoren. A máis importante de España, a máis larga. En canto entraron, desmantelaron todo e deixaron a xente que estaba esperando como os dependientes moderados, xa os eliminaron da lista. Rebaixáronlle o sea, as cuidadoras, porque hai que recordar aquí que moitos cuidadores e cuidadoras dos nosos maiores non son as traballadoras do SAF, son os familiares. E moitos deles recibían un salario e unha prestación de seguridade social, o sea, cotizaban a seguridade social, cosa que se encargou o señor Mariano Rajoy de eliminar. Podería dicir tantas cousas aquí, pero vostedes non teñen nada que dicir porque vostedes desmantelan o público, desmantelan as leyes que axudan aos ciudadanos españoles a mellorar as súas vidas. Eso é o que suelen facer. Eso sí, mentras tanto, a cargo dos presupuestos da Moncloa se cuidaba de día e de noite o papá de señor Rajoy. Eso non é tirar o diñeiro público, eso non é facer mal uso. Bueno, como ben dixen antes, e creo que todos compartimos, os servicios sociais, neste caso o servicio de axuda no fogar, non entende de cores nin ideoloxías. Creo que é un servicio que se debe incrementar ano tras ano para mellorar tanto o servicio aos usuarios e ás súas familias e tamén aos traballadores e traballadoras deste servicio. Creo que é algo no que todos estamos de acordo, hai que exixir que se cumpran as leis e que tanto o Goberno, Xunta e Concellos debemos contribuir a mellorar algo tan importante como é o servicio de axuda no fogar. A verdade é que me resulta unha pena que cousas tan importantes como esta, como o servicio de axuda no fogar, nos estemos sempre tirando os trapos sucios de quen máis, quen menos, en vez de buscar alternativas e solucións a un problema que é eminente ahora mismo e que lle vexo unha difícil solución. Gracias. Bueno, creo que estamos a falar do tema do SAD, intentar poñer a noso gran de area a solucionarlo. Por eso escoitar de que esta é a miña moción, entonces presenta tú a túa, para que poñes entonces parece que é un pouco improcedente, por non decir outra cousa, ¿no? Entonces, poñendo en primeiro lugar cosas que hai que solucionar, que son inminentes, que son de inmediata solución, son os riscos laborais, que eso ten que cambiar sí ou sí, e logo as melloras e mesmo a consideración laboral das traballadoras deste servicio. E o que non pode ser é que se por un lado bueno, se valore cosas que está facendo a Xunta, canto nos dixemos que a Xunta ten moita culpa e moita desta situación, e demos cinco puntos: demora na elaboración de dependencia, falta de prazas suficientes, infrafinanzamiento municipal, desigualdade territorial, externalización, precariedade laboral, etc. Como por parte do Goberno do Estado, que tamén. Entonces, si isto é unha moción de todos e pretenden que se vote como todos, pois entonces habrá que recoller a aportación de todos, non decir esta miña moción, entonces non poño. Polo tanto, nos imos a abster estando en concreto de acordo coas cousas que a parte que fala de a Xunta, que efectivamente son todo verdade o que se ve na moción, pero falta unha parte moi importante, que é a parte do Estado. E se queremos solucionar o tema do SAF, todos teñen a súa responsabilidade e a todos hai que chamarlles e decirlles. Entón, se non se pon unha parte fundamental para que este problema se solucione na moción, evidentemente non a podemos apoiar, porque falta unha pata. Se me quero sentar en unha silla con tres patas, falta unha, me vou a caer. Entonces, nós non nos vamos a caer. Gracias. Raúl, precisamente cando falamos do que o Partido Socialista quere traer aquí mocións que sexan realmente positivas e non aceptan este tipo de cousas e que eles caen por o seu propio peso. Eso é realmente con quen estamos a ter enfrente, con quen intentamos facer melloras, e é inviable, porque realmente esta moción a nós a vamos a votar favorable, pero precisamente porque todo o que estamos debatir aquí todos os meses, que sempre traemos case sempre algún tipo desta axuda, é para mellorar o que é o servicio de axuda no fogar, por suposto, que sexa unha realidade, e tamén para a mellora e garantizar a seguridade do persoal, así como mellorar as condicións laborais de quen se dedique a este servizo. Eso quero poñer encima da mesa, non o que di Ana, o Partido Socialista, de que realmente eu en este caso acusei dunha folga encuberta ou non acusei dunha folga encuberta. Falei de realidades que a día de hoxe lle recordo ademais de que de 49 auxiliares, a día de hoxe activas hai 25 e inactivas hai 24. E cando unha profesional, en este caso, ten a súa función e as súas tarefas e ir a un servicio de axuda no fogar a atender unha persoa dependente, e por unha incidencia ou por unha situación nada de risco deixa o dependente de pé sin atender e se vai, eso é unha falta moi grave. Polo tanto, só estamos falando de realidades. Este comentario fago en relación ao que vostede di cando eu acuso. Só falo de realidades. Cando dice que se desmantela, que non lideramos, se fala da lei de dependencia que aportou o Partido Socialista, o papel o pode todo, lei da dependencia, pero que lei de dependencia se refiren vostedes? O benestar das persoas? A dependencia económica dos cidadáns de toda España? Eh? A mala calidad das persoas de toda España? Eso é Pedro Sánchez. Eso é a lei a que vostedes se refiren. É unha dependencia económica, a non poder promocionar unha autonomía de todos os veciños e veciñas. Eso non é a lei de dependencia. E, polo tanto, o Estado, que é o que dice Raúl, remato agora, baixaron dun 40% o financiamento a un 34,9%. Esos son realidades que son números, e non o digo eu, sino que está documentado. Está documentado. Vale. Eh? Acabo, teño que rematar, se non sei. Ben, Eu creo que a moción era moi clara e falaba única e exclusivamente de cumplir as leis que xa existen, de facer ese cumplimento e elaborar ese plan estratégico que noutras comunidades, repito, xa van co segundo e aquí ainda non empezaron co primeiro, de que a Xunta de Galicia, que é quen ten as competencias, faga dunha vez por todas o seu traballo, que o leva sin facer durante todos estes anos. Pero como vostedes quixeron meter o Estado, pois eu tamén lle podo dicir que eu tamén teño datos. É mentira. A financiación está efectivamente nun 40%. Sí, nun 40,69 exactamente. A aportación do Estado nestes anos actualmente é de 210 millóns actualmente, frente aos 66 millóns que aportou o señor Rajoy a Galicia. E que de ese diñeiro, ademais, a Xunta fixo caixa. Sabe o que é facer caixa? Pois o 2,1% dese diñeiro que lle aportou o Estado, en vez de invertilo, metiuno nunha caixa e teno sin invertir. Eso é a realidade, a que vostedes non queren que se conozca. Pero esa é a realidade, como xa fixeron con outras axudas que mandou o Estado cando foi a pandemia, que lle deu aos autónomos e a devolveron a Madrid, sin darlle aos autónomos que quedaron tirados na rúa. Mire, isto é a cruda realidade, pero nós non viñemos a traer esta moción aquí por eso, viñemos a traer a moción polo que dice tal e cual os acordos da moción. Se a queren aprobar así, ben. Se non a queren aprobar así, cada un que traiga a moción que queira. Esta é a moción que nós aportamos hoxe aquí e que elaboraron que traballan nela os nosos compañeros no Parlamento de Galicia, que é onde hai realmente a competencia da Xunta de Galicia e a competencia do SAF. Podía lle dar moitos datos, moitos, pero me vou a limitar a que gracias ao Partido Socialista, gracias a José Luis Rodríguez Zapatero, se creou a Lei de Dependencia. Unha lei de dependencia que, cando entraron a gobernar vostedes, Mariano Rajoy recortou 5.406 millóns de euros. Esa é a realidade. Gracias a Rodríguez Zapatero, él invita y los concellos pagan. Perfecto, lo ha hecho, ¿eh? La ley de dependencia, yo está muy bien. Creamos la ley de dependencia, obligación de financiarla todo el Estado, pero yo quedo bien, quedo guay, pero quien paga son los vecinos. Quien paga son los 40%, lo dijo usted antes. Es quien paga son los vecinos de Arteixo. Esa es la realidad. Es, yo invito, quedo guay, yo ahora voy a invitar a todos los vecinos de Arteixo, pero pagan ellos. Hombre, yo lo vuelvo a decir, si nosotros ahora que estamos iniciando lo que es la redacción del presupuesto del año 2026, pues si hay una preocupación que tenemos es que estamos con una planificación que ya vamos con una estimación de incremento del contrato del servicio de asistencia a domicilio en 600.000 euros. 600.000 euros anuales. ¿Qué quiere decir eso? Que puede, en los estudios económicos, que el precio hora que saquemos aquí en Arteixo esté rondando los 25-26 euros. Zapatero, que invita, pero paga 12. Y de 12 a 26 lo pagan los vecinos de Arteixo. Usted decía que sea. De verdad, yo no interrumpí, si no voy a empezar a interrumpir, y lo sé hacer. Decían ustedes que pague el Concello el derribo de las gradas de Manuel Murguía. Oiga, esto nos va a suponer al Concello aproximadamente 1.900.000 euros al año. 1.900.000 euros al año que no teníamos que pagar los vecinos de Arteixo y que no tenía que pagar el Concello. No lo tenía que hacer. ¿Cuántas gradas podríamos tirar? ¿Cuántos arreglos, que lo dijo aquí el portavoz del Partido Socialista en el Manuel Murguía, se podrían hacer con 1.900.000 euros anuales? ¿Cuántos? Pero no, tenemos que pagarlo. Y ese incremento en hora, que aún está el estudio económico, mucho del incremento va a ser por el tema del absentismo laboral. Si aún encima fuera un incremento que sirviera para mejorar el servicio, pero para pagar. Es una situación complicada. Gracias por permitirme hablar y decir lo que quiera. Luego decir es, sí, a mí me parece muy bien el contenido de la moción. Lo que pasa es, ¿quién va a pagar más de 3 millones de euros de contrato al año? Van a ser los vecinos de Arteixo. De ese contrato, 1.900.000 lo pagan, no financian, no paga Zapatero, ¿eh? No paga Pedro Sánchez, pagan los vecinos. Con ese 1.900.000 euros, ¿cuántos arreglos en los institutos, cuántos arreglos en los institutos podría hacer el Concello de Arteixo? Pero no, tenemos que pagar el SAF, tenemos que pagar los institutos, tenemos que pagar todas las competencias que no son nuestras. Y luego yo que introduzca aquí a Moreno Bonilla, yo, no sé, Moreno Bonilla en el pleno de Arteixo, pues ya se ve la opción. Bueno, hombre, sí, ya veremos el futuro. O 10.000, por decir, que los paga. No te preocupes, que invita a Zapatero, ¿eh? Por cierto, usted dijo aquí en el último pleno y Vamos a votar, venga. Que no se iba a hacer cargo más del SAF. Ya se contradice. No. No. No, nosotros no dijimos que nos hagamos cargo del SAF, no. Nosotros lo que estamos haciendo es el estudio económico. El estudio económico para poner. No, estamos haciendo el estudio económico para poner encima de la mesa lo que cuesta y lo que paga Zapatero, Pedro Sánchez. Y que todo el mundo lo sepa. Vale, o Rajoy, que también no está. Sí. Pero no se. Ah, Ana, no se enfade. Es que no se enfade. Manipuladores nosotros. Ana, de verdad es. Pasa siempre lo mismo. Presentas una moción y cuando se te rebate algo y se te dice alguna cosa que molesta, porque, oiga, a mí podrán decir en otra cuestión, pero yo lo único que me estoy refiriendo es a cifras exactas. Precio de licitación de hora va a estar entre 25 y 26 euros. Incremento anual de gasto para el Concello, que nadie nos va a ayudar ni nadie lo va a subvencionar, más de 600.000 euros. Un contrato que va a salir del servicio de asistencia a domicilio de más de 3 millones y pico de euros, que el 60% lo tiene que poner el Concello de Arteixo. ¿Qué manipulación es esa? ¿Es algún tipo de manipulación? No, es una realidad. Duele que el Partido Socialista, es una vergüenza que no reclame que el gobierno financie a los ayuntamientos, que esta situación del SAF va a arruinar a un montón de ayuntamientos. Los va a arruinar. Es que los va a arruinar. Ya están arruinados, ya están en una situación casi de quiebra. En 1 o 2 años no pagan los servicios. Porque el mismo precio ahora que está subiendo aquí va a subir en Vilasantar, va a subir en Vimianzo, va a subir en todos los sitios. Y esto va a la ruina. Y que venga usted y que presente una moción totalmente demagógica, sin saber la realidad de lo que están sufriendo y padeciendo los concellos, yo sí que me reafirmo. Oye, este servicio no lo tenían que prestar los ayuntamientos. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? Bien. Punto oitavo, moción conxunta da concelleira non adscrita, Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego e Grupo Municipal do Socialista, sobre as políticas medioambientais e de salubridade no Concello de Arteixo. Sí. Ben, paso a ler a exposición de motivos. Son recorrentes por parte da oposición desta corporación, tanto en mandatos anteriores como neste, as preguntas, rogos, mocións que poñen en dúbida as políticas medioambientais e de salubridade que o goberno local deixou de poñer en práctica durante 14 anos. En días anteriores sufrimos unha praga de pulgas en varios puntos do acceso, perdón, en varios puntos do paseo fluvial do río Bolaños, unha zona moi concorrida por veciños e veciñas que pasean ou camiñan cara á zona de praias e tamén por xente que nos visita. A pesar da negación da praga, o goberno local non tivo máis remedio que tomar medidas e fumigar. Unha vez máis, o goberno local chegaba tarde e nin tan siquera advertía desta situación polas canles propias do Concello, cando os veciños e veciñas xa levaban as picaduras no corpo e inundaban as redes sociais con fotos e comentarios sobre dita cuestión. Dende a oposición, nos preguntamos se o alcalde e o concelleiro de Medio Ambiente seguen a negar que houbo unha praga de pulgas no paseo, porque trataron de mentireiros a multitude de cidadáns afectados. Afectadas. Xunto coas pulgas observamos a aparición dun número elevado de aves mortas en todo o paseo sen que ninguén dese explicación das causas e seguramente como raíz do problema das pulgas todos podemos ver que o número de ratas nesta zona medra sustancialmente e estes mesmos animais o atopamos en parroquias e lugares como Meicende, Pastoriza ou mesmo Suevos, por poñer unhas zonas distantes en as que tamén habería que actuar. Lembremos que o goberno local, a través do Departamento de Medio Ambiente, ten que velar pola salubridade da veciñanza en todo o territorio municipal. Pasa xa do ano que se aprobou unha moción para o control das colonias de gatos e a súa xestión, pero nada se fixo e mentres observamos en paralelo o crecemento do número de ratas coa conseguinte falta de hixiene e salubridade, algo fundamental e prioritario para unha administración que debe cuidar da saúde da sociedade arteixán e que de todos aqueles que nos visitan. Ademais, tamén en plenos pasados trouxemos a debate temas tan importantes como os desastres medioambientais do areiro de Suevos, que levaba meses, por non dicir anos, vertendo augas residuais do polígono de Sabón e que agravan a insalubridade e provocan cortes na CM001. O problema concentrado na zona do areeiro afecta a praia do Porto de Suevos e a estrada CM001, que aínda sofre cortes de tráfico obrigando ao seu desvío polo centro da localidade con continuos problemas de tránsito a maiores. Paso a ler os puntos de acordo, o resto da moción xa o lerei tamén despois. Os puntos de acordo: solicitar o cese do actual concelleiro de Medio Ambiente e darlle dirección política ao devandito departamento, incrementar sustancialmente o orzamento para o ano 2026 no Departamento de Medio Ambiente, aumentando as partidas destinadas á programación medioambiental e, terceiro, crear un protocolo efectivo de actuación e un plan de salubridade pública municipal incrementando a partida do programa 3110. Bueno, son partícipe desta moción porque, igual que os demais membros da oposición, considero que as políticas medioambientais e de salubridade no noso concello non están sendo ben xestionadas. As políticas medioambientais son un problema de anos atrás, como ben explica a moción, e cada vez que hai unha problemática pois que prexudica aos veciños e veciñas de Arteixo, tanto directa como indirectamente, o Departamento de Medio Ambiente, amparado evidentemente polo grupo de goberno, pois mira para outro lado ou tira balóns fora, desentendéndose e poñendo de manifesto que non son competencias atribuídas. Sucedeu ca praga de pulgas, sucede ca praga de ratas en case todos os puntos do concello, cas augas contaminadas por vertidos ilegais e demais. Sucede ca granxa de porcos de Lañas con vertidos e olores que non cumpren ca normativa e con moitísimas cousas máis. O importante no Concello de Arteixo é crear plans medioambientais que á vista da xente son modelos e despois deixalos nun caixón para non resolver cousas tan sencillas como pode ser unha praga de pulgas. Evidentemente non é culpa nin do alcalde nin do concelleiro de Medio Ambiente que haxa unha praga, por exemplo neste caso de pulgas, pero sí é culpa de quen está ao fronte, neste caso deles, saber xestionar e resolver dun xeito ou doutro. Gracias. Sí, gracias. A ver, non é a primeira vez nestos 14 anos que se pide a dimisión ou o cese cas funcións de concelleiro de Medio Ambiente do señor Merelas. Creo que non é gusto, non é plato de gusto pedir nunca este tipo de cuestións a ningún dos compañeros da corporación, pero é certo que cando un ten unhas competencias ten que exercelas, e polo tanto eu creo que os concelleiros que teñen delegacións e que non exercen a súa función dun xeito correcto, eu creo que deberán de dar paso a outros que intentaran facer pois mellor o seu traballo. Creo que neste caso, ademais, todo está incluso envenenado por unha circunstancia que eu creo que é inaceptable, que é o propio goberno local, despois de que o noso grupo saque unha nota de prensa dicindo e pedindo cosas tan simples como que se avisara a poboación pola vía das canles oficiais que ten, as súas redes sociais, a página web, os paneis, que lle afectara, que lles avisara aos cidadáns de que estaba habendo unha pequena plaga de pulgas por zonas determinadas do noso paseo fluvial e, polo tanto, que tuveran as precaucións oportunas, non? Tendo en conta, ademais, de que había ciudadanas que tuveron que ir ao centro de saúde con ter que recibir pois atención sanitaria, e que comunicaron eso ao Concello 15 días antes de que nos sacáramos esa nota de prensa. E logo, outra cuestión que eu creo que tamén é reflexo, non? Que nós decíamos, coño, se aparecen moitos patos mortos e o Concello ten constancia desto, e sabemos que é unha competencia da Xunta de Galicia, pois evaluar esta situación, pois será unha cuestión tamén oportuna que un grupo de oposición lle diga ao grupo de goberno, lle recordo, oye, asegurádevos de que a Xunta de Galicia informe de por que está habendo esta mortandade de aves no entorno do paseo fluvial. Pero, curiosamente, que eu sí chamei ao Departamento de Medio Ambiente para informarme destas cuestións e falei con algún traballador dali, eran coñecedores de ambas cousas, cando vostedes, o grupo de goberno, logo nos medios de comunicación, din que non, e cando digo, home, por que non facedes algo para avisar a xente de que non vaya polo paseo fluvial así como vai, porque están aparecendo todas as pernas picadas, o peito unha señora? Isto recibimos en xente cercana a nós, o vimos en persoa, non é unha cuestión que nos estemos inventando, e nos dice, ai, é unha decisión política. Correcto, é unha decisión política. Entón, por eso, eu creo que o Departamento de Medio Ambiente necesita moitísima máis un traballo e unha dirección moito máis importante. Porque cando estamos falando, e o falamos o mes pasado, e tamén ben referenciado aquí, falamos de implementar o sistema de colonias felinas, o sistema CER, está paralizado porque o concelleiro non dá orde de que se ejecute este tipo de cuestións. E se aprobou non fai un ano, fai 3 anos. E mentres a concelleira outro día decía debe haber 80 gatos por aí, 80 gatos. Hai comunidades, hai colonias que teñen máis de 100. E se está descontrolando, cando poderíamos ter a referencia que fan outros concellos como Ares, como Ames, como Santiago, no cual xa teñen implementado o seu sistema, e todos os gatiños pasan, van polo veterinario, castran aos gatos a todos os gatos, lle siguen os seus desparasitacións, e logo, evidentemente, teñen aplicadas en cada zona unhas cuidadoras e alimentadoras que fan esa, ou alimentadores que fan esa función. Eso é fácil. O están facendo outros concellos, pero aquí está paralizado dende fai 3 anos. E a lei xa dixo, a lei establece que hai que facer as cousas que hai que facer, e no 2024 advertiu os concellos que había que facelo xa, eh? Que incluso aquí é posible que recibíramos subvencións por este tema. Pero cando eu traio un tema de que hai tamén un problema cas palomas en outros concellos están facendo cuestións para controlar a poboación de palomas que están enchendo de merda as nosas calles, se rieron de min. Vostedes aí se escarallaban, como se fora. E non, é claro que función dos concellos tamén ter un control das poboacións de palomas, claro que é. Pero podríamos falar de moitas cuestións. E é certo que hai un problema de vertidos tremendo, que o paseo fluvial está como está, e hai un número de ratas insoportable. Insoportable. E probablemente as pulgas podan vir de aí, ou non. Pero haberá que analizarlo e haberá que tomar medidas para todo este tipo de cuestións. E igual incluso os gatos tamén axudan a que non haxa tantas ratas. Digo eu. E a noticia de onte, que tampouco vimos que dixera nada ao goberno local, é que resulta que a Xunta de Galicia informa que tamén hai casos de gripe aviar en Arteixo. Saliu onte. Eu recollo noticias, eh? E a gripe aviar non é importante, este tipo de gripe aviar non se pasa aos cidadáns, non é perigoso para a cidadanía, pero sí é perigoso para aqueles que teñan unha explotación avícola porque como tomen medidas non se van a poder vender os polos, non se van a poder ter en espacios ao aire libre, por tanto, terá algo que ver? Non o sei, aquí morreron moitos patos. Terá que ver a gripe aviar? Sí, non, pero haberá que exixir a Xunta de Galicia, non o Concello. O Concello, o Departamento de Medio Ambiente tenlo que exixir a Xunta de Galicia que informe de que fixo con esos cadáveres e que dé os resultados que teña que dar. E creo que o Departamento, de verdad, carece de dirección política, estamos falando dun concello que ten todo tipo de cuestións, ten industria, ten infraestructuras, ten granjas, ten zona rural, ten mar, eu creo que este departamento merece ter mellor xestión, nada máis e moitas gracias. Curso, me permites, intervienes tú primero y yo después hago la intervención. Me voy a ceñir a el escrito o el informe de medio ambiente, ¿eh? No, pues leo primeiro. Bueno. ¿Eh? Es que me toca ahora. Claro. No, intervengo yo. Sí. Ahora, si no me deja hablar, oye, si no puedo hablar tampoco. No. Es que ya, si no puedo hablar yo tampoco. Mirad, sobre a mortalidade de aves e peixes, nas primeiras semanas do mes de xullo, o Departamento de Medio Ambiente foi coñecedor da aparición dunha cantidade anónima de cadáveres de alavancos, non? Perdonar, no sé si lo digo bien, es Anas platyrhynchos, no sé si es exactamente la denominación, ¿no? En el tramo de río Bolaños que discorre ao longo do paseo fluvial de Arteixo. O respecto das actuacións realizadas polo departamento, sinálase a cronoloxía das mesmas. O 14 de xullo, despois de localizar as zonas no río no cal se observaba a presencia de cadáveres, o vigilante medioambiental adscrito a Medio Ambiente realizou a chamada telefónica ao Centro de Recuperación de Fauna Silvestre da Coruña, dependente da Dirección Xeral de Patrimonio Natural e Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático. O vigilante medioambiental manifesta que o igual que nas demais ocasións que se comunica calqueira acontecemento na súa competencia, deixou o teléfono de contacto para calquer tipo de colaboración, neste caso co Centro de Recuperación de Fauna Terrestre, non? Con data de 13 de agosto remitise o correo electrónico á Dirección Xeral de Patrimonio solicitando tamén información respecto das posibles causas que orixinaron a morte destes animais, xa que seguía a aparecer máis cadáveres e, neste caso, se quería ou se solicitaba a comunicación pola órgano competente da Consellería de Medio Ambiente. O seguinte día, o 14 de agosto, un técnico da Dirección Xeral púxose en contacto co Departamento de Medio Ambiente, xa que por parte do Centro de Recuperación de Fauna. Neste momento indicouse que xa se estaba en contacto co Centro de Recuperación, que se volveran a aparecer novos cadáveres e que foran recollidos polo persoal municipal. Estes cadáveres foron depositados nas dependencias do Servizo de Emerxencia e posteriormente recolléronse para levar ao Servizo de Gardería de Centro de Recuperación, no, que se chama. Coñecedores do protocolo empregado polo Centro de Recuperación neste tipo de intervencións, o Departamento de Medio Ambiente, sábese que estas mostras foronse enviadas á Facultade Veterinaria do USC para realizar a necropsia. Con data do 25 de agosto, dirixiuse tamén o oficio á Dirección Xeral. O que nos transmiten onte, dentro do que son os análisis preliminares, é que botulismo. Botulismo nos patos. Isto é, neste caso, como unha toxina que ya se afecta. O botulismo é unha enfermedade, vamos a dicir así, natural dos patos, non ten ningún tipo de afección, neste caso, á poboación, ademais, non hai ningún tipo de solución. Non hai o botulismo, non hai ningún tipo de solución, neste caso, no ámbito das aves. É unha situación que se dá reiteradamente. Sí que é verdade que unha das cuestións que máis influe é a pouca auga que leva o río, pasa en moitos humerais, que cando hai moi pouca auga se producen esta situación de botulismo e que pues, sí que é unha mortandad, porque sí que lo que analizan es que, de acordo cos datos na actualidade que se dispoñen do Departamento de Medio Ambiente, foron recollidos aproximadamente 30 cadáveres, non? 30 patos de alavancos no leito do río Bolaños. Pero o análisis dictamina que é botulismo, e botulismo é unha enfermedad propia dos propios patos que non hai ningún tipo de solución. Como vai mellorar esta situación? No momento que veñan as choivas e crezca ou aumente o nivel do río, non? Respecto á moción conxunta presentado, se existe unha certa confusión que parece relacionar pulgas localizada na zona do Rañal ca morte dos patos e coa presencia de ratas, non? Neste sentido, descoñécese se existe relación causal entre estes efectos e a priori non se ten coñecemento da presencia de pulgas que puidera ocasionar a morte do seu hospedador. É dicir, unha pulga nunca mata al animal en el que está viviendo, nunca lo mata. Una pulga nunca lo mata, no tiene en ese sentido que tener esa afección, ¿no? Y luego, claro, no tiene tampoco nada que hacer ni vincular que esta situación pudiera proliferar ratas, ¿no? Sobre la colonia de gatos, na actualidad se está a traballar coa empresa adxudicataria do contrato de lacería, Servigal, na constitución das dúas primeiras colonias felinas do Concello de Arteixo, unha delas no núcleo urbano de Arteixo e outro de Meicende, e, claro, para a creación destas dúas colonias estáse a dar os seguintes pasos. Identificación de agrupacións de gatos realizadas por alimentadores particulares que poderían ser susceptibles de formar parte destas dúas colonias, xa que se pretende reunificar varios destes grupos nunha soa única, non? Localización dos actuais alimentadores particulares destes agrupamentos preexistentes e establecemento das normas de condicións de desenvolvemento da xestión das colonias felinas, creando un protocolo ou programa municipal de xestión de control ás felinas. Para ello, estáse a seguir o referido Manual de Gestión das Colonias Felinas de Entidades Locais, non? As colonias felinas neste concello Van ser xestionadas, neste caso, por empresas habilitadas para o mesmo. En base tamén a, vamos a ver se, dependendo da intensidade que haxa, licitacións públicas. Vamos facer unha licitación pública para, neste caso, que se presente quen cumpla as condicións necesarias para poder facer atención ás colonias felinas. Creo que a solución mellor e máis importante que pode ter este Concello. Continuando, o Areneiro de Suevos, aínda que o asunto non é competencia do Departamento de Medio Ambiente, o Areneiro non afecta á praia do Porto de Suevos, areal de auga doce, polo que habría que referirse. A praia do Porto de Suevos non é o areal de agua doce, senón que este é onde están as instalacións de Sarval, e ao respecto da calidade das augas, temos aquí os resultados feitos do análise. As augas do Porto de Suevos sempre deron, neste caso, pois, bueno, excelente ou boa. Sí, bueno, los análisis, los análisis de la playa de Suevos están aquí, esto es público, y nada, bueno, termino lo que es la intervención. Xurxo. Ben, polo que acaba, vou rematar de ler a exposición de motivos da exposición, que antes non me deu tempo, porque é interesante a respecto do que dixo o alcalde agora mesmo, non? Falando do desastre medioambiental e da falta de salubridade, podemos seguir coa mortandade de peixes e aves no río ao seu paso polo centro de Arteixo, que de forma recorrente sucede no centro do noso municipio, de xeito recurrente, sucede no centro do noso municipio, como se pode observar na hemeroteca, por exemplo, do 26 de agosto de 2016. En outubro de 2018, e poderíamos seguir hasta a última que debatemos, que é a que se refire o señor alcalde, que é algo máis de un mes. E tamén é os problemas que afectan a verquidos da ría de Barrañán, que está contaminada. Levamos anos expoñendo nestes plenos que as tapas dos sumidoiros saltaban, por exemplo, coa presión e todo ia a parar ao río Bolaños e, por tanto, ao mar cando non quedan polo paseo. De novo, falta de salubridade. Por seguir, tubaxes rotas á altura perdón, da travesía de Arteixo que por fin se van a arranxar despois de meses de verter ao propio río Bolaños, co dano que isto produce nos animais, peixes e paxaros e que todo acaba no mar á altura, xa digo, á altura da travesía de Arteixo. Se queren, despois lles digo o número. Pero por fin se vai amañar, pero pasaron meses verquendo. Por tanto, non nos inventamos nada cando pensamos que o Departamento de Medio Ambiente está sin dirección política, pese a ter un concelleiro cunha sustancial dedicación exclusiva, o que indica que ao goberno do PP en Arteixo non lle interesa o medio ambiente nin pensa que é vital para a calidade de vida da veciñanza. Un departamento de medio ambiente que non é quen de medrar en paralelo ao orzamento do Concello e que prácticamente conta co mesmo número de persoal desde 2012, como se pode observar na RPT municipal. Isto xa o dixemos no debate de orzamentos. Un departamento que non é prioritario para este goberno, como di o propio programa 3110 de Salubridade Pública, que ten un orzamento de non chega nin a 200.000 euros, que é o 0,27% de todo o orzamento. 0,27%. E con respecto ao botulismo, debido, como di vostede, haberá que ver se é botulismo ou gripe aviar, porque a noticia sae de onte mesmo. Perdona, Xurxo, es botulismo en los patos y hay gaviotas, un caso que tiene gripe aviar aquí en Pois entón hai gripe aviar. No, pero gripe aviar es una gaviota. Los patos es botulismo. Pero non sei se sabe que a gripe aviar se reproduce de animal en animal. Pero gripe aviar en gaviotas todavía es un caso que hay aquí. Es los patos que están muertos, que están analizados, es botulismo. Ben, sigo, porque aínda que sexa botulismo, pola falta de auga, isto. Ven para quedarse. O sea, isto tamén é producido polo cambio climático. O cambio climático non só son as danas e os incendios, é a falta de auga, a sequedade. E, por tanto, eu creo que o Concello de Arteixo, o goberno local, deberá incrementar esta partida como lles pedimos no punto 2 e 3, aparte de solicitar o cese do actual concelleiro, evidentemente. E outra aseveración, a pulga nunca mata onde está. Pero, carai, non sei se viu as fotos de como deixa a xente, por exemplo, eh? E o areiro provocou verquidos durante meses, durante meses. Verquidos que proviñan do polígono de Sabón. Por tanto, o areeiro non será do Departamento exactamente de Medio Ambiente, pero sí que ten unha consecuencia clara de contaminación. Nada máis. Bueno, eu comparto as intervencións dos compañeiros da oposición e pola miña parte volvo reiterarme no que dixen antes. Un concello como o noso, con tantos frontes abertos referente á contaminación, pragas e demais, debe de ter unha implicación máis activa e resolutiva por parte dun departamento tan importante como é o de Medio Ambiente. Eu acepto que haxa botulismo, pragas de pulgas, como dixen antes, porque son cousas impredecibles, son cousas propias da natureza. Pero tamén é verdade que temos os ríos cargados de maleza, basura, e como non é competencia nosa, pois nada podemos facer. Temos vertidos coñecidos desembocando directamente nas praias que teñen bandeiras azuis e que os veciños e veciñas de Arteixo usan, podendo causar na súa saúde enfermidades graves, e tampouco é cousa nosa porque non lle queremos buscar unha solución para evitarnos problemas. Así que, con todo o que dixeron os demais e con todo o que expuxen eu anteriormente, considero que hai que tomar medidas e deixar de mirar para outro lado. E tamén considero que en departamentos tan importantes, que todos son importantes nas súas cuestións, pero un tan importante como, por exemplo, pode ser este, o de medio ambiente, hai que traballar e hai que facer plans que se podean levar a cabo, porque creo que temos os medios necesarios para poder levalos con un concello con un presuposto tan alto como o que temos, e eso, hai que traballar e levar a cabo as cousas para que non pasen este tipo de cousas. Non só hai que estar aí para cobrar e nada máis. Gracias. Sí, gracias. Primeiro pedirlle o informe ese que leu, se non lo podía facilitar á oposición. Dixo: "Vou ler un informe". Eso é unha das cuestións que máis nos preocupa, porque precisamente o que estamos dicindo aquí, que falta dirección política, e ao final o que se fai nunha contestación a este tipo de cuestións é ler un informe técnico dos traballadores de medio ambiente, porque non hai dirección política, non responde o Concello de Medio Ambiente, nin responden vostedes con palabras propias, remítense ao que lles dá un técnico de medio ambiente porque non hai dirección na xestión ambiental. E vostedes, que curiosamente antes se queixaban: "Non vamos tirar as gradas porque eso non o debemos facer, temos gasto de non sei canto do servicio de axuda a domicilio", vostede, en vez de xestionar as colonias felinas, vai a decidir externalizalo e pagarlle unha empresa privada para que o faga cos cartos de todo, como os decía vostede, cos cartos de todos. Cando hai outros concellos que teñen unhas experiencias moi boas, evidentemente en colaboración co servicio de lacería, que fai Servigal e o fai dunha forma, pois, eu creo que correcta, no cual pois, existen uns voluntarios que se implican e dentro do Concello se xestiona. Pero vostedes van a externalizalo porque vostedes non teñen capacidade para xestionar as cuestións se non é con cartos. E aproveitan a multitude de cartos, como digo moitas veces, que ten este Concello para externalizalo absolutamente todo. Eu non sei facer, unha empresa o fará. E vostedes deberían, eu creo que xestionar un departamento tan importante como é o Departamento Medioambiental. E incluso, algo máis aló, non mentir. Vostedes, na opinión, decían e negaban públicamente que houbera unha plaga de pulgas e que aparecieran aves mortas no río Bolaños. O negaban vostedes na opinión. Curiosamente, non lle. Ai, despois o que leu aí. Despois o que leu. Está moi ben que o señor alcalde siga dicindo que siga negando como unha plaga de pulgas e que apareceran aves mortas no río Bolaños. De verdade, isto é un auténtico. Despropósito. Creo que simplemente se contesta vostede solo. Se vostede sigue dicindo que non hubo a plaga de pulgas e que non apareceron aves mortas no río Bolaños, e que, por certo, aves mortas que si se sabía que se iba a cortar o riachuelo, igual se podía facer algo con elas, pero eso é unha xestión medioambiental que o señor Meledas non vai a facer. Bueno, yo ya sé por dónde van los tiros. Todos, mira, todos lo sabemos. Las colonias felinas. Y las colonias felinas, y probablemente demos una charla y que estén los técnicos de medio ambiente de este concello y que lo expliquen. Perdón, sí. Porque las colonias felinas, ¿sabe usted cuántas peticiones de dinero han hecho distintas entidades animalistas para que el concello diera dinero para que ellos gestionaran las colonias? ¿Cuántas peticiones de dinero, Dinero a ciertas entidades o asociaciones para que nosotros diéramos dinero y ellos controlan la colonia felina? Y esa es la solución. ¿A quién le damos el dinero? ¿A qué entidad? ¿A qué asociación? ¿A qué voluntario? ¿A quién? Es que no lo sabemos. Y usted ahora, que, oye, se arrima al sol que más le conviene, que no es mejor en ese sentido que esto, mediante una empresa, en un concurso público abierto, que lo gane y lo adjudique, y la empresa después ya contacte con los distintos. No, tenemos que ver ahora a quién le damos el dinero. Bien, hay una colonia felina en Pastoriza, hay una persona allí, es, ¿cuánto dinero quiere? Oye, ¿cuánto dinero hay que darle? ¿Cuánto cuesta? ¿Cuánto es la alimentación? ¿Cuántos gatos hay? Cuando se controle esa colonia felina y desaparezca, ¿ese dinero a dónde va? Es que sabemos perfectamente de lo que habla. Mire, usted lo dijo aquí, es cuando se refirió a la dirección técnica, a la dirección política. Mire, nosotros seguimos lo que nos dice el Departamento del Medio Ambiente. Y yo lo que quiero aquí públicamente es agradecer el trabajo que ha hecho el Departamento de Medio Ambiente, porque ha estado toda esta semana difundiendo los bulos y las mentiras que está haciendo la oposición, que está haciendo el Partido Socialista y que está haciendo mucha gente. Porque sí que negamos, no existe una plaga de pulgas, no la existe, no se fumigó, es que no se es falso, es que es totalmente falso, no se fumigó. Es que eso es difundir una mentira. Está prohibido fumigar, no se puede fumigar. La empresa que ha hecho la gestión, en este caso, y que se estuvo estudiando, no se ha fumigado nada. Sí que se ha detectado que hay una plaga de pulgas en dos casas privadas. En dos casas privadas hay una plaga de pulgas. En dos casas privadas, que la obligación legal de atacar ese foco de pulgas es del particular. Y que después lo voy a explicar porque tengo una pregunta y un ruego. No hay plaga de pulgas, es un bulo. Y es verdad que existen fotos. Y es más, una de las fotos y una de las personas que vino y fue a medio ambiente es la que vive al lado de la casa donde está el foco de pulgas. Y además esa persona sí que se ha comprometido ella a, en este caso, a actuar dentro de su propia vivienda, de su recinto público. Ahora, ¿nosotros somos los culpables de las fotos de pulgas de Colombia? No, somos culpables de las fotos de pulgas que han subido de manera interesada y creando una alarma social y muchas veces gente vinculada a determinados partidos de las fotos de pulgas de Indonesia. Somos nosotros culpables de que aparezcan fotos, somos nosotros culpables de que aparezcan fotos de patos muertos que no son de Arteixo. Es que han aparecido patos muertos que no son de Arteixo. Somos nosotros los culpables. Es decir, yo he llamado al consulado de Colombia y les he dicho, oye, vamos nosotros a actuar en el consulado de Colombia. Es que usted cree, de verdad, cree... Bueno, no digo ninguna verdad, está comprobado. A mí que alguien me demuestre que el Concello ha fumigado algún sitio, porque es mentira. Y lo podrá decir, mira, podrá convencer a mucha gente, podrá engañar a mucha gente, porque usted al final solo se arrima a donde ve que puede sacar rendimiento. Podrá engañar a mucha gente, con el tema. Porque mira, ni le interesan las pulgas, ni le interesan los patos, ni le interesan los gatos, no le interesa absolutamente. Lo único que le interesa es, en este caso, enmerdar. Oiga, pues será lo mismo que le pagan usted en el sindicato. ¿Qué quiere? ¿Que entremos en ese dinero? Pues será lo mismo que le paga su empresa por tenerlo liberado. Pero es que... No, yo es que aquí no hago nada. En este concello no haga nada. Yo las horas que hago, que a veces hay que replantearse, pues a lo mejor más de 12, 14 horas que haces trabajando aquí, es, sí, no, no es que dar pena o no, pero es la realidad. Y es más, mucha gente sabe la implicación en el trabajo que tengo yo y que tienen mis compañeros. No sé cuántas horas trabaja usted liberado en el sindicato. Claro, es que no sé el esfuerzo que hace. Pero yo no entré. Bueno. Sí, te corresponde dos. No, cierro yo, ¿eh? Ahora te corresponden tus 2 minutos. Ben. A ver. Vostede parece que leva gobernando 3 días aquí. Como que cando se fala das colonias felinas a quen lle damos? Pois haberá que licitar como calquera. Vostede. Perdón, estou falando eu. E digo que se non sabe cal é o procedimento administrativo despois de 15 anos aquí, mal vamos, eh? En fin. De todas maneiras, o que se lle pide aquí é que se incrementen as partidas de salubridade pública. Partida 3110, insisto, que son realmente escasas. E agardo que no orzamento do ano 26 se isto o vexamos unha realidade. Pero evidentemente que lle agradecemos ao Departamento de Medio Ambiente o seu traballo. Por eso, no punto 1, aparte de solicitar o cese do actual concelleiro, pedimos darlle a dirección política ao devandito departamento. Pedimos darlle a dirección política ao devandito departamento. Por iso, nós apostamos polos traballadores e traballadoras que poda ter o Departamento de Medio Ambiente e se ten máis, moito mellor. Porque Arteixo medra e medra non só en demografía e en economía, senón que debe medrar no cuidado medioambiental para que todos nós teñamos unha mellor calidade de vida e os nosos futuros arteixáns tamén. Nada máis. Eso, pues me alegro que en este caso el Bloque Nacionalista Galego concuerde que diciendo que la gestión de las colonias felinas debe hacerse según los procedimientos reglados. Lo vuelvo a decir, una licitación pública en la que se puedan presentar empresas especializadas y que después las empresas especializadas contacten con los alimentadores o contacten con quien tenga que contactar. Nosotros la máxima preocupación, por lo que en este caso estamos oyendo, es que no podemos dar dinero municipal sin ningún tipo de control a personas individuales y a entidades o asociaciones que llevan el control de los gatos. Eso no se puede hacer así. Eso tendrá que ser reglado de alguna manera. Es que si no, es que es una auténtica locura. Cuando nosotros, mire, este Concello invierte anualmente en políticas medioambientales, en partidas medioambientales, en la Concejalía de Medio Ambiente, en la Concejalía también de Servicios de Obra, aproximadamente 9.200.000 euros. No nos olvidemos del lixo, de la recogida del lixo, que también influye medioambientalmente. No nos olvidemos tampoco de la limpieza viaria. No nos olvidemos tampoco de tanto jardinería como parques. Invertimos 9.200.000. Esto supone el 36% del gasto corriente de este concello. No, es verdad, limpiar las calles no son programas medioambientales. No, los programas medioambientales son los que a ustedes les interesa o cuando les conviene. Existen contratos en vigor, hay un contrato de lacería en vigor y hay un contrato de plagas en vigor. Cuando acaben esos contratos, según el resultado de esos contratos, hablaremos si se necesita o no de dotarlos más. Pero son contratos en vigor existentes. Yo lo que no entiendo, o sí, es ahora el PSOE cuando manda una nota de prensa, hoy dice que estábamos hablando de una pequeña, pequeña plaga de pulgas. No, lo que estaba hablando del PSOE es que todo el paseo marítimo estaba infestado de pulgas. Que todo el paseo fluvial estaba infestado de pulgas. Sí, todo el paseo fluvial. Y eso lo decimos aquí, y eso lo decimos aquí. No había ni en el campo de fútbol, solo había localizada en dos viviendas particulares en la zona del Rañal. ¿Sí? Bueno, a ver, es verdad que suba las fotos que quiera, levante lo que quiera. Es mienta lo que quiera, engaña a la gente lo que quiera, engaña a los vecinos lo que quiera. De verdad, nosotros vamos a seguir trabajando dentro del ámbito. Y lo vuelvo a decir, trabajamos poco, sí, parecido a usted, básicamente. Desde aquí, públicamente, quiero agradecer a los trabajadores y funcionarios del Departamento de Medio Ambiente, que es extraordinaria la gente que hay, que lleva una semana desmintiendo todos los bulos que están mandando ciertos partidos de la oposición y ciertas personas, y lo que yo digo aquí y lo digo públicamente es que nunca más el Departamento de Medio Ambiente va a atender bulos o fakes. El que quiera contactar con el Departamento de Medio Ambiente y el que lo quiera hacer de manera correcta, vamos a decir así, verdadera y no mintiendo, de verdad, que dirija un correo a medio.ambiente@arteixo.org, que se identifique con su nombre, que deje su número de teléfono y que diga dónde hay el problema. Nunca más vamos a volver a atender todas las mentiras y fakes que están en este caso planteando diversos partidos de la oposición, creando una alarma social que no existe y engañando a mucha gente. Lo reafirmo, lo reafirmo. Pues yo que aparezcan quienes son los que suben las fotos en los servidores. Sí, no. Oye, si legalmente se puede saber quién está subiendo las fotos de Colombia a los servidores, yo me gustaría saberlo. Sí. Pero es que es real. Es que es real. Es que es real. Es que todo. El departamento lo sabe. El departamento. Ya no lo digo. Mira, la persona afectada. Sí. Las personas afectadas principalmente están en el entorno de las viviendas donde está el tema de las pulgas, que es mentira, no, si fueron al Departamento de Medio Ambiente. Los patos mueren por botulismo, es una enfermedad natural. Los patos mueren por botulismo. Los patos es una enfermedad natural porque el río está vacío. Pero el informe, pero vamos a ver. Nosotros es sistemáticamente, pero Dios mío, a ver, lo vuelvo a decir, es patos en el entorno del río sistemáticamente mueren todos los años. Si aún encima se da una situación, sí, yo no tengo ningún problema, 30, pero si Dios mío, no tengo ningún problema. Sí. Y usted se dedica a difundir news. Sí, usted se dedica a difundir fakes y news. Y usted se dedica a meter fotos falsas en el tema de las redes sociales. No. Me reafirmo y lo digo. Y lo que está haciendo es creando alarma social y mintiendo. Sí, todo lo que quiere, sí. No. Todo el mundo sabe lo que hace, en este caso, el Departamento de Medio Ambiente y todo el mundo conoce las mentiras y las fakes que difunden ustedes. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? ¿En contra? Punto noveno da orde do día, moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego sobre o incumprimento das mocións aprobadas en pleno. Bueno, o Pleno da Corporación Municipal é a máxima instancia representativa da vecinanza de Arteixo. Alí debátense e aproban propostas dirixidas a resolver as necesidades e inquedanzas da ciudadanía. Porén, vimos constatando unha moi preocupante tendencia do goberno municipal do PP a facer caso omiso co acordado e non executar ou a demorar de xeito indefinido a posta en marcha das mocións acordadas e aprobadas. Rogaría que mantivera silencio mentre se lee. Sí. Demorar de xeito indefinido a posta en marcha das mocións acordadas e aprobadas nesta máxima instancia representativa do Concello. Esta circunstancia conleva un grave menoscabo democrático, pois se desvirtúa o papel do Pleno como espacio de decisión política, ao tempo que se vulnera o principio de representación da vecinanza expresado a través dos seus representantes electos. O Grupo Municipal do BNG leva presentada neste mandato 46 mocións máis unha conxunta e a de hoxe cos demais partidos de oposición, sin contar aquelas outras que adquiriron a categoría de institucionais, que tamén houbo. De todas estas 34, foron aprobadas por o Pleno a maioría por unanimidade, cinco coa excepción do PP, que indicou que este sentido de voto ia dirixido que se aprobaran. Moitas destas mocións, malas eran aprobadas pola maioría do Pleno, non foron levadas á práctica ou non recibiron seguimento algún. Esta actitude non se evidencia unha falla de respeto institucional, sino que compromete o funcionamento democrático e transparente da Administración local. É obriga do Goberno municipal respetar e aplicar os acordos adoptados en pleno, sexan ou non da súa autoría, xa que estes teñen carácter vinculante e deben ser asumidos polo conxunto da corporación. Por estes motivos, o BNG propón ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar ao Goberno municipal a cumprir de maneira efectiva todas as mocións aprobadas polo Pleno da Corporación con independencia de quen as propoña. Segundo, solicitar que se publique trimestralmente na web municipal un informe detallado sobre o estado de execución das mocións aprobadas, especificando mocións aprobadas no período, estado de execución, executada, en proceso, pendente, rexeitada, e, por último, razóns motivadas no caso de non execución. E terceiro, reclamar que se establezca un procedimento interno de seguimento das mocións aprobadas, incluindo un calendario estimado de execución. Gracias. Bueno, esta moción é algo que fai uns meses eu trouxen a este pleno, non sei se como rogo ou como pregunta, non recordo, para recordarlle neste caso ao equipo de goberno e ao secretario tamén neste caso que as mocións aprobadas no pleno da corporación deben ser executadas, xa que se entende que todos e todas estamos de acordo que son necesidades que ten tanto a nosa veciñanza como o noso municipio e que teñen e consideramos e que temos e consideramos oportunas levalas a cabo. A resposta a isto foi que as xestións levan un transcurso de tempo, algo que entendemos e compartimos, xa que non se vai aprobar hoxe e mañán estar feito, pero que non entendemos é que se aproben mocións necesarias, construtivas e que mellorarían a calidade de vida dos veciños e veciñas de Arteixo e despois se archiven e queden metidas nun caixón do olvido. Este goberno, como ben di a moción, fai caso omiso ao acordado, gozando dunha maioría absoluta e dun abuso de poder que para eles todo o que digamos os demais ou é demagoxia ou é querer gañar votos. Estou totalmente de acordo e repito que así o manifestei fai uns meses e o volvo repetir que esta actitude por parte do goberno é unha falta de respeto institucional, compromete evidentemente o funcionamento democrático e a transparencia da administración. Gracias. Sí, eu evidentemente vamos a votar a favor da moción, pero eu creo que vivimos en ciencia ficción, compañeiro Raúl, en ciencia ficción. Mira, hoxe se aprobaron dúas mocións por abstención do Partido Popular. Ao mesmo tempo que se aprobaban, o alcalde decía aquí públicamente que non as iba a cumprir. O dixo aquí, o sea, as aprobamos, en teoría debíamos cumplilas, e o alcalde xa anunciou que non as iba a cumprir. Vostedes creen que o alcalde vai a cumplir algo? Incluso lles pode aprobar esta moción e incumplila, que igual o fai. O sea, nos leva tomando o pelo anos e anos e anos e anos, e seguimos cunha posición de... Las dos mociones que aprobamos no son competencias municipales. Tirar las gradas no lo va a hacer el Concello, que no es competencia municipal. Estou no meu turno de palabra, señor alcalde. No, pero usted también me ha interrumpido alguna vez. Sí, pues y el tema del servicio de asistencia a domicilio de la moción que presentaron no es competencia municipal, que está dirigida a la Xunta de Galicia. ¿Qué quiere que le diga? Ben, como decía, a moción que aprobamos con respecto ás gradas dice literalmente que no caso de non facelo a Xunta de Galicia o ten que facer o Concello. Vostede dixo que en ningún caso o faría. Polo tanto, vai incumplir a moción que vostede dixo que se aprobara neste pleno. Por qué? Por non votar en contra. E vostede o fai en numerosas ocasións, cas colonias felinas, que falamos aquí no ano 2022. Eu xa me canso. Podría traer aquí iniciativas a tutiplé de mocións incumplidas. Incluso pode pasar que nos presentemos unha moción Dicindo que se queren aulas de estudios, nos la voten en contra. E digan que somos malísimos, e 2 anos despois a presento BNG e dice: "É boísima", e a voten a favor. Por certo, a van a incumplir tamén. Isto é unha tomadura de pelo, e polo tanto, si vostede, que sí que é un fake, un político fake completamente, quere seguir tomándolle o pelo ao resto da oposición, a nós non. Ben, quizás a tomadura de pelo é de vostede, Martín Seco, e das seus compañeiros, porque en este caso, si vostedes queren que unha moción saxa aprobada, e precisamente hoxe aquí estivemos debatindo dúas, na que o BNG lle fai unha emenda e lle votan en contra, e nos estamos a dicir que collen outra emenda por parte nosa e a votan en contra, eso vostedes queren dicir que realmente para que saian adiante as mocións? Está de broma. E ao mesmo tempo nos está obrigando a que votemos, a que incumpramos a legalidade. O final iso é dicir que vamos en contra da lei. Vostede quere que votemos en contra da lei? Quero dicir, é que é contradictorio todo o que están a dicir vostedes. E logo, a maiores, cando a súa compañeira, o BNG, lle está a dicir que si suman, non, é que a moción é só nosa, non é de todos. Esa é a maneira de traballar que quere facer vostede, unilateralmente. Unilateralmente, pois mátense vostedes solos. Polo tanto, en este caso non podemos votar a favor de algo que non ten ningún sentido. E totalmente sigan vostedes o seguimento das mocións, as súas mocións, fagan vostedes seguimento das súas mocións, como di a súa concelleira, a nosa moción, pois fagan o seu seguimento, se realmente se cumple, se non se cumpre ou se se cumple. Realmente os veciños, o seguimento que fan das mocións é o disfrute cando son aprobadas e cando son realidades. Esa é a realidade das mocións. Vale, esa é a realidade. Que o Instituto Manuel Murguía trouxéramos aquí unha moción e negociáramos ca Consellería de Educación para que sexa unha reforma integral é unha realidade, porque os nosos alumnos neste curso escolar poderán disfrutar desa realidade. Esa é o seguimento das mocións. O resto é demagoxia, que é o que ustedes utilizan. Grazas. Sí. Bueno, para que non quede no aire, vou a ler as mocións que foron aprobadas aquí, pero lembrando que, como di a moción, moitas veces non sabemos se se cumpliron ou non, porque non temos información absoluta. Por eso a moción pide, e quizáis ese é o punto máis importante, que se publique na web e trimestralmente o estado de cumprimento das mocións, o que se fixo ou non se fixo. Moitas das mocións eran instar outras administracións, non? Que supoñemos que, bueno, depende da Secretaría e que se faría, pero tampouco o sabemos porque non se nos informou dese feito, non? Entonces, eu vou a ler mocións tendo en conta isto que acabo de decir. Cando se fala de instar, se supón que se instaría, non? Pero non sabemos. Por eso, quizáis, o importante da moción este no punto no que se di que se poña en conocimiento dos veciños e das veciñas en xeral o estado de cumplimento. E se alguna, porque alguna vez pode pasar, non hai forma de cumplila por algún problema, que se especifique cal é ese problema. E logo tamén unha comisión de seguimento, bueno, que podría ser hasta nos propio Xunta de Voceiros, na que se fora lendo ese informe e un pouco se debatira entre todos. Bueno, no 2023, en xullo, hubo unha moción para o nomeamento, estou falando das aprobadas e non de todas, para non estender. Moción para o nomeamento da Rúa María de Pita. En agosto, unha moción sobre a situación da Rúa María de Pita. De Rita, perdón. María de Rita. María de Rita. En agosto hubo unha moción sobre a situación das emerxencias en Galicia, que en un dos casos no que se insta a Xunta, que supoño que se faría. En outubro hai unha moción relativa á reivindicación do día 25 de novembro e a necesidade de impulsar compromisos económicos e orzamentarios para garantir a atención á violencia machista. Hai unha parte que é de instar a Xunta, pero alguna actuación teña que se comprometeu a facer o Concello. Outra moción de outubro era a moción sobre a Rúa Ferrol e a Rúa Betanzos, que se trataba de humanizar esa zona, non? En novembro, unha moción solicitando o incumprimento da iniciativa Xabarín, que era tamén de instar a Xunta, e tamén unha moción solicitando un axeitado financiamento das corporacións locais, que é de instar. En decembro, a moción sobre un axeitado financiamento das competencias desenvolvidas polas corporacións locais, era outra de instar, outra sobre o pobo palestino, que se votou como abstención por o PP e o PSOE, creo recordar, non o teño aquí. En 2024, en xaneiro, moción sobre o cumprimento das competencias de financiamento do Servicio de Atención ao Fogar, se falou dun estudio de a municipalización, de que se iba a hacer. Non temos constancia de que se fixera ese estudio, máis ben o contrario, de negación a elo, incluso a ocurrencia de dicirlle a Xunta que se encargara ela, cando todos sabemos que eso non vai a ser así, bueno, a decir que non. En febreiro, unha moción contra o acoso escolar no Concello de Arteixo, que se fixo a este respecto, outra máis de Gaza. En marzo, moción para o mantemento das seis, que se trata de estar, esta foi institucional, non? Moción para a creación dun parque canino en Arteixo, ainda non temos noticias de que se hubieran dado pasos a este respecto. En abril, moción para promover o autoconsumo eléctrico no Concello de Arteixo, non sabemos se se fixo algo, se deu algún paso. En xuño, moción para a demanda de infraestructuras logísticas para o Concello de Arteixo, que de instar. En xullo, moción para demandar a solución urxente dos problemas dos vertidos de agua fecais, que, bueno, aínda sigue, bueno, se arreglou a estrada, pero aínda non sabemos que vai a pasar este inverno, se vai haber outra vez vertidos ou non, a ver como está o tema, polo menos información de se se está traballando. En agosto, moción para a declaración do Concello de Arteixo como cidade amiga da lactación materna, que non sabemos nada a este respecto. En setembro, moción sobre a implantación de parques eólicos en liñas de evacuación, que era de instar. En outubro, unha moción sobre o 25N e outra moción sobre a residencia de maiores e centro de día. En novembro, unha moción relativa ao idioma propio de Galicia, non sabemos se se deu algún paso do cumprimento da moción. Outra moción para a mellora de xestión de residuos no Concello de Arteixo, importantísima, que tampouco sabemos nada ao respecto. E este ano, unha moción para a declaración de estación de usos como ben de interese cultural, que, bueno, que foi un pouco modificada e que se estudiou, bueno, non sabemos nada deste estudio sobre a posibilidade do que se podía facer. En febreiro, unha moción sobre a adecuación e mantemento do parque infantil á zona de Seixedo, que non sabemos nada ao respecto, se empezou a actuar aí. En marzo, moción para a creación dun centro de promoción e desenvolvemento da agricultura ecolóxica, que tampouco sabemos nada. En abril, moción a celebración do ano Castelao, que se pedía algunhas cousas que non sabemos como se se levaron a cabo, e moción para a promoción dos produtos de proximidade do Concello de Arteixo, tampouco sabemos se se cumpliu. En maio, moción sobre a problemática de contaminación, non sabemos nada. Moción para a creación de espacios de coworking, non sabemos nada. En xuño, moción para a denominación do CEIP como CEIP Castelao, do CEIP de Arteixo. Moción para a musealización dos restos arqueolóxicos do castro de Cociñadoiro. Bueno, isto era unha reclamación. E o último mes, remato, que xa é hora, moción sobre a rehabilitación e posta en valor e integración turística da Ponte dos Brozos, que entendemos que era cara ao futuro e que require unos pasos. Gracias. E o que se refire a esta moción e o que se pide aquí nela, e como dixen, isto mesmo o pedín eu porque creo que é o que corresponde facer, si me parece que é unha tomadura de pelo o que se fai con o noso traballo. Eu non sei a intención dos outros membros da oposición, sei a miña intención, e cando traio aquí cousas que non teñen por que ser concretamente mocións, poden ser rogos, preguntas ou mesmo comunicados para facerlle saber a vostedes cousas que se lle pasan por alto e que moitas veces nin tan sequera quedan gravadas, porque non é esa a intención. A intención miña vai ca mellor intención. Non pido nada para min, pido para mellorar o noso concello, pido para mellorar a calidade de vida de todos os veciños e veciñas que conformamos este concello. Creo que o que se aprobe neste pleno débese facer, senón simplemente si dá a impresión que vimos aquí a facer un papelón. E claro, vostedes xogan con isto e ca súa maioría. Non vai a ser que cando sean as eleccións se leven sorpresas inesperadas. Destacar, neste caso, que inda que teña as miñas diferencias co portavoz do PSOE, porque eles teñen a súa forma de facer política e eu teño a miña, neste caso estou totalmente de acordo con el. Paréceme pisar o traballo dos demais sin motivo ningún. Gracias. Gracias. Eu si sei aí, ou pretendo saber a intención de todos e cada un de nós. O que ven aquí ao Concello creo que é a traballar en positivo para a nosa cidadanía, ese é o principal interese. Evidentemente, o goberno ten que gobernar e a oposición ten que facer a oposición. E o goberno, cando non o fai ben, ten que recibir a crítica da oposición, e ten que recibir a fiscalización, e o goberno ten que vender o que fai ben, e ten que asumir o que fai mal. Isto é un xogo democrático. Ahora, esta tomadura de pelo, un nivel de comprensión lectora que non chega nin... Non quero ser malo. Para decir, as mocións que presento o noso grupo son nosas. Claro que son nosas. Son nosas, moción do Partido Socialista, propoñemos unha cousa, vos gusta, se aproba, é de todos. Si se aproba, é de todos. Eso é tal. O BNG presenta unha moción, nos gusta, sale por maioría, é de todos. Non sale, é do BNG. Eu presento unha iniciativa, vostede dice: "Mira, quero que lle poña roxo". "Non, a mí non me gusta con roxo, me gusta con amarillo". E si se aproba, é de todos. E vostedes acaban de aprobar que solicitemos a Consellería de Educación que derriba as grazas e senón que o vamos a facer nós. O dixeron aprobar vostedes, o teñen fácil. Votación, votos en contra do Partido Popular, votan en contra, caeu a moción. Por iso que lles digo que non van a cumprir, vostedes xogan con isto como se fora un parchís, o alcalde xoga, porque ademais é ele o que dá a orden de absolutamente todo, xoga a isto da democracia como se fora un parchís. Dice: "Aprobadelle as mocións ao BNG para decir que son constructivos e o PSOE son moi destructivos". Aunque logo non vamos a cumplir nada, xa o dixo aquí. É igual. Entonces, as mocións, que son unha mera declaración de intencións, non teñen unha obrigación legal, por desgracia, simplemente son unha declaración de intencións. Entón, o alcalde lle igual, porque todo é mentira, unha fake, como decía él, unha fake news, todo. Funciona así. Aprobadello, que máis dá? Que pase? Non vamos facer nada, se xa o dixo aquí. Entón, el mismo admite que é unha fake. Para el, as mocións son unha fake, para nós non, para nós son peticións lóxicas da ciudadanía. Ben, Raúl, o que presentas aquí pois ven sendo un pouco de libro, non? A hora de planificar, a hora da teoría, de marcar pois os obxectivos, ir facendo o seguimento, marcar o resultado, eso está moi ben. Pero aquí realmente pois estamos a outra cousa. Como ben dicía vostedes, acaba de facer, que está moi ben, está facendo política, quere poñer de manifesto as mocións que traen aquí e ten sentido, claro, por suposto, que non llas botamos abaixo. Vostede quere dar a coñecer as propostas que trae aquí o Pleno Municipal o BNG e nós as respetamos. E as que consideramos que suman as apoiamos. E que pasa? Cada unha delas, aquí, para poder aprobar o que vostede trae aquí, tendría que traelo moito máis definido e moito máis traballado. Porque aquí o cómodo é que o BNG traia unha moción de maneira xenérica, sin ningún tipo de plazo, nin calendario, nin detalles, nin obxectivos específicos no que lle poidamos decir si se cumpren ou non, e polo tanto, eso non se pode levar a cabo. É dicir, dice, 25 de novembro, compromiso económico, por exemplo. Se quere, traemos a moción aquí, vémola detalladamente e vemos se se pode executar en 3 meses. Ese seguimento teñen que facer vostedes. O de Castelao que comentaba do centro educativo, a trouxo fai uns meses, aínda non iniciou o curso escolar. Xa o sabe vostede, cando o señor alcalde teño o Consello Escolar, se comprometeu a indicarllo o centro educativo, se o aproban, pois xa vai a ser pública esa moción. E como eso, cando fala do rogo palestino, oxalá a moción que trouxo vostede aquí de Palestina poidéramos ca nosa moción arranxar a crise que está padecendo o pobo palestino. Polo tanto, seamos coherentes co que nos están dicindo aquí, que por suposto estamos a favor, pero hai cousas que de sentido común. E cando di, por exemplo, Noelia, un papelón, este é un papelón, estou de acordo dun papelón, un papelón tamén podo pensar eu, Noelia, cando vostede saca na prensa de que hai unha listaxe da Garda no comedor escolar de Galán creando unha alarma cando en realidade non era ningunha alarma porque os nenos entraron no comedor, ou como Martín Seco saca na prensa o que acabamos de falar agora da crise das aves, dos patos, das colonias felinas e demais que dramatizan e cando non é unha realidade. Por eso que o papelón, o que teñen é que traballar. O que teñen é que traballar e non traelo solo en papel. E non traelo solo en papel. Vale? Bueno, a min gustoume a intervención de Noelia porque nós presentamos as mocións todos, ¿no?, supoño, en sentido positivo, en sentido propositivo, en favor de toda a veciñanza. Por eso, aprobar as mocións é para levalas a cabo, porque senón, eso de brindes ao ceo, pois estará moi ben, pero estamos aquí para algo, e ese traballo, o sea, preparar unha moción, buscar información, falar con xente, eso é un traballo moi importante, que nós que non temos dedicación exclusiva, entonces o primeiro que pedimos é un respeto para ese traballo, e si que se vota que sí, es porque se entende que vai a ser beneficiosa para a veciñanza de Arteixo, porque notamos alguna carencia, o sea, alguna problemática na que hai que incidir, na que hai que traballar. As mocións non son de ninguén, aínda que en principio as presenta alguén. As mocións son de todos cando se aproban. Ahora, se non se aproban, pois sí, será de un partido que presentou unha moción e que non foi considerada. Por quen fora? Pola maioría, polo Partido Popular que tenga maioría, polo que sexa. Pero unha vez que se aproban, aínda que sexa con unha abstención do Partido Popular, é de todos. E todos temos que ser partícipe no seu cumplimiento, non? Entón, eu non entendo decir que a moción ten que ser moito máis traballada e con unos plazos cando está claramente aquí. Primeiro estar a que se executen o que se aproba, que é lógico. Segundo, é importante, e xa, o sea, o prazo é xa, publicar trimestralmente, hai que ler, trimestralmente, un informe detallado sobre o estado de cumprimento das mocións. O sea, a oposición, sí, podemos ir a preguntar, o sea, temos que ir a andar preguntando departamento por departamento que pasou con esa moción. Ou non é obrigado o Concello, o Goberno do Concello, publicalas na web, que pasou con elas, cal é o seu proceso, cal é o estado de execución, ou se non se pode, porque non se poda, non? E bueno, é que se me acabou o tempo. Pedir que todos los partidos de la oposición juntos presenten una moción para pedir la dimisión del concejal de Medio Ambiente es una propuesta en positivo. ¿Sí? Pues entonces no tenemos nada que decir. Es cuando, sobre todo, la mayor parte de esas afirmaciones y lo que ustedes están poniendo en esta moción son mentiras y noticias falsas. Lo digo yo, sí. Estoy en mi turno de intervención, claro. Entonces, aquí hay dos maneras de hacer, en este caso, la oposición. Hay gente que solo hace propuestas en negativo. También es verdad que hay partidos que solo lo saben hacer así. Y lo que quieren es, en este caso, sobre todo, cuanto peor, mejor para ellos. Y es la naturaleza que tienen. Lo llevan en el ADN. Es verdad que hay partidos que, en este caso, sí que hacen propuestas más en positivo, que es verdad que muchas veces carecen del trabajo y la elaboración que debería ser. Pero las circunstancias y las situaciones son las que nosotros tenemos que sobrellevarlo. Oiga, va a ser el partido totalmente de todo lo que va a venir, todo mal, todo mal, todo mal, pedir la dimisión del concejal de... Yo creo que pedirán la dimisión de todos los concejales en los próximos meses de todas las cosas, ¿no? Y otra cuestión es si se quiere llegar a un acuerdo o si realmente quieren o tienen interés que las mociones valgan para algo. Y lo dijo el portavoz del Partido Socialista. Oiga, ¿quiere usted trabajar en positivo por Arteixo? Lo que le pedíamos, solicitar e instar, en este caso a la Xunta de Galicia, que es su competencia, a derribar las gradas. Como eso no le convenía, porque lo que quiere decir es que el Concello de Arteixo no quiere derribar las gradas, pues no la va a cambiar. Esa es lo que lleva el ADN el Partido Socialista. Y lo que lleva el ADN el Partido Socialista todos estos años aquí en Arteixo, y lo que lleva el ADN el Partido Socialista y que todos los años va bajando de concejales. Es lo que hay. Y este tipo de políticas destructivas, políticas, porque mira, las mentiras en redes sociales no se las compra la mayor parte de los vecinos de Arteixo. Las medidas... Aquí no miente nadie. Para decir que hay una mentira tienes que probar la mentira. Y busca mis redes sociales a ver si tengo alguna mentira. Una sola, ¿eh? Una sola mentira en redes sociales, un solo fake. Vale. Uno solo, ¿eh? Vale. Hay que ser sinvergüenza para acusar Sí. de mentir sin tener razón. Mentira usted. Esa cara de odio, es afectado ahí. Sí. Yo no estoy insultando a los demás. Yo estoy trasladando mi opinión y mi parecer. Y dice una cosa muy grave. Sí. Es que nosotros tratamos de que le vaya mal a la gente. Y Sí, eso sí, es sí, muy sí. grave. Sí, lo firmo. Porque luego cualquier Sí. ciudadano puede acudir, ya se lo dije en más de una ocasión, y ser agresivo con nosotros por ese tipo de afirmaciones. Y también lo puede ser agresiva con nosotros. No, que va, que va, que va. Las cosas por mal de la gente. Bien. No, no es verdad que cuando reiteradamente se meten noticias falsas en redes, no creas que nos vienen a nosotros a decir, bueno, nos dicen alabanzas, ¿eh? Cuando nos dicen alabanzas, ¿eh? Cuando muchas de las mentiras que difunden, muchas de las noticias que difunden, es, no todo, la verdad que la mayor parte de los vecinos de Arteixo no participan en esta vorágine de, oye, de estar enredando redes sociales y estar sobre todo retroalimentándose de una noticia, porque al final la verdad sale a la luz. La verdad sale a la luz y cuando se publica una foto de pulgas de Colombia, pues hay alguien que lo mira y dice, mira, es que esto no es de aquí. O cuando hay... Ah, perdón, sí. Yo, es que me interrumpió, si yo estaba tranquilamente con el tema de la moción vuestra, sin pedir, te lo vuelvo a decir. Yo lo vuelvo a decir. Para atacar sistemáticamente siempre a la misma persona, y al mismo grupo, siempre. Sí. Con mentiras. Sí. Bueno, continuamos. Oye, pues Alberto, en este caso, defendió y se metió con Xurxo. Eso le pareció mal, lo hablamos y tal. ¿Qué pasa? Es aquí que no se le puede decir nada, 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 absolutamente nada. Ni faltar a la verdad ni decir verdades como dicen ustedes. Ustedes trajeron a este pleno dos cuestiones. El Partido Socialista votó a favor de las dos, curiosamente. Pero venimos en plan destructivo. No solo eso, sino que le llevó la contraria a otro partido de la oposición porque tenían razón ustedes. La cosa que tal. Porque Vale. nosotros actuamos con criterio. Y les guste o no les guste es nuestro. A ver, usted dijo públicamente aquí que el Concello había fumigado. Y esto es una falsedad. Y es más, usted seguramente subirá a sus redes sociales que el Concello ha fumigado. Y eso es una falsedad. Y esa es la manera que tiene usted de actuar siempre. Y además va a actuar siempre donde ve que haya un sitio donde pueda sacar. Es decir, usted busca... No, hombre, usted busca petróleo. El Concello ha actuado. No negamos la realidad, no negamos la realidad. No, claro. Martín, mira, Martín, Víctor a lo mejor no tiene la capacidad dialéctica que tiene tú, pero Víctor es muchísima mejor persona que usted, y es una persona que realmente es, y sí que es, los vecinos, muchos vecinos agradecen el trabajo que hacen, y lo vuelvo a decir, y es una persona que yo defiendo, y lo vuelvo a decir, y Víctor no hablará como usted, pero es 1000 veces mejor persona de lo que es usted. No, que usted, Martín, aquí todo el mundo gatos. No, usted lo que dice, o lo que no, además no lo dice a la cara. Ya, hombre, usted no tiene nada en contra de nadie, hombre. Usted lo que es, en las redes sociales sí que tienen en contra de todos. En las redes sociales sí, no hace política. Usted lo que hace, de verdad, es mentir y calumniar, mentir. Bueno, es decir, usted hace política, de verdad, usted hace política, es que lo lleva en su ADN, pero es que, de verdad, Martín, llevo desde el 2011 en el Concello, sí, y antes trabajaba de mi profesión, y cuando no esté aquí, volveré a trabajar. ¿Cuántos años lleva usted sin pegar palo en la refinería en el sindicato? ¿Cuántos años lleva? ¿Cuántos años lleva? Yo llevo 14 años, llevo 14 años trabajando en este concello, mejor o peor, pero dejándole horas y dedicación. ¿Cuántos años lleva usted liberado en el sindicato? ¿Cuántos años? Dios mío, no compare lo que es el Eu trabajo. Creo que deberíamos seguir e non andar en problemas personales. No, Martín, todo el mundo sabe lo que hace en el sindicato. Martín, todo el mundo sabe lo que hace usted en el sindicato. A ver, Venga, vamos a seguir os problemas persoais os debate Terminamos. Noutro lado. Terminamos, vale. Sí. Si yo es eso, tengo calma, tranquilidad, vuelvo a decir, me da igual lo que nos digan, sí. Yo, pero Dios mío, si lleva usted sacando que me dedico profesionalmente el sueldo, ¿qué quiere que le haga? Sí, hombre. No se preocupe, de verdad que yo tengo mucho aguante, ya tengo mucha paciencia, no tengo ningún problema. Pero, a ver, y usted es mala persona, y yo se lo digo a la cara también. Claro, mi familia, y mi familia, joder, que mi familia no tiene nada que ver. Sí, hay que quitar, ¿eh? Sí. Nada, enrede también con la familia, pero bueno, es lo que hay. Pero ha empezado usted, Martín, es que lo vuelvo a decir, no hay ningún problema. No es verdad. Non temos por que aguantar as súas liortas, os Vamos dos a dous. gustarnos al rojo. As dos dous, estamos no Vamos a pleno. gustarnos rojo. Bueno, es la última intervención antes de proceder a la votación, ¿vale? Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? ¿En contra? Bueno. Non hai asuntos de urxencia, así que iniciamos a parte de control. Dando conta dos decretos 2130 ata o 2324/2025, así como das actas da Xunta de Goberno Local correspondentes ás sesións ordinarias celebradas os días 10 de xullo, 28 de xullo e 7 de agosto de 2025. E a continuación, rogos e preguntas. Perdón, que non me abría isto. Primeira pregunta ao Pleno. Estado no que se atopa o río do Seixedo. Varios veciños e veciñas nos fan coñecedores da situación no que se atopa o río do Seixedo. Pódese apreciar lixo no río, maleza abundante e moitas troitas mortas, dándose a posibilidade de que a auga este contaminada e isto estea a provocar a morte das especies que habitan no río. Preguntamos, ten constancia o equipo de goberno desta situación? En caso de ser coñecedores da situación na que se atopa o río Seixedo, que medidas teñen pensado adoitar? Segunda pregunta, situación actual do Servizo de Axuda no Fogar no noso Concello. Tendo en conta que a día de hoxe o Servizo de Axuda no Fogar no noso Concello é unha prestación que ofrece un conxunto de atencións a persoas e familias con dificultades para realizar actividades da vida diaria, permitíndolles permanecer no seu fogar e que dito servizo está xestionado polo goberno local e levado a cabo por dúas empresas externas que eles mesmos contratan e que agora, por diversos motivos, estas empresas encargadas do servicio non compren adecuadamente co establecido e nas últimas semanas estes servicios se viron interrompidos afectando a vida diaria dos usuarios e prexudicando tamén as familias dos mesmos, preguntamos en que situación nos atopamos con respecto ás empresas que a día de hoxe se encargan de realizar este servizo? Están os usuarios debidamente atendidos e sin a incerteza de se un día dispoñen do servicio e outro non? Que solución ten pensado o grupo de goberno a corto plazo para resolver as carencias dun servicio tan importante e necesario como é o SAF? Rogo, parque infantil e área de máquinas biosaudables en Barrio Novo, a Maceira. Debido a varias peticións recibidas por parte dos veciños e veciñas que fan uso do parque infantil e da área de máquinas biosaudables de Barrio Novo a Maceira, por mor da situación na que se atopan algunha das cousas que pertencen tanto ao parque como á área das máquinas, rogamos que se proceda a reparar ou sustituir tanto os xogos como as máquinas biosaudables que non se atopan nas condicións adecuadas e que se repare tamén o areneiro que se atopa na área das máquinas biosaudables. Gracias. Sí, vaga de lumes. Desgraciadamente o noso país está a sufrir unha espantosa vaga de lumes que enche de preocupación e tristeza a todos e a todas as galegas. Polo de agora, afortunadamente, non está afectando o noso concello, pero todas e todos preguntámonos que pasaría aquí se se dera o caso. Por iso preguntamos cal é o grado de execución do Plan Municipal para a Prevención de Incendios Forestais aprobado en xaneiro de 2024. Con que efectivos contaría o Concello para neutralizar posibles lumes? Estáse cumprindo os prazos previstos para as rozas? Están os particulares cumprindo coa súa obriga de manter limpas as súas parcelas? Por último, como vai o traslado do parque de bombeiros a Morás? A segunda pregunta é respecto á xestión de biomasa. Aprobado o expediente Servicio de Xestión da Biomasa en parcelas municipais e faixas secundarias para os seguintes 2 anos, con non máis de posibles prórrogas, cunha modificación calculada ao 20%, dando un total de 706.000 e pico euros, xorden algunhas dúbidas ao respecto. Por eso preguntamos en que consiste esta xestión, si esta simplemente de corta e roza, que se vai a facer con material resultante. Se a resposta é deixar no sitio, non pensa o goberno do Concello que iso supón un enorme perigo en caso de lumes tanto para a súa provocación como para a propagación? E a terceira pregunta é sobre a piscina municipal. Trasladan os usuarios da piscina municipal de Arteixo, do centro, que despois do peche preceptivo do mes de verán, durante a semana de festas, para o seu mantemento, hai determinados servicios que siguen sin poder utilizarse, como algún vaso e a zona de spa. Por iso preguntamos se é coñecedor o goberno do Concello desta circunstancia, cales son os motivos para a non disposición destes servicios. Vaise solucionar? Ben, pasamos agora aos rogos do Grupo Municipal do BNG. En Oseiro, na zona do cemiterio, na rúa Froxel, existe unha circulación de dobre sentido cunha vía moi estreita que dificulta enormemente o paso dos vehículos, non digamos dos peóns que circulan en grande número pola zona cun grave perigo para a súa integridade. Por iso rogamos que se habilite unha solución circulatoria que evite o problema e permita o paso seguro de vehículos e, sobre todo, de peóns. O siguiente rogo, visto o decreto de aprobación da primeira certificación do proxecto Londra, rogamos que se nos indique en que consiste esa primeira certificación e a que zonas afecta. E, por último, o terceiro rogo, visto que hai un reformado da área recreativa de Chamín que quedara no seu día pendente e sen executar por desistimento da empresa adxudicataria, rogamos que se nos informe sobre o contido desta nova redacción técnica, prazos e demais, e si varía sustancialmente da anterior. Así mesmo rogamos se nos facilite copia da mesma. Grazas. Sí, nós presentamos tres rogos e tres preguntas. Un rogo é a continuación do que xa presentamos o mes pasado co tema de reforzar a limpieza de fincas. Daquela non había os incendios que hai a día de hoxe, pero bueno, ahora o que pedimos é que se extremen as medidas para evitar lumes forestais, como, bueno, todos podemos observar co tema de tiro de fogos artificiais, barbacoas e outro tipo de cuestións que na situación na que estamos a vivir pois pode ser que en algún momento haxa que paralizar. E tamén que se faga un estudio que creo que sería interesante, tanto sexa dende aquí como da Xunta de Galicia, de por que esa reiteración de fogos na parroquia de Pastoriza, porque nos últimos anos a verdade é que hai como unha reiteración nesa zona e sería bo saber por que sucede. Logo tamén presentamos un rogo con relación á falta de médicos no centro de saúde de Arteixo. Tanto é así que en Villarrodís hubo días que non hubo nin un só médico de cabecera, nin un solo. Calquera de vos que colla ahora mismo a aplicación do Sergas pode intentar pedir vez no calquera centro de saúde de Arteixo, atopará que lle dicen non hai citas programadas, non hai capacidade máis que en algún caso pequeno. Estamos sin médicos e sería bon que o goberno local lle exixise á Xunta de Galicia que cubrise as plazas de médicos que están sin cubrir. Logo, con relación a, que xa falamos bastante, con relación á morte de aves e de informar con relación á aparición de pragas, nos pedíamos neste rogo precisamente que se fixera un informe sobre, ou se lle pedira ese informe á Xunta de Galicia sobre a morte de aves no contorno do paseo fluvial e tamén que no caso de que se dera algún tipo de plaga, como que nós sostemos que houbo no mes de agosto con respecto ás pulgas, pois que nese caso o Concello utilice as fórmulas que ten a súa disposición para informar a toda a poboación do que está a suceder. Logo, as tres preguntas que presentamos, unha é sobre a situación do servicio de axuda a domicilio en Arteixo, porque outro día o debate foi un auténtico caos, cunha serie de afirmacións que se van completamente á realidade e algunhas cuestións que son incoherentes e que nos gustaría preguntar, non? Porque aquí se dixeron cousas sobre as traballadoras, sobre o Partido Socialista, todos somos culpables da situación, pero o que non se dixo é se vai actuar dentro do Concello con algún expediente disciplinario a empresa por incumplir o servicio. De eso non se falou. Pero supoño que se lle abrimos un expediente disciplinario á empresa do sur por unha pequena cuestión, no norte que hubo continuas infraccións do prego, pois, nos gustaría saber si se van a facer ese expediente. Nos gustaría saber, porque aquí se afirmou que non tienen que ter dúas coordinadoras na zona norte, e a nos por ratio non salen dúas coordinadoras, porque se dixo eso. E logo, unha afirmación do alcalde nese momento de delirio que dixo que lle iba a pedir a Xunta de Galicia, o anunciou, os medios de comunicación o así o puxeron, que iba a solicitar a Xunta de Galicia que xestionase ela directamente o SAF. Entón, nos gustaría preguntarlle como o vai a facer, si xa ten a base xurídica para facelo, porque creo que os concellos son os que xestionan o SAF por lei, non sei, a competencia da Xunta, pero tal, igual simplemente foi eses delirios que lle dan a vostede. Con respecto a Sumarte, tamén queremos preguntar pola situación de Sumarte. Hoxe tuvemos a Junta General, creemos que se está xestionando moi mal o tema de persoal dos servicios, creo que se deberá pois facer un esforzo por sentarse con eles e buscar solucións aos problemas que ten no persoal, pero toda esta cuestión de asistir dende Sumarte ao Concello sin ter moita base legal que ahora se corrixe, pasar o servicio de recollida do lixo a dous trozos, unha parte o fai o persoal do Concello e outra parte a vai a facer Sumarte, e todo sin unha explicación previa nos parece que explica pois o tema caótico que está a vivir ahora o tema de persoal no Concello. Por lo tanto, nós o que desexamos preguntar é cal é o futuro do servicio de recollida do lixo e cales son as medidas tomadas polo Goberno para solucionar os problemas de persoal de dito servicio e tamén o de Sumarte, porque a vostede non lle parece grave ter unha falta grave na Inspección de Traballo moi grave, detectada como moi grave, pero pode ser moi grave, pero se volven a detectala pode ser peor. E os 1.500 euros non os paga vostede, que os pagan os cidadáns de Arteixo. E logo tamén queríamos preguntar si, que algo sí que nos pregunta moito a xente de Meicende despois de toda a movilización que hubo con respecto a eliminar o punto de venta do número 33 da Rúa Touriñana, co cual estamos de acordo, pois hai moita xente que se pregunta si se vai ou se vai a propoñer algún tipo de intervención ali para utilizar ese solar, xa sei que evidentemente non é tan doado facelo así directamente, pero me refiro, si igual se ten pensado pois poder facer algo ali para non deixar simplemente un solar vacío. E logo sí que nos gustaría tamén comunicar, porque creo que tamén é unha cuestión que está tamén na rúa en Meicende, eu mesmo me cerciorei de ir hasta ali para ver que era unha realidade que está aparecendo un punto de consumo de drogas xusto ao lado do estudio de arquitectura que é frente ao Bardeza, o estudio de arquitectura que vostede rexentou, ali nese callejón logo hai unha vivenda que deberon abrir, non, deberon non, abrir unha ventana e ten unha escaleira e está entrando xente ali con xeringuillas e toda esa zona está aparecendo pois chea de xeringuillas tal, e si teñen pensado vostedes facer algo ali para que, igual que se pasou na rúa Touriñana 33, para deixar que haxa este tipo de cuestións que escandalizan a xente, que son un risco para a salubridade da xente e que evidentemente pois nos comunican a cidadanía. Perdonar que alguna de las preguntas va a ser una respuesta muy larga, no por nosotros, sino porque es verdad que se ha recabado, en este caso, el trabajo y el esfuerzo de lo que es el Departamento de Medio Ambiente, ¿no? Mira, en el tema de, creo que era el tema de, bueno, las aves y las plagas del Partido Socialista, ¿no? Sí que el Departamento de Medio Ambiente nos traslada lo siguiente, ¿no? Sobre el tema de la plaga de pulgas. Durante la última semana de julio, el Departamento de Medio Ambiente ha recibido diversos avisos relacionados con la presencia de pulgas. Principalmente los avisos son de vecinos de la zona del Rañal. Vecinos de la zona del Rañal. Y también, pues, de esos vecinos que andan por el camino municipal, creo que lo puedo decir, el 1VIA00, el camino que va de lo que es el bombeo del Rañal hacia lo que es la entrada del Rañal. Un camino que, bueno, que transcurre de manera que además hay varios litigios y es más, hay litigios, fue donde alguna vez preguntasteis por qué no se dejaba hacer el saneamiento, pues el mismo problema del saneamiento. Pues se está reproduciendo ahora el mismo problema con el tema de la aparición de pulgas en propiedad privada. El mismo problema. El mismo problema, el mismo enfrentamiento vecinal, lo mismo, ¿no? Entonces, posteriormente, se dispuso, que esto sí que lo traslada, de información secundaria procedente de distintos informantes, quienes a su vez recopulaban datos difundidos en redes sociales. En dichos reportes se indicaba que la presencia de pulgas no se limitaba al área inicial, sino que podía haberse extendido progresivamente por todo el paseo fluvial. En este contexto, ¿no?, resulta relevante considerar que la dinámica de la actuación, en este caso de las pulgas, estas se dispersan siempre a partir de un foco inicial. Hay que buscar el foco inicial, ¿no?, relacionado muchas veces con la presencia, en este caso, de animales hospedantes, ¿no?, como pueden ser las aves, el ganado, creo que hay conejos, hay alguna que es donde aparece, ya que se tratan de parásitos externos que se alimentan de la sangre de otros seres vivos, de los cuales dependen para sobrevivir, ¿no? La distancia de propagación está vinculada a la zona de influencia de los animales y a su interacción con factores ambientales como puede ser el viento. Su incidencia tiende a incrementarse en épocas cálidas y húmedas, mientras que la disminución de las temperaturas y la lluvia continúa contribuyendo a reducirla de forma significativa, llegando incluso a eliminar el problema. Medio Ambiente nunca detectó en el paseo fluvial que hubiera un problema de plaga de pulgas. Esto no lo digo yo, no miente el alcalde, esto lo dice el técnico de medio ambiente y los compañeros y funcionarios de los técnicos de medio ambiente. Y si quieren, llámele a ellos mentirosos. Pero esto lo dice el técnico de medio ambiente de este concello, el vigilante medioambiental y el técnico educador medioambiental. En atención a esta información, el personal de este departamento, es verdad que estuvieron de manera reiterada inspeccionando el paseo. Si van atendiendo a noticias fakes, pues tienen que dejar de atender otros trabajos. Es que esto es muy importante y trasladárselo, en este caso a los vecinos, de verdad, si quieren, en este caso, ayudar al Concello de Arteixo, si quieren pues dar una noticia que sea, lo dije anteriormente, medio.ambiente@arteixo.org. Llaman, se identifican, le dan el número de teléfono y le dicen dónde hay la incidencia. Lo que no podemos hacer es estar mandando al personal municipal reiteradamente a buscar, en este caso, una fake, una falsedad de una plaga que no existe y que está corroborada por los técnicos de medio ambiente del Concello. En atención a esta información, el personal del departamento realizó varias inspecciones por el paseo fluvial, sin detectarse indicios de una plaga. Paralelamente, la empresa adjudicataria del Servicio de Control de Plagas, tras su análisis, confirmó la presencia de pulgas en donde se decía, en un ámbito de dos viviendas privadas y en el camino municipal que da frente a esas viviendas, en la zona del Rañal. Es donde detectó. Es importante destacar que la presencia de pulgas en ese camino no indica que este sea el foco original de la infestación. Estas plagas se dispersan entre un foco primario generalmente asociado a la presencia de animales hospedadores, que es en este caso lo que ha detectado Medio Ambiente. Hay una vivienda particular que tiene, pues, un recinto donde congrega animales, que es lo que hace que en este caso, pues, haya o aparezca ahí el tema de las pulgas, ¿no? Y factores como el, bueno, que hace que muchas veces factores ambientales, la lluvia, el viento, hace que se pueda en este caso, pues, propagar, ¿no? Por tanto, la aparición de pulgas en el camino refleja la proximidad de un foco activo y no constituye en sí mismo el origen del problema. Por ello, las investigaciones se extendieron de manera sistemática a lo largo de toda la zona y en días sucesivos con el objetivo prioritario de identificar el foco primario. Esta es la manera de trabajar, no trabajar en redes sociales, no trabajar con fakes, no trabajar con mentiras, es trabajar in situ y buscar el foco primario, que así lo ha hecho en este caso el Departamento de Medio Ambiente y el concejal de Medio Ambiente. Según la información recopilada mediante entrevistas, estructuras de consultas directas a los residentes, los datos sugieren que la concentración del problema se encuentra en las dependencias de la vivienda ubicada en el Rañal. No podemos decir la dirección. Y en propiedades adyacentes. En la parte trasera de estas viviendas se ubican instalaciones dedicadas a la cría de animales, principalmente gallinas y conejos, lo que constituye un ambiente propicio para el mantenimiento y proliferación de plaga, al ofrecer hospedadores constantes y condiciones favorables para su ciclo biológico. ¿Cómo hacen la valoración del control? En este sentido, desde Medio Ambiente contemplan lo siguiente. En propiedad privada, lo digo y lo reitero, en propiedad privada, los primeros responsables de actuar son los propios propietarios. En propiedad privada tienen que actuar los propietarios. En espacios públicos, ahí sí que conviene, la intervención correspondería a la Administración. En caso de emergencia sanitaria, es el Concello quien puede actuar también en el ámbito privado si no toma las medidas, en este caso, el dueño de la vivienda. La empresa también del control de plagas informó que, claro, que esto de decir que se va a fumigar está muy bien, pero no saben el daño medioambiental que pueden hacer. Fumigar es el último extremo, la última solución, la que no se... Porque fumigar, y así lo dice, es altamente nocivo. Y en Arteixo, el Concello no ha fumigado. No ha fumigado. En caso de que se limitase el tratamiento únicamente al vial público, es importante señalar que su eficacia sería relativa y la incidencia sería recurrente al cabo del tiempo, porque no de nada vale que el Concello actúe en el camino municipal si no se actúa en el foco primario, si no se actúa en la propiedad privada. Y tiene que ser así. Plan de actuación y manejo integrado, ¿no? Una vez recopilada y analizada toda la información disponible, se ha definido el siguiente plan de actuación con el fin de controlar y erradicarla, en este caso, el foco, ¿no? Primero, requerimiento a los propietarios de viviendas potencialmente afectadas. A día de hoy están notificados. Es verdad que hubo una gran dificultad para notificar a una de las viviendas afectadas, que es donde está también el foco primario. Una gran dificultad. Y es verdad que en este caso, pues la vivienda colindante sí que ha cedido, se ha puesto en contacto también con la empresa que hace el control de plagas de Arteixo, se ha procedido a actuar. La segunda vivienda, donde está el foco, a día de hoy no tenemos garantizado que los propietarios de esa propiedad privada actúen. Si no actúan, el Concello tendrá que ir de manera subsidiaria y con el correspondiente expediente, solicitud de orden judicial para poder entrar. Lo que sería fácil de resolver con buena voluntad, en este caso, de dos viviendas afectadas, donde una sí que va a proceder a actuar y la otra que... Y es la vivienda donde se va a actuar, donde los propietarios sí que van a actuar, es donde están las principales fotografías y el principal picadura que se hizo en este entorno. Pero ¿cuál era el problema? El problema no era del Concello, el problema era del vecino de al lado que tiene pues, una zona infestada de pulgas. Esta es la plaga de Moisés. Esta es la gran plaga, la plaga de Moisés, ¿no? El tema que, Dios mío, yo creo que aparecieron pulgas en 90% de todos los paseos y todas las zonas del Concello de Arteixo. Esta es la gran plaga, ¿eh? La gran plaga. No lo digo yo, ¿eh? A mí puede llamar mentiroso. Atrévase a llamar mentiroso al técnico de medio ambiente. Atrévase. Os dous, sí, atrévanse, sí. Entonces, claro, esto requiere todavía más problemática, todavía, ¿no? Porque, de acuerdo con la Ley 8 del 2008 de Salubridad Pública, ¿no? Se comunica a los propietarios de las viviendas que podrían constituir focos de origen, en este caso de las pulgas, lo siguiente. En caso de detectarse la presencia de pulgas en sus dependencias, deberán adoptar sin demora las medidas necesarias de limpieza, desinfección, desinsectación y control sanitario de los animales que allí se encuentren, recurriendo, si fuese preciso, a servicios veterinarios y a empresas de control de plagas especializadas. No vale solo, a lo mejor, con fumigar. Hay que ver qué pasa en este caso con los animales que tiene él ahí. Con los conejos, con las gallinas, porque el foco está ahí, ¿eh? Si se constata de manera fehaciente que el foco de la plaga procede de alguna de estas propiedades y no han ejecutado las medidas de control pertinentes, nosotros tendremos que iniciar el correspondiente expediente sancionador, así como las actuaciones de ejecución subsidiaria necesarias, repercutiendo posteriormente los costes a los propietarios responsables. Lo que se soluciona enseguida, lo que se soluciona con sentido común, lo que una de las viviendas afectadas quiere hacer ya inmediatamente, encontramos una situación más complicada en otra de las viviendas, ¿no? Finalmente, si algún propietario se niega la asistencia o actuar en su vivienda, deberá desestimar el presente requerimiento. No obstante, si persisten los indicios objetivos, al final el Concello puede actuar de manera subsidiaria con el correspondiente expediente. Claro, una vez comprobado y tratado toda esta situación, una vez eliminados los posibles focos primarios de las propiedades privadas, se tiene que controlar la presencia, en este caso, pues sobre todo en ese vial público que está allí en el entorno del Rañal. Y en caso de detectarse la presencia residual de pulgas, se aplicarán los tratamientos complementarios necesitados para garantizar la erradicación y, en este caso, pues la problemática existente. Pero en caso de que después de actuar en el foco primario, ¿no? Vinculación con la aparición de roedores, que pregunta también aquí el Partido Socialista. De las investigaciones realizadas no se puede constatar una relación directa de la aparición localizada de pulgas en el punto concreto del territorio y la existencia de un foco originado por una proliferación masiva de roedores en otras muchas parrocas o lugares que se han señalado esta moción. Dicha vinculación no está aprobada, por lo que no puede darse ni cierta ni existen evidencias de un incremento anómalo de la población de roedores en el término municipal. Conviene subrayar que cualquier intento de establecer una relación sin respaldo técnico o científico puede interpretarse como tendencioso y generar una alarma social innecesaria, alejándose de un análisis riguroso y objetivo de la situación. No lo digo yo, no lo dice el concejal de Medio Ambiente, lo dice el técnico municipal de Medio Ambiente. En este contexto, conviene destacar que el Ayuntamiento desarrolla de una manera continua una acción preventiva a través de un contrato de plagas, cuyo objeto es la prestación del servicio de desinfección, desinsectación y derratización en las zonas de dominio público, dependencias y locales y solares de titularidad municipal, así como aquellos espacios que requieran intervención urgente o subsidiaria. Este servicio incluye la elaboración e implementación de un plan integral de control de plagas, entendido como una estrategia para mantener las poblaciones de especies potencialmente nocivas por debajo de los umbrales de tolerancia, priorizando el uso de medidas de protección ambiental y reduciendo al mínimo la aplicación de biocidas. La presencia puntual de roedores en determinadas zonas no implica necesariamente la existencia de una plaga, ya que desde el punto de vista ecológico su presencia en pequeñas densidades se considera normal. En la actualidad, la población de roedores en el municipio se encuentra por debajo del umbral que puede considerarse perjudicial para la salud pública, aunque culturalmente su avistamiento puede generar rechazo. Es importante señalar que los roedores cumplen una función ecológica y además contribuyen al correcto mantenimiento de la red de pluviales y alcantarillado. En los casos que se observen ejemplares en superficie, su presencia suele estar asociada también con la disponibilidad puntual de alimento. Ojo, ojo, mucho cuidado con el alimento que se está dejando en muchos sitios, ¿no? Esto, y así lo traslada a Medio Ambiente, pues mira, ayer, alarma por una plaga de cucarachas en el barrio sindical de Teis, Vigo. Cangas actúa contra la plaga de ratas y cucarachas en el centro urbano, Cangas. Guerra contra las ratas en Brigo, que precisa 41.000 actuaciones del Concello al año. Las ratas de la calle Galera, el vídeo viral del fin, por lo menos aquí hay un vídeo real en la calle Galera, ¿eh? ¿Sí? Las ratas de la calle Galera es... se vuelve también en la calle, corriendo por una calle, decenas de ratas. Malestar vecinal en San Andrés, en La Coruña, con la presencia de ratas en dos edificios abandonados. Culleredo duplica su gasto en reparación de cables eléctricos por la acción de roedores. Las ratas invaden la calle de la de Amuro. Arcoíris denuncia que las ratas invaden Méndez Núñez. Preocupación entre los vecinos de Elviña por la presencia de ratas en su jardín. Luego aparece una rata muerta en la plaza. Aparece una rata muerta en la plaza de Lugo en Coruña. Vecinos y comerciantes de San Andrés denuncian la presencia de ratas. Vecinos de San Francisco Mariño, el número de ratas genera problemas y humedades en la zona. Ratas enormes se adentran en las tiendas del centro de Ribeira. Ribeira, Ribeira. Penuria de una vecina en una casa ocupada en Carballo donde entraban ratas, basura y cascotes. Ratas en el corazón del ensanche de Santiago el mismo día que la Asociación de Vecinos lanza un decálogo de buenas prácticas. Denuncian ratas en Santiago. Betanzos denuncia el envenenamiento de 30 palomas. Invasión de ratas en Las Fontiñas, una comuna de roedores en la calle Dublín y Raseira, Santiago. Una plaga que mata as gaviotas se extiende pola costa de Barbanza. La Xunta detecta, y es lo que se decía, el tema de la gaviota. Esta situación é reiterada en todos los ayuntamientos. É reiterada en todos los ayuntamientos. Aquí no tenemos una plaga de ratas, no la hay. Aparecen ratas, es verdad, y es dentro de lo que es el ecosistema, y lo que dice, y está con la propia empresa, pues buscando, avisando. Lo que sí que, y lo vuelvo a reiterar, creo que por tercera o cuarta vez, nos gustaría que cuando nos llamen y nos digan que hay ratas, imagínate, en el centro de Arteixo o en una calle de Arteixo, que nos digan su número de teléfono y su nombre. Porque a veces vamos a ir a sitios que ahí no hay nada. Entonces, si queremos, en este caso, todos, buscar una mejor solución para Arteixo, intentemos que la comunicación sea real, directa y que no sea en base de mentiras. Porque si no va a ser, y es lo que digo, y el Departamento de Medio Ambiente no va a atender ningún tipo de publicación ni de llamada que no se identifiquen. Porque sabemos que son llamadas falsas. Y sabemos que son noticias falsas. Y sabemos que son bulos interesados por propagar. Y que, oye, ¿qué aporta Arteixo? Pues no aporta nada. Es la realidad. Es que le vuelvo a decir, esto no lo escribí ni el concejal ni el alcalde. Esto es el técnico municipal de medio ambiente, que le agradezco el esfuerzo de detallar exactamente cuál es la situación. Y que le agradezco, en este caso, que, y tiene trabajo importante que hacer, y le agradezco, oye, pues que dedique, porque ha dedicado bastante tiempo y analizar toda esta situación, en este caso muchas veces a desmentir bulos. Porque lo dice él, es totalmente, no se detectó ningún tipo de plaga en el paseo fluvial. Y que lo que hacen son comentarios tendenciosos que crean alerta social no fundamentada. Mirar, sobre la pregunta de la gestión de la biomasa, y siento en este caso alargarme, pero creo que, y en reconocimiento al trabajo hecho por los técnicos de medio ambiente, que me trasladan lo que son las respuestas, lo voy a leer y lo voy a leer de manera completa, ¿no? A la pregunta del BNG sobre la xestión da biomasa en parcelas municipales e faixas secundarias do Concello de Arteixo, esta pregunta refírese a en que consiste a xestión, bueno, lo que está incorporada na pregunta. O obxecto do contrato refírese na cláusula 1 do prego de prescripcións técnicas. En el marco deste contrato, el Concello de Arteixo pretende ejecutar el servicio de gestión de la biomasa en parcelas municipales y, en los casos que resulte necesario, en las parcelas incluidas en las fajas secundarias de gestión de la biomasa definidas en el Plan Municipal de Prevención y Defensa contra los Incendios Forestales del Concello de Arteixo. Los trabajos incluidos en este servicio serían los necesarios para proceder a la adecuación de la gestión de la biomasa de aquellas parcelas de propiedad municipal, las alquiladas por este Concello o aquellas otras en las que sea preciso actuar con arreglo a los convenios, acuerdos o cualquier otra circunstancia legal que obligue a esta Administración, de acuerdo con la normativa de aplicación o por la necesidad de adoptarlas al uso que se pretenda en cada uno. En este conjunto se incluirán aquellas que se encuentran en las redes secundarias de fajas de gestión de biomasa definidas en la Ley 3/2027. Este día de febrero es. Los trabajos de gestión de la biomasa incluirán, de ser el caso, la retirada de especies arbóreas que incumplan lo indicado en la Ley 2/2016, en la Ley 3/2007 o la Ley 7/2012, ¿no? En cualquier caso, los trabajos se realizarán en la totalidad de la superficie de las parcelas previamente definidas por la dirección facultativa o simplemente en aquella parte afectada por la faja secundaria. Los trabajos de gestión de la biomasa existen en las parcelas sobre las que sea preciso actuar será realizado de manera manual. y mecánica, utilizando equipos y maquinaria adecuados para desbrozar y triturar la vegetación de manera eficiente y segura. Se actuará de acuerdo con las siguientes especificaciones. Se procederá a triturar la totalidad de la biomasa existente en la zona de actuación, hasta tal punto que los restos originados pasen a formar parte del perfil orgánico del suelo. En caso contrario, los restos generados en los trabajos serán retirados al mismo tiempo que el resto de residuos encontrados o generados en el área de trabajo. En aquellos casos en los cuales no sea factible la mecanización de estos trabajos, serán realizados de forma manual. En caso de que alguna de las parcelas objeto de este contrato se encuentre una masa arbórea que sea preciso retirar, se procederá a la corta de todos los árboles definidos en los informes técnicos previos, pudiendo ser aprovechada comercialmente la madera cortada. La superficie total máxima a ejecutar en el caso del desbroce de las parcelas será de 600.000 metros cuadrados en cada una de las anualidades y duración del contrato, ascendiendo al número total de árboles a cortar a un máximo, no quiere decir que lo corten todos los años, de 2.250 unidades en cada unha de las anualidades de duración. Sobre o xeito da xestión da biomasa aparecen 2.3, 2.4. Te resumen un poco, ¿no? Es 2.3, realización de trabajos. En todo caso, se llevará a cabo teniendo en cuenta lo dispuesto en la legislación vigente ambiental. Eliminación de material obxecto dos traballos. La gestión e eliminación de los residuos se deberá realizar en consonancia a la normativa vigente y de manera específica en la materia de residuos. En el caso de productos o subproductos forestales, el adjudicatario podrá optar a la quema controlada, contando preceptivamente con las autorizaciones pertinentes de la Administración competente. En todo caso, la quema se realizará con las pautas que la autoridad establezca al respecto. Traballos de roza manual, recogida manual de residuos vegetales y apilado en lugares designados para su posterior eliminación. Trabajos de rozas mecanizadas, recogida y apilado de residuos vegetales en lugares designados. Trabajos de tala, claro. O respecto dos restos, e isto sí que lo matiza tamén en este caso Medio Ambiente, que quedan sobre a superficie de terreno no cal se procedeu a trituración da biomasa existente saliente, que os mesmos son triturados alí, que de tal xeito que pasan a formar parte dese perfil orgánico, polo que os residuos aos cales se refire no contrato serán aqueles vegetais para as súas características non poidan ser degradados. Si hai algunhas ramas, tienen que quitarse. Que quere decir? Esto, la gestión de la biomasa, es el que se hace el 100% de los concellos de Galicia. El 100% de los concellos de Galicia. Pasa lo mismo con el tema de los desbroces de las carreteras. El Concello de Arteixo desbroza dos veces al año todas las carreteras y caminos municipales, alguna incluso tres. Pero el desbroce no es, se sopla, va por detrás, no se retira, porque es materialmente, económicamente e imposible retirar todo lo que cortas. Y es más, un matiz que también dice Medio Ambiente es que de nada vale que tú desbroces una parcela municipal, que retires, que además el desbroce le hace bien a la propia parcela, si tienes al lado otra parcela, vamos a decir, desbrozada, pero que tampoco van a retirar, cumpliendo la ley y la normativa. Es decir, que en este caso, pues, oye, el esfuerzo que se hace, además es un esfuerzo grande e importante, ¿no? Mira, al rogo do PSOE de extremar as medidas para evitar os lumes forestais. De acordo co establecido na Lei 3/2007 de 9 de abril de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais, corresponde aos concellos a redacción de plans municipais de prevención e defensa contra incendios, que deben integrarse nos plans municipais de emerxencia e coordinarse cos plans de distrito. Asimismo, teñen a obriga de velar polo cumprimento das fases secundarias de xestión de biomasa alrededor de núcleos de poboación, viviendas illadas, instalación de infraestructuras, podendo executar de forma subsidiaria os traballos en caso de incumprimento e comunicado tales situacións á Administración autonómica. Ademais, os concellos deben asumir a xestión directa de biomasa en solo urbano e núcleos rurais consolidados, promover medidas preventivas mediante convenios de colaboración coa Xunta de Galicia e fomentar accións de información, sensibilización social e vixiancia, dirixidas á reducción do risco de incendios e á protección da poboación e dos bens. Neste marco, o Concello aprobou en xaneiro de 2024 a planificación correspondente en materia de defensa contra incendios forestais. O obxectivo principal do Plan Municipal de Prevención de Defensa contra Incendios Forestais é definir a rede de fases secundarias de xestión da biomasa, constituídas por parcelas lineais estratégicamente localizadas, e garantir o control e a eliminación total ou parcial da biomasa forestal mediante técnicas silvinícolas e axeitadas co fin de reducir o risco de incendio e mellorar a seguridade da cidadanía. En cumprimento a esta Lei 3/2007, o Departamento de Medio Ambiente articula a súa actuación en varias líneas principais. A primeira liña céntrase na xestión das parcelas incluídas na rede de faixas secundarias de xestión da biomasa. Para iso, o Servizo de Vigilancia Ambiental encárgase de detectar aquelas nas situacións nas que non se cumpre cas obrigas legais de mantemento da biomasa. Unha vez identificadas, notifícase aos titulares a obriga de correxir a situación. No caso de que estos persistan no incumplimento, procédese a trasladar o expediente á Administración Autonómica, que é competente para a apertura e a tramitación do correspondente procedimento sancionador. En suelo rústico, a competencia é da comunidade autónoma da xestión. A segunda línea de actuación refírese ao cumplimento das obrigas da xestión de biomasa en suelo urbano e en ámbitos vinculados á referida lei, bueno, Lei 3/2007 e Lei 2/2016. Nestes casos, a competencia recae no Concello, polo que a tramitación dos expedientes se canalizan a través do Departamento de Disciplina Urbanística, encargado de incoar e resolver os procedementos administrativos correspondentes. E outra liña de actuación, un pouco, refírese á xestión da biomasa nas faixas laterais de máis de 300 km de vieiros municipais mediante labores de roza realizados como mínimo dúas veces ao ano, non? Estudio a acumulación de lumes en Pastoriza. En relación coa mención á acumulación de incendios na parroquia de Pastoriza, compre precisar que, segundo o Pladiga 2025, isto que di o Pladiga, Plan de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais, no termo municipal de Arteixo non existe ningunha parroquia catalogada como de alta capacidade actividade incendiaria. Non existe en Arteixo ninguna parroquia catalogada de alta actividade incendiaria. No obstante, e segundo os datos recollidos no propio plan municipal, Pastoriza é a parroquia que maior número de incendios rexistra na nosa localidade, aínda que non é a que máis superficie se quema, pero sí que é a que ten os máis incendios reiterados. Con todo isto, esta circunstancia require un análisis prudente, xa que os incendios forestais están condicionados por múltiples factores, non? A maioría deles teñen unha orixe humana, ben sexa por imprudencias ou por neglixencia ou mesmo intencionalidade. Con todo, existen tamén elementos de carácter natural, bueno, e esta situación que se deu de alta temperatura, vento, seca. En todo caso, moi importante, a responsabilidade de investigar as causas de cada incendio forestal recaen nas forzas e corpos de seguridade do Estado. La investigación non é competencia del Concello, que conta, neste caso, con unidades especializadas para esta tarefa. Estas investigacións teñen como objetivo determinar o orixen do lume e identificar as persoas responsables. As conclusións obtidas serven para depurar responsabilidades. E logo, bueno, para tamén, en ese caso, seguir a estrategia. En Pastoriza hubo un incendio el sábado 16, hubo un incendio, viernes 15, un incendio, sábado 16, en La Maceira, presuntamente intencionado. Y llevamos la Furoca. La Furoca, yo creo que reiteradamente, cada 3 o 4 días le están prendiendo fuego en la Furoca. La Furoca fue también el mes de julio y es reiteradamente. En la zona de Mocho hubo 3 días seguidos de incendio en la zona de Mocho, provocados, presuntamente provocados. Y es verdad que en la zona de Mocho, que después también hay otra pregunta aquí, sí que se actuó también de manera coordinada, donde desde el Moucho actuó Protección Civil, Emerxencias de Arteixo, con bomberos del consorcio, la zona que iba hacia Mesoiro estaban los bomberos de Coruña y la zona que iba hacia Santa Icía estaban las brigadas forestales de la Xunta. Se actuó con todo lo que había en este caso disponibilidad. Los primeros, y que también quiero hacer aquí un agradecimiento importante y al trabajo que llevan haciendo todos estos días, los primeros siempre en llegar y acudir a cualquier tipo de incendio, principalmente aquí en nuestro concello, es Protección Civil Arteixo, Emergencias Arteixo. Están, en este caso, y hay que agradecerles el esfuerzo reiterado que están, porque son los primeros que, y no siempre es de su competencia el tema de atender a, pero es el esfuerzo y el agradecimiento de todo el tiempo que llevan, en este caso, pues atajando el tema de los incendios, ¿no? Déjame ver si tengo aquí. Mira, pregunta do BNG ao Pleno 2025, vaga de lumes, ¿no? Grado de execución do Plan Municipal de Prevención e Defensa, ¿no? Áreas. Sí que es verdad que en el mes de diciembre, a través del convenio del SEAGA, se notificaron 3.956 notificaciones a la gestión de la biomasa. Con SEAGA se notificaron las fajas secundarias 3.956 notificaciones, cartas que les llegaron. Que es verdad que, oye, en aquel momento hubo un cierto revuelo y ahora hay que reconocer que ha sido una buena medida. No quiere decir que de estos 3.956 todos cortaran. Hay una parte, pues, significativa desconocidos, una parte significativa de herederos y una parte significativa de gente que le da igual y que no va a cortar nunca. Y lo dicen así abiertamente: "Non vou cortar". Entonces, queremos desde aquí, sobre todo, por el bien de todos, porque un día nos vamos a arrepentir, que los propietarios de parcelas, en este caso en las fajas secundarias, que cumplan con sus obligaciones de cortar. El Concello no puede hacer 4.000 expedientes, el Concello no puede cortar todas las parcelas existentes y aquí se apela a la responsabilidad de los propietarios de fincas. Si no, un día, espero que no ocurra, vamos a venir aquí con una desgracia importante de alguien que estaba notificado y que no quiso cortar o no quiso, en este caso, hacer lo que es la desbroce. Efectivos que tenemos. Es verdad que estos días, en la situación crítica en Orense, tuvimos todo lo que estaba a disponibilidad, estaban pendientes. Pero ¿qué es lo que había? Protección Civil, Emergencias de Arteixo, tres bomberos en el consorcio, bomberos de Coruña, bomberos en Carballo y alguna de las brigadas forestales de la Xunta. ¿Por qué? Porque la mayor parte de los dispositivos estaban en la situación crítica de Orense, ¿no? Y aquí, lo vuelvo a decir, en la actuación en la zona del Moucho, de manera coordinada, actuando en distintos frentes, distintas administraciones, bomberos de Coruña, también saliendo a apagar incendios forestales. Bomberos de Coruña, que tampoco es una competencia en incendios forestales. Es decir, está todo el mundo con los medios que tiene intentando ayudar en lo máximo posible, que sí que es una problemática. Y luego, tengo también aquí una pregunta y también de Noelia, ¿no?, sobre el tema del río Seixedo. La pregunta está bien porque aparecen la fotografía dos truchas, ¿no? ¿Tienes la pregunta esta? Claro, y no es que yo quiera. Sí. Claro. Esta es la fotografía que manda la concejala Noelia sobre la contaminación en el río Seixedo y en este caso, pues, la muerte de las truchas, ¿no? Y luego, en la pregunta dice: "Podes apreciar lixo no río, maleza ambulante e moitas troitas mortas". Esto es lo que ponen en la pregunta, ¿no? Lixo no río, maleza abundante e moitas troitas mortas, dando a posibilidade de que a auga este contaminada e isto pode provocar a morte das especies que habitan no río, non? Bueno, ademais de acompañar tres fotografías que supostamente servirían para documentar as afirmacións, dúas das fotografías refírense a un exemplar de troita arcoíris morta. Quero aquí reiterarlo, non? Troita arcoíris morta. Unha das fotografías é un cadáver e a outra está no leito do río. E a terceira fotografía documentada é a presencia de maleza no leito do río. Nela obsérvase tamén a presencia de zona de espadana. En visita realizada polo vigilante medioambiental que tamén, oye, su trabajo, va allí y visita lo que es la área recreativa del río Seixedo, localízase dos cadáveres de troita arcoíris e ningún outro tipo de animal morto. Percorreuse o treito do río que discorre ao longo do río Seixedo, prestando especial atención ás zonas de remanso, onde se podrían acumular os residuos e posibles animais mortos. A presencia de residuos, esto lo dice el vigilante, redúcese a pequenos restos derivados do uso recreativo da zona. A presencia de residuos. Redúcese a pequenos restos derivados do uso recreativo da zona, papéis, bolsas e botellas, aínda que o seu volumen non sería especialmente significativo. Non lo dicimos nosotros, ¿eh? Lo dice el vigilante medioambiental de Arteixo. ¿Eh? No, lo dice el vigilante medioambiental de Arteixo, que es un técnico extraordinario, que hace una labor extraordinaria, que es una persona implicadísimo y que de verdad que si usted lo conociera, si usted lo conociera, pues a lo mejor esta pregunta non la metería. Es a vegetación que no escrito se denomina maleza, a vegetación que no escrito se denomina maleza non é outra que a propia dos leitos fluviais, espadanas, carrizos e gramíneas, as cales se desenvolven especialmente nesta época do ano e que forman parte do ecosistema, formando parte da vegetación de ribera. Este tipo de vegetación desempeña un importante papel do ecosistema fluvial, xa que serve de refuxio e alimento para os animais acuáticos, conxuntamente co resto de vegetación arbórea e arbustiva, conforma un corredor biolóxico e conector ecolóxico. Filtra parte dos contaminantes presentes na auga, filtrando e eliminando estas. Se hubiera algo de... A espadana filtra. A espadana é un sistema de depuración natural que se está facendo tamén en certos núcleos de población. A espadana non se pode converter. Esa vegetación existente que din vostedes é unha vegetación que fai falta. Estabilizan tamén os marxes e amortecen os efectos das enchentes, que tamén tenemos un problema, que hai un taluz que se va cayendo allí. Vista a situación da zona, non hai indicios para supoñer que a auga se atope contaminada. A morte de dous exemplares dunha especie, Onchorhynchus mykiss, Onchorhynchus mykiss, incluída en el catálogo español de especies invasoras. Las truchas es una especie invasora en el Seixedo. Esas truchas, esos, Dios, estos pescados, estos peixes que están aquí, es una especie invasora que no tenía que estar en el río Seixedo. Esta especie no tiene que estar en este río. Lo que ustedes se alarman de que hay ahí unas truchas, nunca debieron estar en este río, en el río Seixedo. Yo, de verdad, Noé, también sé interrumpir, ¿eh? Non debería, porque le voy a decir, y a mí ya me da igual lo que me llaméis, lo que me digáis, da igual lo que me llaméis, lo que me digáis, lo único que pido respeto es en este caso al técnico de medio ambiente, al técnico educador de medio ambiente y al vigilante medioambiental que estuvieron recorriendo estas cuestiones que ponéis aquí, que esto parece que es un drama, y lo que está diciendo el vigilante medioambiental, que esto es una especie invasora que nunca debería estar allí. Y cuando usted dice que hay maleza en el río Seixedo, dice que es la espadana que no se puede cortar. Claro, y luego, esto non debería supoñer alarma ao respecto da calidade da auga de río, xa que a morte desta especie invasora podería deberse a varias causas, entre elas o forte período de estiaxe que está a sufrir o río Seixedo, sendo pouco máis que un fío de auga nalgún treito do mesmo. Non lleva agua. Es que si hai allí truchas o peces, probablemente mueran muchas más. Pero no porque esté contaminado, porque no lleva agua. No lleva agua. Hay que conocer la realidad del sitio. Hay que, por lo menos, intentar dar una vuelta por el río Seixedo y ver la situación que hay. No, porque aquí van a decir: "Dios mío, una plaga de truchas muertas. Plaga de truchas muertas". Oiga, no lleva agua el río. La laguna, es el río Bolaños, el paseo fluvial está casi sin agua. Casi sin agua. Y eso sí que afecta al ecosistema. Bueno. Sobre el tema de Sumarte, que en este caso, bueno, pues no está el portavoz. Sumarte es el reiterado, ¿no? El tema donde busca el petróleo o busca también la fake o busca lo que es el engaño el Partido Socialista, ¿no? Y reiterado, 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 Sumarte, Sumarte, Sumarte. Claro, cal é o futuro do servicio de recollida de lixo? Cales son as medidas tomadas polo goberno para solucionar os problemas do personal de isto? Bueno, lo volvemos a decir. Hemos hecho la encomienda a Sumarte para el orgánico y se va a valorar y estudiar. Es la externalización parcial del servicio de recogida del lixo. La externalización parcial, no total. Una parte de este servicio probablemente se externalice y lo gestione en el ámbito privado. Es toda esta parafernalia de falta muy grave, hubo una falta grave por exceso de horas que hicieron los operarios de aguas de Sumarte en el año 23-24 y que conllevó una multa de 1.500 euros. Es la gravedad, el crimen que hemos cometido, el malestar o el hundimiento o la debacle de Sumarte. Oye, es verdad que también coincide con distintas bajas y muchas veces coincide con situaciones de actuación en averías, fugas, que tienes que reiteradamente, pues, oye, si por la noche hay una rotura, tienes que estar y están. Y a lo mejor exceden las horas. Si este es nuestro gran crimen, pues oye, pues bienvenido sea. Si esto es lo peor que nosotros hacemos, en este caso de atender lo que son las averías de noche y vigilarlo el tema de las actuaciones en el servicio de noche, bienvenida sea. Es falta grave con una multa de 1.500 euros. Y son horas que se hicieron, horas extras que hicieron de más los operarios de agua, 23-24. Este es nuestro gran crimen. Somos culpables. Y luego, está siempre lo mismo, quiere reiterar, quiere revolver en el tema de Sumarte, Sumarte, Sumarte. Es la encomienda, se aprobó en la Junta General y a partir de ahí se desarrollarán los trabajos efectivos. Y es Vaga de Lumes, mira, Raúl, Surso, Vaga de Lumes os contesté, ¿verdad? Falta o tema dos bombeiros, do parque de bombeiros. El parque de bomberos, a ver, actualmente, para todo el área metropolitana, hay tres bomberos de turno. Tres, en el parque de la parcela 24. Ahora se está construyendo el parque nuevo en la parcela de Morás, que tiene periodo de finalización enero del 26 y un mes de traslado. Es decir, en febrero del 26 tiene que ya irse el Consorcio Provincial de Bomberos a su nueva base. Pero volvemos a decirlo, hay tres bomberos por turno, para todo el entorno. Es verdad que se están haciendo las modificaciones de la RPT dentro de lo que es el propio consorcio para aumentar o intentar aumentar las plantillas de los bomberos y las plantillas en este caso, en los cuarteles de bombero. ¿Me queda alguna más vuestra? No, de xestión biomasa. Queda alguna más, pero... Sí, pero eso ya lo contestan Río Seixedo, ya los contestan reforzar limpieza de fincas. Ah, bueno, reforzar la limpieza de fincas que dice el Partido Socialista. El Partido Socialista, para que todo el mundo lo sepa, para que todo el mundo lo sepa, es según sople el viento, ¿no? Pasa con el tema de la autorización de los fuegos artificiales o no. Es, si el viento le sopla a favor, es decir, si nos critican a nosotros por autorizar, entonces ellos van a estar en contra nuestra. Es al revés, si la gente apoya que en este caso el Concello de Arteixo no autoriza a echar fuegos, entonces ellos ya... Es que el Concello de Arteixo permite, es decir, van según le convenga, porque es totalmente contradictorio que por un lado el Partido Socialista diga y agradezca que no se tiren fuegos y por otro lado es militantes o personas del Partido Socialista critiquen que no se permiten echar fuegos. Y esto es lo que tenemos aquí y es la posición en este caso que estamos viviendo. Ya, bueno, vale. Está en su derecho. No, no, no. No, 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 no. No, es lo que dices. Cada uno es libre de opinar. Es, por un lado, el portavoz del PSOE... Si los propietarios de fincas tienen obligación de limpiarlas, el Concello de Arteixo tiene obligación de liberar los caminos públicos que están llenos de obstáculos como chatarra, y tú lo sabes, para que los demás podamos limpiar las fincas. Bueno, intentaremos... Sí, pero mira, Ana, seguramente lo cumpliríamos si el técnico de medio... Espera, si el técnico de medio ambiente, el técnico de educación medioambiental y si el vigilante medioambiental no estuvieran toda una semana intentando rebatir los bulos y las mentiras que publicáis, te puedo asegurar que podría hacer el informe eso. Pues el juzgado, vale, me parece muy bien. Recibimos cartas para limpiar nuestras fincas, tenemos derecho a tener los caminos públicos limpios para que pasen los tractores para Vale. Y hablo de Meicende, y sabes de qué hablo. Sí. Y sigue sin hacerlo, ¿sabes por qué? Porque le tienes miedo a quien tiene el camino ocupado. Yo, el señor Isolino, es un vecino de allí de toda la vida y te puedo asegurar que yo no le tengo absolutamente ningún miedo. Ningún miedo. Pues habrá que... Sí, pero es lo que te digo. Pero, ¿qué hacemos? ¿Atajamos las plagas de pulgas? Claro, no. ¿Qué hacemos? Actuamos en las plagas de pulgas, controlamos las colonias felinas, estamos con los patos, estamos con los fuegos de artificio, estamos con... Pero es que más ya no se puede. Claro, es que más ya no se puede. Es que no sabemos ya, es... Díganos ustedes, establezcanos las prioridades. Plagas de pulgas falsas, patos muertos, ratas, colonias felinas, fuegos, incendios, no sé, díganos ustedes ya lo que hay que hacer. Porque es... Deberían saber ustedes que ustedes cobran unos buenos salarios. Sí. Y tienen dedicaciones exclusivas Y tenemos la responsabilidad, y tenemos la responsabilidad, y tenemos ya la experiencia de saber gestionar este concello. Y además, sabemos gestionarlo incluso ante la cantidad de mentiras y bulos que en este caso haga la oposición. Y lo sabemos gestionar. Y además, no tenemos absolutamente ningún tipo de presión. Sabemos perfectamente, aguantamos la presión, aguantamos el insulto, aguantamos la mentira. ¿Sabes lo que se hace? Sí que se hace. Se reúnen los departamentos, se ven, se establecen prioridades y se está actuando. Y es imposible, imposible, materialmente imposible, que cualquier concello en este momento pueda atender todas las peticiones de desbroces, caminos y... Es imposible, es totalmente imposible. Lo que hay que establecer son prioridades. Son prioridades lo que hay que establecer. Y lo que debería, si quisiera la oposición colaborar, que no tenemos ninguna esperanza, es dejar de decir mentiras y falsedades y crear alarma innecesaria en una población que al final ya a ustedes ya no les va a creer. Es que no les va a creer. Pero bueno, continúo para ya terminar. Mire, sobre el tema de la eliminación del punto de venta de droga, pues antes se decía si las mociones que presentaba el Partido Socialista, en este caso, eran todas en positivas. Da la casualidad de que con muchísimo esfuerzo, muchísimo trabajo, muchísima implicación de técnicos municipales, secretario, policía, se ha conseguido una cosa que nadie, ningún concello del que gobiernan ustedes, fue proceder a la demolición de Touriñana 33, un punto de venta de droga. Un punto de venta de droga, un punto de venta de droga, Touriñana 33. Y que yo solo, porque no podemos o no debemos en este caso que los vecinos accedieran a las imágenes de la situación de ese edificio. Porque de verdad, ver la situación de ese edificio es, comparado con las mentiras y los bulos de la plaga de pulgas, se les caería la cara de vergüenza. Y lo que se ha conseguido con el trabajo y la implicación de todos, que no ha sido nada fácil, que en este caso un punto de venta de droga reiterado, y que creaba una grandísima alarma social allí, con el trasiego de muchísimas yonkis y con altercados continuados, y que el Concello ha tomado la decisión de demoler el edificio, pues eso es una cosa que le molesta al Partido Socialista. Le molesta al Partido Socialista. Yo voy a seguir. Sí. Entonces, ¿cuál es la actitud del Partido Socialista? Como ve la actuación del Concello con la demolición de Touriñana 33, que a nosotros no estamos en redes sociales difundiendo cosas. Nosotros es lo que sí que quiero también, y muchos vecinos de allí nos agradecen, no en redes sociales, personalmente, agradecen personalmente la decisión que adoptó el Concello, porque era una decisión dificilísima de hacer. Y como eso le molesta al Partido Socialista, pues presentan hoy eliminación de otro punto de venta de droga, el tema de que se están drogando enfrente a lo que es el DEZA, y lo vuelvo a decir, es perfectamente somos conocedores, nosotros y las cuerpos y fuerzas y seguridad del Estado, o sea, Guardia Civil, que no depende del Concello de Arteixo, somos conocedores de toda esta situación. Y lo que quiero decir y trasladar aquí es que los vecinos de Micende, mientras esté yo gobernando, es si hay, tardaremos más o tardaremos menos, pero actuaremos con total contundencia ante esta situación de punto de venta de droga. Y lo vuelvo a decir, es una pena que no podamos hacer públicas las imágenes de la situación del edificio Touriñana 33, que de verdad, que lo de plaga de pulgas y lo de los patos muertos no es nada en comparación a la situación dramática y crítica existente en ese propio edificio. Y ya aquí es, Inés, empiezas tú con el servicio de asistencia a domicilio, que yo creo que tienes las dos preguntas, la de Noelia y la de el Partido Socialista. Sí, había un... Bueno, una pena que no esté el portavoz del Partido Socialista, por lo que había comentado, que no podamos aquí hablarlo. El caso es que la situación, que decía que era caótica en el pleno anterior, era una realidad. Es decir, para ubicarnos un poco, hablamos de que el Concello de Arteixo tiene dos licitaciones del lote norte y del lote sur, que son 2.323.000 euros, y hablamos que la zona sur inicialmente no hay ningún tipo de incidencias y en la zona norte pues sí que empezamos con incidencias, de ahí que en el pleno anterior pues se debatiera ya este tema y ahora preguntan por la situación. La situación, hai 49 auxiliares, como decía, 25 están de alta, 24 siguen de baja, y luego hay tres coordinadoras. Hay una coordinadora que ya está incorporada de sus vacaciones, hay una baja que está cubierta por otra coordinadora y está la auxiliar del servicio de, o sea, la auxiliar de coordinación, ¿vale? Hay tres personas en coordinación que en algún momento aquí hacen mención de si el servicio está sobredimensionado o si no lo está. Entonces, decir que para 100 usuarios se requiere una trabajadora social y estamos hablando de que hay tres personas a disposición, ¿vale? Despois, a maiores de todo este caos que se decía, las penalidades y demás, en principio se está haciendo una auditoría interna del servicio, se está haciendo un estudio económico del servicio, nuevamente, porque aquí lo que hablamos es que no es competencia municipal. Todas las decisiones que se toman en cuanto al servicio de ayuda a domicilio, ya sea la valoración, ya sea la concesión de horas, ya sea el precio hora, ya sea todo este tipo de decisiones, es la comunidad autónoma, no es el Concello. Entonces, esto tiene que quedar claro porque es lo que nos genera siempre conflicto aquí. Es decir, en este caso nosotros ejecutamos lo que nos marcan única y exclusivamente. Entonces, se está estudiando nuevamente el poder sacar un nuevo pliego de licitación, pues si hay que seguir incorporando mejoras en el servicio. Y desde luego no dejar desatendidos a los vecinos y vecinas de Arteixo si solicitan esas horas de atención. Por tanto, si hay que penalizar a la empresa ante las incidencias sucedidas, se va a penalizar, igual que se hizo con el lote sur. Vale, se están evaluando todas las incidencias y en función de eso se tomará la determinación de si hay que penalizar o no hay que penalizar. Después, la decisión, la base jurídica, como decía aquí, en este caso preguntaba Martín, pues es una decisión política, efectivamente. Es una decisión política de si se quiere municipalizar o no se quiere municipalizar. Pero esto pasa en todos los concellos, como hablamos, por no entrar ya en mucho detalle. ¿Qué concello tiene municipalizado al 100% el servicio de ayuda a domicilio? ¿Vale? Hablábamos antes de si se había hecho un estudio, si no se hacía, el estudio lo estamos haciendo diariamente y es inasumible que el Concello de Arteixo a día de hoy pueda asumir la municipalización del servicio de ayuda a domicilio. Si queremos mentir, lo podemos hacer, Pero es una realidad. Es un servicio flexible que hay que dar una respuesta inmediata y en el momento de que un auxiliar a las 7 de la mañana comunica que no se puede incorporar por el motivo que sea, que se encuentra mal o lo que sea, el Concello no tiene esa inmediatez de respuesta. Entonces, en la cartera de servicios, una establece que puede ser subcontratado por contratación de servicios y así se está llevando a cabo y así va a seguir siendo. Aparte, teniendo la experiencia de otros servicios municipalizados, pues la respuesta que se está dando. Por tanto, en ese estudio económico se valoran todos los costes necesarios y que hay que tener en cuenta para las condiciones laborales de las trabajadoras, que no debiera de ser un problema. La empresa tiene que cumplir laboralmente y con el convenio para que las trabajadoras cumplan. Nosotros apoyamos ese proyecto de prevención y demás para que, sin duda, todo lo que haya que hacer se va a incorporar, pero debería de dejar de ser un conflicto en este pleno municipal, dejar de ser un tema de colores el tema de ayuda a domicilio, porque lo he dicho anteriormente y lo sigo diciendo, es un tema de las familias, de los usuarios, de reeducación, de que tenemos que estar también apoyando el servicio de ayuda a domicilio, que al final es un apoyo. Hay que reflexionar todos, las empresas tienen que cumplir y nosotros, Concello, tenemos que vigilar y controlar a las empresas y exigirle. Y estamos poniendo todos los mecanismos y medios necesarios a nivel municipal para que así sea. Desde el Departamento de Servicios Sociales, agradecer el esfuerzo que está haciendo el equipo técnico, que tenemos ahora mismo a 4 personas a disposición de este servicio, de este programa, para que funcione. Recordarles que hemos sacado una plaza exclusiva de coordinación del servicio de ayuda a domicilio que se va a sacar para poder dotarla, que haya un coordinador dentro del departamento que esté específicamente con todas las incidencias, con todo el seguimiento de contrato, que es muy exhaustivo porque es diario, y en función de cómo salga esta auditoría, en función de cómo salga el estudio económico, se tomará la determinación de sacar una nueva licitación. Ambos lotes, ambos lotes. En cuanto está funcionando en las últimas semanas, no nos constan incidencias, ¿vale? Se ve que está mejorando, alguna familia de hecho se puso en contacto agradeciendo que vuelva a la normalidad, algún servicio de manera puntual que pasó antes de ayer, que otra auxiliar no se presentó en el puesto de trabajo y tuvieron que de repente, pues tuvieron que movilizar para cubrir los servicios y se cubrieron. Igual fallaron 5 o 10 minutos, pero tuvieron la capacidad de cubrir esos servicios. Entonces, ante estas incidencias, si nos alteramos todos y hacemos igual que si tenemos el tema de los patos, el tema de las aves, el tema de las ratas, esto es inasumible, que entiendo que igual es su función de oposición, alertar a la población de que hay una mala gestión. Pero si somos coherentes, hablamos hace un momento que no es una competencia municipal, simplemente seguimos órdenes de la gestión de un servicio que no está dotado a nivel estatal, que lo hablamos hace un momento, ¿vale? Que nos lo financia la Xunta de Galicia y nosotros lo único que hacemos es acatar las órdenes. Un vecino tiene 45 horas y nosotros ponemos a disposición un equipo técnico para cubrir ese servicio. Y esto tiene que quedar claro y yo creo que esto es orden de pararlo. Y a nivel Galicia, que ya aprobamos antes una moción, a nivel Xunta, a nivel otras administraciones, tenemos que poner encima de la mesa y trabajar conjuntamente para mejorar el convenio colectivo de las trabajadoras, que estamos a favor. Que quiero dejarlo claro aquí también, el trabajo que hicieron las auxiliares en la zona norte, cuando realmente hay una escasez de trabajadoras, el esfuerzo que hicieron, las horas que hicieron y gracias a ellas se sostuvo el servicio, que también hay que poner en valor ese trabajo, que no es que aquí sea malo de cara a las auxiliares, pero la realidad es que hay un absentismo de casi el 50% en este momento. Y esto no es manipulable ni es demagogia, es una auténtica realidad. Entonces, lo que nos queda aquí es agradecer el trabajo y el esfuerzo de las auxiliares que estuvieron al frente del servicio y lo sacaron adelante, atendiendo a nuestros dependientes, al igual que la coordinación que estuvo haciendo los cuadrantes para que funcionara, y sin olvidarme del equipo técnico municipal que hicieron lo mismo, coordinándose mano a mano para que este servicio salga. Y después de todo ese esfuerzo, y después de lo que hablábamos de más de 2 millones de euros, y que vengamos aquí y queramos destruir un servicio, Y luego nos veamos en la manifestación convocada con la CIGA ahí abajo y veamos las personas que somos y que queramos generar aquí en Arteixo una polémica que no existe, tenemos que parar ya. Es lo único que les pido ante estas preguntas que espero que le haya respondido. Dejemos de. Sí. Hay 93 usuarios activos en la zona norte. Sí. Mira, Después. Y que preguntó el portavoz del Partido Socialista si mi propuesta es, y estamos pendientes de que nos entreguen el estudio económico. El estudio económico, partiendo de un precio de licitación de 25 euros la hora, ¿qué quiere decir? Y que también quiero que la gente le quede claro y que se entere de la situación y del coste del servicio de asistencia a domicilio. Un dependiente de grado 3 que tenga concedidos 90 horas, es decir, 3 horas al día, supone que el coste del Concello son 2.250 euros al mes. 2.250 euros al mes. Que esto supone 27.000 euros al año. Y con una trabajadora o varias trabajadoras que son 3 horas al día. Yo lo que digo, y la propuesta que voy a trasladar a la Consellería de Política Social y que después la haré pública, vuelvo a reiterar, es 2.250 euros a un dependiente de grado 3. Y que el sistema general es darle ese dinero a empresas. A lo mejor no es el sistema adecuado. 2.250 euros. 3 horas al día. A lo mejor si se agrupan dos familias, tienen una capacidad económica de 4.500 euros para hacer un trabajo de 6 horas al día. 4.500 euros al mes para hacer un trabajo de atención a dependiente grado 3, 6 horas al día. Por eso, lo vuelvo a decir, vamos a trasladar la propuesta a la Conselleira de Política Social. A lo mejor esos 2.250 euros que se están dando a las empresas no es el sistema adecuado. Inés, lo de los médicos. Sí, la falta de médicos, bueno, tanto de pediatría como, bueno, de familia, sabemos que son escasos, non só en Arteixo, sino en general. Entonces, ante esta situación y este ruego, nos pusimos en contacto con la gerencia para que nos informara de la situación, porque, es más, tampoco es competencia municipal. No gestionamos, no dotamos, no podemos actuar directamente en los centros de salud, y eso hay que dejarlo claro también. Entonces, ¿qué podemos intervenir? Estuvimos en contacto con la gerencia y lo que nos dicen, bueno, con la gerencia y con los técnicos, con los profesionales del Centro de Salud Arteixo. Entonces, lo que nos dicen es que en principio los tres centros de salud están cubiertos, que han estado garantizada la atención todos los meses de verano, ya sea el tema de farmacia, odontología, matrona, fisioterapia y todos los médicos. Es verdad que nos dicen que hay una baja muy de larga duración de uno de los profesionales, pero que lo están sustituyendo. Y al mismo tiempo que hay una jubilación reciente de otro facultativo que también está cubierto. Y en este caso que hay un plan de trabajo que de los profesionales que hay se tienen que ajustar. Lo que nos dicen es que dentro de ese plan de verano en el que efectivamente tienen descanso los facultativos, sus vacaciones y todos los permisos reglamentarios, que se cubren entre ellos. Eso es lo que nos dicen, que el PAC no ha que ha funcionado con plena de manera normal, que no hubo ninguna incidencia en este periodo, y la atención ordinaria y las urgencias durante este tramo de jornada que han estado garantizadas, ¿vale? Entonces, en este caso, no nos constan incidencias algunas. Aún así, si tienen algo más específico, se reiterará nuevamente. Nos dicen que estuvo cubierto en todo momento. Y después, en cuanto a lo de la piscina, que comentaban también ustedes, igual hay algún malentendido o no se entendió el tema de que el cierre es una semana y a partir de ahí que todo está en funcionamiento. La realidad es que el cierre técnico anual de las piscinas de Arteixo ha tenido lugar en fechas similares a todos los años. En la época estival, que se producen cierres parciales por zonas para interferir lo menos posible para las personas usuarias, teniendo en cuenta los requerimientos técnicos legales, que en este caso, si puntualmente a lo largo del año no estaba previsto y hay algún requerimiento, hay que subsanar, hay que tomar medidas al respecto. Y para ello se realizaron cierres por zonas, tal y como se detalla en la relación que les voy a comentar. El Complejo Deportivo Municipal de Arteixo se ha cerrado por completo del 21 al 27 de julio, aprovechando los dos festivos que eran el 25 y el 26 de julio. Así afectó menos a los vecinos. El Vaso Grande se ha cerrado del 14 al 31 de julio. El Vaso de Tres Calles, piscina mediana y zona de spa se ha cerrado del 1 al 17 de agosto. En estas fechas se realizaron también las siguientes tareas: el vaciado de piscinas o spa o piscina pequeño, piscina de 6 calles y 3 calles, vaciado parcial para renovar la conductividad, limpieza de vasos de compensación de todas las piscinas, limpieza y desinfección del aljibe del AFCH y contra incendios, la reparación de soportación y fontanería del vaso de compensación del SPA, reparación de soportación y fontanería del vaso de compensación de la piscina de las 6 calles, reparación de soportación y fontanería del vaso de compensación de las 3 calles, reparación de soportación y fontanería de vaso de compensación para la piscina infantil, la revisión de válvulas antirretornos de las 3 calles, revisión de válvulas antirretornos de la piscina grande, la revisión de válvulas antirretornos de la SPA, revisión de las válvulas antirretornos infantil, limpieza a contracorriente de los intercambiadores de calor de la caldera y solar también de esos vasos, la limpieza de la línea de flotación de todos los vasos, en especial el vaso grande, trabajos relacionados con el mantenimiento de los filtros de la piscina grande, ya sea el despalmar áridos, limpiezas de arenas, limpieza de rejillas y canaletas, todos los vasos, sustituir la lámpara ultravioleta en el vaciado del spa, reparación de azulejos en la sauna, mejora en el sistema de sujeción de las bombas de aguas fecales, cambio de pulsadores de los retretes de los vestuarios, montajes de colectores, salas de calderas, que es necesario interrumpir el servicio también en ese caso, en las calderas, saneamiento y pintado de pavimentos verticales que así lo requieran, desatascar sumideros de limpieza de vaso antiguo, reparación de varios canalones en la cubierta que filtran agua al interior de la instalación, sustitución de cristalería en mal estado, reparación de la bancada de la sauna seca, revisión de pequeñas fugas de circuitos de ACC, calentamiento de piscinas y su correspondiente reparación, revisión, soportación, tubos de ventilación en las zonas de vasos, aplicación de pintura hidrófuga en canalón de la piscina de las 6 calles y rebosadero, saneamiento del pabellón de la sala 2, reparación de albardillas en el mal estado, desatascos de vestuarios masculinos y femeninos, revisión de los ganchos que soportan los conductos de ventilación del recinto interior de la piscina, saneamiento de la mancha por filtración de la escalera de acceso al centro, limpieza y desinfección de toda la red de agua sanitaria y saneamiento de los climas de cubierta. Y todas estas actuaciones a día de hoy, pues que está todo operativo y en funcionamiento. Nas datas que lle comentaba que eran, estuvo aberta, soamente foi nos períodos de xullo. En agosto, o vaso das 3 calles, a piscina mediana e o spa sí que estivo cerrado do 1 ao 17 de agosto. Pero solamente as 3 calles, a piscina mediana e o spa. Como todas las instalaciones tienen que tener su mantenimiento y conservación. Y en ningún momento la instalación de Arteixo quedó sin lámina de agua. A veces cuando usted nos hacen estas preguntas, y que viene también, es que la gente se quejaba de que si tenía que reducir una cuota de tal, no sé qué. Es un mantenimiento, es ordinario en todas las instalaciones de agua. Y oiga, si hay alguien que quiere que se le reduzca la cuota que paga en el mes de agosto porque no pudo utilizar una semana el spa, pues yo creo que estamos mal equivocados nosotros o estamos educando mal a esa gente. Porque si me dices, oye, el mes entero está toda cerrada, pero son operaciones de mantenimiento que se va haciendo gradualmente. Yo creo que a lo mejor la situación que estamos dando aquí en Arteixo es que estamos ya llegando a un extremo brutal. Que una persona pida que se le deduzca parte proporcional del mes de agosto, porque en este caso estuvo 7 días cerrado lo que es la zona del spa, Es que ya, yo es que lo que dice es que no merecemos estar aquí, somos unos incompetentes. Así claro lo digo. Y mira, Peque, tienes parque infantil y tienes Rúa Froxel. Rúa Frosel. Vale, buenos días. Pois contestarlle entonces a Noelia primeiro, no caso dos elementos biosaludables existentes na área de Barrio Novo, Maceira, decir que aínda que os elementos existentes teñen os seus anos, estes funcionan perfectamente, así como tamén contan cun programa de vixiancia e mantenimento que nos aseguran o seu bo funcionamento. Non obstante, é unha zona que se está valorando para ser reformada, dado que ten un uso moi intensivo, dotándoa dun novo pavimento, dado que o existente sí que presenta un elevado uso e cunha nova distribución de elementos biosaludables máis modernos e accesibles. Nesta actuación procederíase a reformar tamén a zona de xogos inmediata, onde é o arenero e os carruseles, distribuindo o espacio entre ambas e añadindo un vallado delimitando o novo parque infantil para poder diferenciar e certificar ambos espacios. Ese é o que estamos tratando nesa zona. Vale. E a Xuxo, neste caso, sobre a Rúa Froxel, nada, pois, falado co meu compañeiro concejal de Seguridade, que acaba de marchar, falaremos ca policía local e vamos a facer un estudio xunto ca policía local desa zona para mirar a ver como podemos actuar, intentar solucionar, por supuesto, este robo que ustedes traen aquí. Pero se digo, vamos a estudialo ca policía local, que nos, neste caso, que a ver que opinan eles, vale? Quedan dos preguntas para Camaño, para José. Es la primera certificación de Londra y el reformado del área recreativa de Chamín. Con esto acabamos. Bos días outra vez. Bueno, en relación co rogo formulado polo BNG relativo á área recreativa dos Hervales do Río en Chamín, pois indicar que o reformado que estamos plantexando neste momento pois mantén os aspectos fundamentais do proxecto inicial, vale? Con evidentemente pequenos matices que, bueno, pequenas variacións que fixemos agora, vale? Unha delas, pois, por exemplo, é que suprimimos a nova pista de deporte, vale? Entendemos que é mellor poñer en valor a actual, reformando o pavimento, reformando os peches, xerando aparcamento pois na zona pegada á mesma e incluso reformando o lavadoiro que tamén se encontra cerca da mesma, non? E outra singularidade é tamén pois que antes se propoñían catro zonas de xogos e agora se unifica todo nunha única zona de xogos, non? Que entendemos que é mellor para os nenos, para que estén todos xuntos, para que teñan convivencia con nosos maiores tamén. E despois a terceira pois é que se modificaron un pouquiño pois a disposición dos sendeiros, sen máis, vale? Leva outra proposta. De todas formas, onte á tarde vos pasei o proxecto, polo que o proxecto do reformado, entonces podedes vai vos a través de enlace, WeTransfer, cho pasei a ti, Raúl, o teu correo electrónico, sí. E vai o enlace para que o poidas descargar e consultar. Pois sí que cho pasei, sí que cho pasei onte. Non pasa nada, senón despois falamos, a ver se me equivoquei no correo electrónico ou algo, pero senón cho volvo a pasar. Pero sí que cho enviei onte á noite. No relativo tamén a este reformado e os plazos que manexamos, bueno, non sei se sodes conscientes que este proxecto reformado xa saliu a licitación, ese proceso de licitación está prácticamente finalizado, vale? A falta de adxudicar xa o contrato á empresa que resultou gañadora, e prevemos o inicio das obras para o mes de setembro, vale? Para o mes de setembro non temos de momento pois acotado a fecha concreta, pero para o mes de setembro, quizáis na segunda quincena de setembro, vale? Por outra parte, xa no relativo tamén a certificación do proxecto Londra, concretamente a primeira certificación, comentamos en ocasións anteriores que o proxecto Londra ten dúas actuacións diferenciadas. Unha actuación, digamos, máis dura de obra civil, que consiste na eliminación de barreiras longitudinales e transversais no cauce dos ríos, o reperfilado tamén dos mesmos, e outra actuación moi importante que era a demolición da ODT do Camiño dos Cabalos e a reposición desa ODT dunha forma máis amplia para mellorar a capacidade hidráulica da mesma, non? E por outro lado, había unha segunda liña de actuación. máis blanda e dedicada á restauración do ecosistema fluvial dos ríos, tanto do Bolaños como do Bidueira, vale? Entonces, por temas de nivel freático da auga, as obras que nos interesa acometer neste momento, vale, nesta época do ano, son as obras duras, as obras civiles, porque necesitamos que o cauce do río, pois o nivel freático da auga, a lámina de auga, este o máis baixa posible para poder facer as obras. Xurxo, expoño se queres e despois preguntas o que queiras a maiores. Entonces, neste momento que estamos a abordar son esas obras duras, e dentro desta primeira certificación o que se inclúe é o reperfilado dos ríos, neste caso do río Bidueira, e prácticamente a demolición da ODT máis a reposición desa ODT entendendo os marcos prefabricados de formigón, vale? Estamos agora xa, que vamos pola terceira certificación, hacia a cuarta, estamos agora pois xa rematando bueno, digamos o acabado final, ca reposición do pavimento e demais. Entonces, eso é o que comprende o reperfilado dos ríos, a eliminación das barreiras longitudinais e transversais no cauce dos mesmos e tamén a reposición, en parte, o que son os marcos de hormigón da ODT de Camiño dos Cabalos, vale? Unha certificación que ascende, se mal non recordo, era 108.000 euros, creo, vale? Nada máis, non sei, Xurxo, algunha pregunta? Iso eran os movimentos de terra que hai ali ao pé do río. Evidentemente, cando reperfilas o cauce do río, xérase, digamos, recolles os restos e acumulas para facer o seu tratamento posterior e depósito a vertido. Bueno, Gracias. sin más, sí, breve, breve. Terminamos el pleno, levantamos la sesión.